Ben, bo día a todos. Imos dar comezo ao pleno ordinario do 27 de maio de 2026 ás 10:30 da mañá. Temos como primeiro punto da orde do día a aprobación da acta da sesión anterior. En principio, non sei se alguén quere intervir neste punto e, se non, señor Romero, adiante, por favor. Bo día a todos, todas, bo día á veciñanza que nos poda estar vendo por aí. Bueno, só recordar unha cousa, na acta do pleno anterior se recolle, como non pode ser de outra maneira, a presentación dunha moción de urxencia para reforzar o control da legalidade na xestión económica municipal, que foi aprobada no seu momento. Sin entrar en máis materia, ainda que vamos a votar favorablemente, como non pode ser de outra maneira, a aprobación da acta, si queremos deixar, para que conste en acta, pois a seguinte pregunta dirixida á alcaldía. Que xestión se realizaron dende o 25 de marzo ata hoxe para dar cumprimento aos acordos adoptados naquela sesión, en particular a solicitude de informe externo á Diputación, a solicitude de informe complementario á intervención ou a remisión ao Consello de Contas a da mestrada ao Pleno. Permítame que lle interrompa aquí. A ver, estamos na aprobación da acta. Sí, pero Eso que está facendo vostede é unha pregunta, temos o último punto, que son non lle pido nin que a conteste, quero que quede en acta, nada máis. Vale, xa quedou en acta. De todas formas, eu creo que en acta pois podemos dar. Quer intervir vostede? Sí, adiante, por favor. Bueno, só un breve recordatorio para que conste outra vez en acta. As actas non se votan, sométense a votación os erros materiais ou defeito que haxa na acta. Sí, por suposto, pero é un punto de orden do día e eu quero deixar reflexado esa pregunta, nada máis. Procedemos, polo tanto, a votación da acta. De acordo? Votos a favor? Por unanimidade. Queda, polo tanto, aprobada o acta e pasamos ao punto número 2, que é a toma de posesión como concelleiro de Juan Manuel Pérez Porta. Informa a secretaria. Con data 19 de maio de 2026 foi recibida da Xunta Electoral Central credencial para a súa toma de posesión como concelleiro de Juan Manuel Pérez Porta. Con data 21 de maio de 2026 fixose entrega da dita credencial e deuse cumprimento ás obrigas previstas no artigo 75 da Lei 785 do 2 de abril de bases de réxime local. Nomeadamente foi presentada a declaración de bens patrimoniais e de actividades, así como de outras causas de incompatibilidade que pasan a formar parte do libro de registro de bens e intereses custodiado na Secretaría Municipal. De conformidade co previsto no artigo 188 da LOREG, da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, debe procederse á formalización do xuramento ou promesa de acatamento á Constitución aos efectos da toma de posesión. Moitas gracias. Señor Pérez Porta, por favor, achéguese para prestar xuramento. Xulo prometo pola miña conciencia e honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución, así como norma fundamental do Estado. Moitas grazas. Pode tomar asento. Seguindo no mesmo punto, se quere vostede dedicar, ten o turno da palabra, por se quere vostede indicar algunhas verbas ou algo. Adiante. Na desa oportunidade, bueno, como dixen, bons días. No meu primeiro turno de intervención como concelleiro, gustaríame comenzar dando as gracias ao Grupo Municipal do Partido Popular e ao resto dos concelleiros, así como ao alcalde, pola súa confianza depositada en min. Remarco que é un privilexio poder formar parte deste pleno, facendo representación aquí á vez que participase dos asuntos do Concello de Cabanas, o noso fogar no mundo en que debemos de cuidar. No tempo no que eu teña o privilexio de ocupar este posto, espero corresponder estando á altura das expectativas
e sabemos que a forma de facelo é con traballo, esforzo e escoita, unhas tareas de suma importancia. Por último, desexo agradecer o traballo feito pola miña antecesora no posto, a señora Santa Marina, que tuvo que deixar o cargo por motivos laborais. Nos vindeiros días continuarei poñéndome ao día, avanzando nos eidos deste goberno que está a desenvolver. Moitas gracias. Moitas grazas, non sei se alguén máis quere intervir. Señora Rodríguez, adiante, por favor. Bo día a todas e a todos. Bueno, noraboa e benvido a esta corporación. Dende o Grupo Socialista, desexamos o maior acerto e tenderemos a man desde este momento para que todo o que afecte ao interese xeral de Cabanas máis aló de discrepancias políticas. Benvido. Moitas grazas. Alguén máis? Señor Varela, adiante. Moitas grazas e bo día a todas e todos, tamén as persoas que nos están vendo, pois sumarnos tamén desde o BNG pois a darlle a benvida ao señor Pérez Porta e desexarlle o maior dos acertos pois neste ano que lle queda de mandato. Moitas grazas. Señor Pérez Sardiña. Sí, moitas grazas. Pois nada, desexarlle mellor no seu traballo nesta etapa que lle queda. Agardamos que, bueno, pues que todo vaya ben e que o que queiran, pues, ou que queiran preguntar, pues aquí estamos para axudar, como se estivemos toda esta legislatura. Benvido, grazas. Moitas grazas. Nos no nome, ou neste caso eu falo no nome do Grupo do Partido Popular, pero reiterar a túa disposición en colaborar, axudar no Concello de Cabanas, sabendo que as decisións que se toman aquí pois, son moi importantes, son de calado, polo tanto teñen unha alta responsabilidade. O cargo, dende logo, é un privilexio porque se representa o Concello de Cabanas al lado onde se fose, 24 horas al día, este onde este, e polo tanto nunca sobra unha man que bote unha axuda que permita sacar cousas adiantes e dende logo que traballo e cuestión sai. Benvido, estamos encantados de terte e moitos éxitos no tempo que se este aquí, que esperamos que sexa o máis longo posible. Sen máis, pasamos ao terceiro punto da orde do día, que sería a aprobación do recoñecemento extrajudicial de créditos número 1/2026. Informa secretaria. A Comisión Informativa de Facenda, en sesión extraordinaria, celebrada o 7 de maio de 2026, no punto da orde do día, relativo á aprobación do recoñecemento extrajudicial 1/2026, rexeitou por 4 votos en contra dos concelleiros do PSDG, PSOE, BNG e Grupo Mixto e 3 votos a favor dos concelleiros do PP o dictamen que a continuación se lé. A vista das obrigas económicas existentes derivadas de operacións reivindicadas no exercicio 2025 e que se atopan pendentes de pago e imputación orzamentaria, que son as que a continuación se relacionan, insertándose o cadro, visto que quedou acreditado que as obrigas económicas pendentes se consideran indebidamente adquiridas por concorrer a algún dos supostos que recolle o Tribunal de Contas na súa clasificación de obrigas indebidamente adquiridas, tendo en conta, asemade, que da información extraída da contabilidade municipal, as operacións obxecto deste expediente corresponden a gastos do exercicio anterior que non tiñan crédito no momento da súa realización, estas imputáronse a conta 413 do exercicio 2025 pola citada inexistencia de crédito ou ben a conta 413 do exercicio 2026 por ser presentada factura neste exercicio. Considerando, en fin, que existe crédito adecuado e suficiente no exercicio 2026, así como que as facturas se atopan debidamente conformadas en canto se trata de servizos efectivamente prestados e a prezo de mercado, sen que exista mala fe por parte do contratista, visto o informe de fiscalización con reparo suspensivo número 2/2026 emitido no seu expediente número 182/2026 pola Secretaría de Intervención, de conformidade co previsto no artigo 62 do Real Decreto 500.990, esta alcaldía propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, proceder ao levantamento do reparo interposto pola intervención municipal, toda vez que as facturas arriba relacionadas refírese a servicios ou obrigas que foron prestados e que son débedas vencidas, líquidas e exixibles e co objetivo de evitar o enriquecemento inxusto da administración. Segundo, aprobar, a vista dos informes emitidos anteriormente, a liquidación das cantidades a satisfacer derivadas das prestacións indicadas pertencentes a exercicios anteriores por considerar que existen razóns de interese público que aconsellan non acudir á vía da revisión de oficio polos graves prexuizos que iso podería ocasionar para os administrados ou terceiros que actúan de boa fe. Ademais, esta decisión ven motivada tamén na circunstancia de que a liquidación das prestacións polas cantidades recollidas nas facturas que se pretenden recoñecer é presumiblemente menor que a indemnización que resultaría da declaración de nulidade tras a tramitación da revisión de oficio. Terceiro, aprobar o recoñecemento extrajudicial dos ditos créditos correspondentes a exercicios anteriores e aplicar os créditos con cargo ás referidas aplicacións orzamentarias do orzamento correspondente ao exercicio. Moitas grazas. Ben, este recoñecemento extrajudicial de créditos que xa foi tratado previamente na comisión, penso que fai 2 semanas, 2 ou 3, por aí andará.
Responden a diferentes servizos prestados no Concello de Cabanas no anterior ano que xurxen de distintas necesidades e teñen distinta natureza. Por algún lado, podemos atopar pois, algún servicio, pois, evidentemente, como pode ser xa mesmamente a primeira factura que nos atopamos no recoñecemento, que sería a reparación do bombeo, concretamente pois, no camiño de a costa. Pois, houve ali pois, unha avería, evidentemente habería que repararlo, era unha reparación de urxencia. Existen outras reparacións, evidentemente, temos, por exemplo, a de reparación de beirarrúas no Paseo da Madalena, ou a reposición do cableado que foi robado en camiño da costa, vamos a decir, de distinta natureza tamén. Temos algunha avería de algún vehículo, como pode ser pois, a Ford Ranger, e logo tamén temos facturas de outro tipo de natureza. Concretamente, por exemplo, na comisión preguntaban vostedes por unha empresa que nos presta servicios de documentación e asesoría, que o único que motiva que este neste expediente foi porque a factura de decembro do ano pasado a meteu en xaneiro, polo tanto, ao cambiar de ano xa tiña que vir a este reconocimiento. Mais alá deso non é un servizo nin mal prestado, nin con ningún tipo de irregularidade. Temos tamén, por exemplo, pois os servizos da reparación de algún trator, tamén as de a electricidade pois, do ano pasado, o servizo da plataforma Gestiona que usa o Concello de Cabanas pois, no ano pasado. Temos tamén as facturas das actividades de decembro pois de xadrez, de bailoterapia, de yoga, de pádel, de gimnasia pélvica. Insistimos novamente pois que a factura pois a introducen cambiando o ano. Iso motiva que hoxe pois estén aquí na maioría parte. É certo que hai facturas de electricidade, tamén é certo evidentemente que cada factura corresponde a un suministro, lóxicamente o Concello ten bastantes suministros por aí adiante. E logo atopamos pois facturas varias como podían ser pois, lavado manual de vehículos, gasóleo, habituallamento, material de oficina, os materiais do magosto, en fin, pois unha serie de distintas facturas que foron pois, servicios efectivamente prestados. Está o texto explicativo, como xa falamos na comisión, e, polo tanto, nós o que propoñemos hoxe aquí é pois, o pago das facturas mediante a aprobación deste recoñecemento extrajudicial de crédito que permitirá pois, continuar prestando estes servizos no Concello e que moitas veces no único polo cal pode atoparse unha factura aquí é simplemente porque a factura foi presentada en xaneiro cando o servizo correspondía ao ano pasado. Non teño moito máis que explicar, imagino que terán turnos de intervención. Señora Rodríguez, adiante. Moitas grazas. Facturas de imprevistos e facturas de previstos. Facturas que se vostedes tuvesen un orzamento municipal consensuado e aprobado, non pasarían estas cousas. En primer lugar, nos trae aquí este reconocimiento extrajudicial de crédito e non sabemos exactamente, non di públicamente a cantidad que se vai a recoñecer aquí. O informe de intervención sinala de maneira explícita que as facturas acumuladas do exercicio 25 e principios do 26, como acaba de decir, considéranse impropiamente adquiridas. Este goberno incurre en múltiples infraccións de normativa e xestión pública. Por exemplo, gastos comprometidos sin tramitar o preceptivo expediente administrativo, o que supón saltar os controis básicos da administración, gastos comprometidos sin crédito orzamentario previo, vulnerando o principio de legalidade orzamentaria, prestacións que exceden o obxecto de contratos vixentes sin ter tramitado a correspondente modificación contractual, ou fraccionamiento ou deficiencias en contratos menores, servicios que deberían encaixar como contratos menores, pero que se executaron eludindo a tramitación legal exixida, sen corrixir as deficiencias. Temos un reparo suspensivo de intervención e este goberno está a usar ao pleno para levantar de maneira reiterada as advertencias de ilegalidade das técnicas municipais. O feito de que a interventora suspenda o procedemento de pago ordinario amosa que a xestión económica do goberno carece de rigor e vulnera a legalidade vixente. O recoñecemento extrajudicial de créditos debe ser un mecanismo excepcional de carácter estritamente orzamentario para correxir anomalías puntuais. Con todo, a acumulación de tal cantidade de facturas
demostra unha total falta de planificación e unha xestión neglixente do día a día do Concello. O informe técnico nos di que se produciron incumplimentos legais e infraccións de ordenamento xurídico nas contratacións destes servicios. Aínda que a intervención permite que o expediente chegue ao pleno invocando únicamente razóns de economía procesal e o principio de enriquecemento inxusto, que é para evitar que o Concello se quede co beneficio do servicio sen pagar ao proveedor, nós non imos a ser cómplices dunha xestión ilegal e chapuceira dos fondos públicos. Por iso, desde o Grupo Municipal Socialista imos a votar en contra deste reconocimento extrajudicial de créditos, e non é por un capricho político. Facémolo respaldados polo demoledor informe de Secretaría de Intervención. Este documento que nos traen hoxe aquí deixa claro que as obrigacións foron adquiridas de forma completamente impropia, como xa dixen antes. Facturas sin crédito, gastos sin tramitar o expediente administrativo, etc. A propia intervención tivo que emitir un reparo suspensivo porque o que fai este goberno é ilegal. Traer isto ao pleno é o modo superandi deste goberno para saltar os controis técnicos. O principio de enriquecemento inxusto está pensado para emerxencias excepcionais, non para tapar de forma recurrente a súa incapacidade de xestionar os contratos de luz, auga, basura ou mantemento do Concello. Vostedes xestionan a marxen da lei de contratos e logo pretenden que a oposición lle salve a papeleta no pleno. Noso voto non é un no rotundo, noso voto é un no rotundo á súa falta de planificación, ao seu desprezo polo procedimento administrativo e a súa xestión neglixente dos recursos dos veciños e veciñas de Cabanas. E, por último, imos darlles unha recomendación. Lle recomendamos que cando se poñan en contacto, que o fan normalmente de maneira verbal, que así funcionan, con empresas para algún tipo de servizo ou con algún proveedor, sobre todo con empresas pequenas, porque facilmente as poden levar á ruína, pensen ben antes de dar este servicio, explíquenlle a estas empresas que non van a saber se cobrarán ou non, e se cobran, a ver en que ano. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias. Señor Varela. Sí, moitas grazas. Bo día de novo. Pois aquí estamos hoxe, que traen a pleno un novo recoñecemento extrajudicial de créditos, un procedimento que, como dixo a portavoz socialista, pois a legislación contempla como algo estrictamente excepcional, non? Pero que este goberno do Partido Popular converteu por pura incapacidade, non? No seu mecanismo habitual de xestión. Xa adianto que desde o noso grupo tamén imos a votar en contra. E imos facelo por responsabilidade coas veciñas e veciños de Cabanas, porque o que hoxe se somete a votación non é unha simple lista de facturas pendentes, é a proba documental do fracaso absoluto do seu modelo e da súa xestión económica. Xa lo advertimos en diversas ocasións. Non é a primeira vez que nos plantamos neste salón de plenos a decirlles que a súa falta de planificación nos ia levar ao colapso. E o que hoxe vemos aquí é o resultado directo dunha política baseada no ti vai facendo, non? No parche, na improvisación do día a día e en gobernar a golpe de impulso sen mirar máis aló do día seguinte. Son vostedes incapaces de licitar absolutamente nada en tempo e forma. E queremos deixar claro que isto non é unha crítica subxectiva, non é unha apreciación que fai o Bloque Nacionalista Galego. Non o dicimos nós, dinos propios informes do persoal técnico municipal, os informes que acompañan a este expediente e que son demoledores. O persoal técnico advirte, con total claridade e rigor nos informes, da reiterada omisión da función interventora, da ausencia de procedimentos da contratación legalmente establecidos e do abuso sistemático de figuras como recoñecementos extrajudiciais para esquivar a obriga de licitar contratos menores e contratos maiores. O informe técnico verbaliza o que calquera persoa con dous dedos de frente pode ver, que a súa política económica é nefasta e prexudicial para este Concello. Porque hai proveedores que nesta lista de facturas resultan moi beneficiados por este abuso deste tipo de contratacións, acumulando máis dunha dúcia de facturas fora de todo procedemento, baseándose en supostas necesidades de proceder urxente que ni siquiera o persoal municipal fiscaliza. Falaba vostede aí de reparacións en Beirarrúas.
pero a nos non nos consta que haxa ningún informe técnico que corrobore que esas actuacións foron feitas, porque calquera persoa que pasee polo paseo marítimo verá que existen baldosas levantadas. Entón, non sei que urxencia pode haber máis que un beneficio de certas empresas. E a urxencia pode xustificar, por suposto, un imprevisto, un día puntual. O que non pode xustificar é que o mantemento habitual de todo o Concello se faga fora da lei de contratos de maneira sistemática durante meses e meses. Iso non é urxencia. Iso é falta de previsión, desidia e incapacidade de xestión. E queremos deixar claro outra cousa tamén, que o noso voto en contra non vai en absoluto dirixido aos proveedores. Votamos en contra da súa nefasta xestión. Os autónomos, as pequenas empresas e os profesionais que fixeron eses traballos non teñen a culpa que este Concello teña fronte un goberno e, sobre todo, que teña fronte un alcalde incapaz de tramitar un contrato en condicións. Eles cumpriron co seu traballo e teñen todo o dereito do mundo a cobrar ata o último céntimo. O drama aquí é que pola súa incompetencia, a súa política do ti vai facendo, vostedes obrigan a estes pequenos proveedores a financiar a administración pública. Téñenos asfixiados, agardando meses por culpa de que vostedes non fan os deberes a tempo. E despois, pretenden, ademais, utilizalos como escudo humano neste pleno para que a oposición lles aprobe os seus despropósitos. Por lo tanto, nós desde o BNG trasladamoslle o noso respeto absoluto a eses traballadores e traballadoras e as empresas e o noso rexeitamento total a súa desidia administrativa. Vostedes, vou rematando, non planifican, non licitan e non xestionan. Limítanse a gastar os cartos de todas e todos os veciños de Cabanas sen seguir as regras do xogo, prexudicando os proveedores que teñen que agardar meses, como decía, por culpa da súa incompetencia para cobrar por traballos afeitos e poñendo en risco a estabilidade orzamentaria do noso Concello. Así que, por dignidade institucional, por respeto aos informes técnicos municipais que vostedes deciden ignorar sistemáticamente e por rigor económico, o noso voto vai ser un non rotundo. Póñanse a traballar, planifiquen, liciten e deixen de gobernar este Concello como se fose o seu chiringuito privado. Moitas grazas. Señor Pérez Sardiña. Ben, bo días a todos e a todas, tamén aos veciños e veciñas que nos están escoitando. Xa explicamos na comisión unha parte, claro, unha parte do que ven aquí, non? O lóxico é que pois, a alcaldía nos explicase os concelleiros aquí, que xa en principio sabemos, pero sobre todo a veciñanza que nos está escoitando, de que vai este recoñecemento extrajudicial de créditos. Xa na comisión xa lle advertimos que eran 209.000 euros de recoñecemento extrajudicial de crédito. 209.000 euros que se repartían, sobre todo, entre alumnado público e instalacións eléctricas municipais, aproximadamente sobre 85.981 euros, recollida de residuos, que en principio serían facturas efectivamente que non se presentaron no prazo correspondente, administración xeral e funcionamento interno, 31.000 euros, case 32, medio ambiente, praias, 20.000, medio ambiente, praias, 20.000, ou seja, no inverno non diron pagado antes estas facturas. Urbanismo, obras, servizos, vostede fala aí dunha obra, pero aquí vemos prácticamente 19.000 euros en gastos. Deportes, 6.600, cultura e festas, 5.000, combustibles con imputación mixta, 3.500, educación, centros docentes, 3.100, servizos sociais, 819, sanidade, 265 e seguridade e orde pública, 70. Isto que nos ven traer aquí, 209.000 euros, nada máis e nada menos. O 75% do total súmano, ou seja, do gasto, súmano iluminación pública, reparacións eléctricas, residuos, medio ambiente, obras e servizos. Claro, a nosa posición, explicámoslo xa na comisión, é bastante clara. Non cuestionamos en ningún caso que os proveedores de boa fe non poidan cobrar por esas prestacións. Iso é lóxico, porque son prestacións, supostamente, segundo o que vostede declara aí, efectivamente realizadas.
o que cuestionamos é que traia un recoñecemento extrajudicial de créditos de máis de 209.000 euros para levantar un reparo suspensivo derivado da xestión irregular do gasto. Xestión irregular. E á vista está. Así o acreditan os informes que están no expediente. No? O propio expediente fala de obrigas indebidamente adquiridas que xa nomearon os compañeiros. Gastos sen crédito adecuado. Ausencia de procedimento contractual previo. Contratacións verbais e servicios periódicos que deberían de estar licitados. Este é o total desta do que é este recoñecemento extrajudicial, non? Está aí todo. Todo o que non se pode facer nunha administración local está aquí. Isto non é, evidentemente, unha incidencia puntual ou non son algunhas facturas que se pasaron para o mes seguinte. É bastante máis. Negalo, pola súa parte, ou intentar disfrazalo con que non ten ninguna importancia, pois a nós, sinceramente, non lle podemos creer, porque á vista está. Ou lemos expedientes diferentes, que tamén pode ser, ou mellor vostedes están nun expediente paralelo que nós non vimos, ou senón, pois, a realidade é a que temos diante. É a que temos que votar, evidentemente. É unha forma de xestionar que traslada ao pleno a responsabilidade de regularizar o que non está tramitado correctamente por parte da alcaldía. Esa é a situación real. A alcaldía, ademais, na comisión recoñeceu que había servizos sen licitar. Recoñeceu na comisión que había servizos sen licitar. Que non todas as facturas tamén, que non todas as facturas eran urxentes. E que existen contratos vencidos. Iso recoñeceu, non? Por lo tanto, se vostede mesmo recoñece, terá que dicir que aquí hai un fallo grave de planificación, contratación e control do goberno local. Planificación, contratación e control do goberno local. Votaremos, evidentemente, en contra do levantamento do reparo e da aprobación do expediente nos termos propostos. Pedimos responsablemente que retiren o punto. A xustificación individualizada das facturas, que non está clara. A votación separada por bloques, que sería o razoable. Se ven cunha informe negativo da comisión, home, polo menos intente negociar coa oposición, pero que vostede chega aquí e dá igual o que vote a oposición, e dá igual todo. Non negociou en ningún momento con ninguén. Non o entendemos. A súa posición está clara. Por que? Porque o primeiro que llevan poñer en riba da mesa, calquera grupo político responsable, sería un plan de regularización contractual. Plan de regularización contractual, porque as principais discrepancias, entre outras que tamén as hai bastante graves, son precisamente que a regularización contractual brilla pola súa ausencia neste goberno. Hai servizos que están caducados e que se siguen prestando. No pleno de marzo, quero recordar que lle preguntamos polo servizo de axuda á dependencia, polo SAD. Díxonos que sí, que xa estaba para sair e ao final non saiu. Outros servizos tamén polos que lle levamos preguntando pleno tras pleno durante esta legislatura tampouco de sair. Nós o que queremos, evidentemente, que se pague. O que legalmente proceda é que os proveedores deste concello teñan unha seguridade a hora de cobrar. Non que veñan aquí un ano despois a ver se cobran. Estamos falando de traballos que non son de final de ano, nalgúns casos. Claramente. Son traballos de outro tipo, non? E tamén. Pero non imos tampouco validar esa práctica irregular que se pode volver a repetir dentro duns meses. Ou, de feito, xa fai unhas semanas. Fai unhas semanas vimos 2 decretos de gastos, de aprobación de gastos, tamén con reparos suspensivos.
solicitamos acceso aos expedientes. A día de hoxe non se nos outorgou acceso aos expedientes deses correspondentes decretos. Un deses decretos, ademais, fala de gastos de 2025 que pertencen á rede cultural. Había facturas do 2026 e outra de 2025, que non sei o que pasou aí. Pero realmente non poder acceder a dous expedientes que solicitamos por escrito, xa fai máis de 15 días, pois a nós que quere que nos diga? Vostede ou ben fai por decreto o que lle dá a gana, ou ben venos aquí a decir que tamén quere facer o que lle dá a gana coa situación económica do Concello. E iso é un risco que non lle imos permitir e que, por a nosa banda, evidentemente, ten o noso voto en contra. Nada máis. Ben, moitas grazas a todos e todas. A verdade é que quen lles escoite parece que o Concello está ardendo por algún sitio. Nada máis lonxe da realidade. Vostedes, claro, teñen unha situación, unha tarefa difícil, que é intentar venderlle a xente que mal está o Concello e as súas contas, a vez que o Concello, e mañá temos unha comisión de contas precisamente nos grupos políticos, onde daremos conta da estabilidade do Concello e do cumplimento da regla de gasto. Todas normas perfectamente cumplidas e coas contas remitidas ao Consello de Contas alá en Santiago de Compostela, onde fiscalizan e auditan as contas do Concello de Cabanas sen que ata agora puxeran maior reparo ou inconvinte nas contas que nos presentamos, repito, cumprindo a estabilidade orzamentaria e cumprindo coa regla de gasto. É certo, efectivamente, que, de feito, creo que o dixo a señora Rodríguez en algún punto, é moi complicado, ou vostedes o saben porque estiveron en algún punto no goberno, chegar a ter todo o Concello con todos os servicios licitados, todo o día, todos os contratos, que non haya ningunha urxencia en ningún sitio que motive pois unha contratación de última hora de urxencia rápida, sempre é moi complicado, evidentemente. Claro, sempre vai haber un contrato que caduque, que haya que volver a licitar, no que se licita vai a caducar outro, bueno, hai que irlo sacando, evidentemente. Pero o que hai que mirar é a tendencia. E a tendencia, nas últimas veces que dimos conta de como iban, estábanse reducindo os reparos interpostos ás facturas pagadas e se reducía, falo do ano 2025 en relación ao ano 2024, e se reducía tamén o importe do gasto do Concello do total do ano que iba, vamos dicir, con reparo por algúns dos supostos que vostedes dixeron. Lóxicamente, nós temos a obriga, e así o facemos, de licitar os contratos pois, que están caducados. Sí, a ver, eu creo que estamos todos de acordo en que se hai un bombeo que se estropea, pois esa noite hai que ir a reparalo e non queda máis remedio. E iso, pois nun Concello non hai máis volta que darlle, evidentemente urxe a reparación e non dá tempo a facer un contrato menor para que vayan ali dentro dunha semana. Non pode ser. Estamos falando, pois, dos contratos que se licitan. Como ben saben vostedes, nós xa dimos conta dos contratos que se están licitando, como son o do alumeado público, o do servizo de axuda no fogar, e algún máis, digo por non detallarles agora, que se fixeron os pregos, que se abriu o expediente e que simplemente está en tramitación. Por lo tanto, hai vontade de seguir licitando as renovacións, hai vontade de seguir sacando e reducindo un ano máis as facturas que se pagan con algún reparo por algúns dos supostos que estamos a dicir, en eso estamos, porque a tendencia así vamos a cada ano facemos un porcentaxe menos de gasto con reparos do total do exercicio. Non? Falaban vostedes, creo que era o señor Varela concretamente, de que hasta calquer mantemento habitual podería ser ou facemos aquí cun reparo incumplindo a norma. Miren, eu penso que a memoria é curta, evidentemente, e polo tanto pois estou eu aquí para recordarlo, porque vostedes saben o que foi gobernar. Vostedes saben o que foi estar aquí.
E, polo tanto, que me veñan agora con milongas de... Bueno, queda moi bonito de cara á galería, decir que hai que telo todo licitado, e que isto foi contratado de urxencia e demais, pero vostedes saben que na práctica é imposible, porque saben precisamente como funciona unha administración pública por dentro, que o que se trata é reducir e ir reducindo eses contratos que están vencidos e temos que renovalos, pero que é imposible telos todos. O saben porque o viviron. E podemos facer un repaso. Espero que teñan tempo. Comezamos. 20 de abril do 2020. Recoñecemento extraxudicial de créditos do goberno do PSOE e do BNG. 11.394 euros. 10 de febreiro do 2021. 31.810 euros. Este gústame moito, poden botarlle logo un vistazo, porque todo isto son facturas eléctricas. Sí, esas mismas que vostedes están achacando hoxe ao goberno, estaban vostedes levantando outro reparo exactamente igual a nós polas facturas eléctricas. Miran cantas follas, Lle podemos decir 31.000 euros en facturas de electricidade. 11 de febreiro do 2021, outro. Neste caso, 29.907 euros. Bueno, material de obras e servicios, tratamento de residuos urbáns do mes de decembro. Anda, servicio de dependencia de decembro. O servicio de dependencia tamén está aquí, levantándose un reparo. Publicidade, asistencia técnica, material, obras e servicios, recollidas de cartón, pois sexa, servicios básicos do Concello. Seguimos, 4 de marzo do 2021. Pois neste caso material e obras, vestiarios, etc. Xa casi non vou ir dicindo todos, non? Pero voulles dar outros por encima. 8 de marzo do 2021. Outro recoñecemento extraxudicial de crédito. Logo, se quere esta documentación, ya paso. 8.000 euros en enerxía eléctrica. Todo completo en enerxía eléctrica. 7 de maio do 2021. Máis enerxía eléctrica. Esta debe de rondar os 6.000 euros, facendo aquí as contas un pouco xa a grosso modo, xa por non entrar moito máis. 17 de decembro do ano 2021. Neste caso, o pago duns autobuses. A min chama a atención porque, claro, estes recoñecementos de extraxudiciais de crédito o facían, pero que incluso vostedes o facían cos orzamentos aprobados no ano e actualizados. Por tanto, achacan que nós, por non ter os orzamentos aprobados, o estamos a facer, pero vostedes tiñan os orzamentos aprobados e, ainda así, polo que se ve, tamén o estaban a facer, non? 22 de marzo de 2022, 24.000 euros. Material, obras e servicios, enerxía eléctrica, produtos de limpeza pois, comprados nunha nave en Vilar do Colo, dependencia de decembro outra vez por 22.000 euros, combustibles, bueno, outro pouco. 22 de marzo de 2022, outro, son expedientes distintos. Expediente 418/2022, por resolución, outro máis. 22 de marzo de 2023, 25.000 euros. Reparación maquinaria, nun taller ao que normalmente pois, o Concello acude, que eu non digo que non, material, obras e servicios. Actividades culturais de decembro, 1.890 euros, aprobados en marzo do 2023. Recollida de cartón, pinchos de Nadal, publicidade de Concello e logo redaccións de proxectos. Co cal, a ver, non van casi nin 3 anos, sí, aproximadamente. Isto de sentar cátedra hoxe aquí dicindo que malos somos por traer unhas facturas que, evidentemente, nós facémonos cargo de que estas facturas pois tiñan que ou ben estar licitadas, ou ben foi unha contratación de emerxencia, ou ben tivo algún dos supostos que contempla, neste caso, a legislación vixente, que nos obrigou a facelo pois, desta maneira e, polo tanto, asumir un reparo, neste caso, da labor interventora, e o asumimos. Non temos ningún problema en asumilo. O caso é que hai que ser un poquinho decente. Todos sabemos que non fai moito aquí as mastornas estaban dadas da volta e isto ocurría, vou poner máis ou menos da mesma maneira, non vou entrar en sen máis ou sen menos. Ocurría tamén, polo que fora, porque todos sabemos aquí que non é posible ter o Concello con todos os servicios licitados porque non se dá
feito todo a vez. E son servizos complexos de licitar, cuns pregos moitas veces difíciles, vostedes saben o que é pedirlle pois, a empresa redactora dos pregos que chos achegue, logo que se licite, que quede deserto, que hai que volver a sacalo. Bueno, e o Concello ten que avanzar cada día. Polo tanto, moitas veces prestanse servicios cos contratos vencidos. Pero a nosa intención, como xa lle digo, é renovalos. E, de feito, como lles insisto novamente, estamos reducindo o importe que se paga cada ano por contratos vencidos. Deixei para a última a mellor de todas. Porque, miren, eu o recoñecemento extrajudicial de créditos, como xa lles digo, o podo comprender pois, no normal día a día. Outra cosa é non facer nada, non facer pregos, non facer licitacións e pasar de todo, pero non é o caso. Non é o caso, nin moito menos. Nós podemos tener os nosos defectos, seguramente nos equivocamos moitas veces, tamén temos os nosos acertos, pero hai unha cousa que facemos sempre que é que as nosas facturas as traemos hoxe aquí para pagalas, para ter o Concello ao día, e o que o facemos, o pagamos. E traemos as facturas para pagalas. Non pode dicir o mesmo o anterior goberno, que deixou 4 anos de algunhas facturas a deber. E lle digo, impagos aprobados en 2023 por este goberno que trouxo a pleno 26.700 euros. Alumeado do Nadal 2020, 7.000 euros. Modificación en instalación eléctrica a Veiga, 770. Iso que decía o señor Varela dunha empresa que tiña moitas facturas aquí de electricidade, é esta empresa tamén, no seu goberno. No seu goberno. Sustitución bomba centro de saúde. Instalación eléctrica pistas pádel. Cambio poste corredores da igrexa. Traballos varios campo de fútbol. Alugueiro Nadal 2021, 5.000 euros. Instalación para ITV La Bandeira. Servicio camión para Rozas, control pragas, subministro emerxencia social. Por que un goberno como noso chega en 2023 está o alumeado de Nadal de 2020 sin pagar? Ben, vostedes din eso. Antes do que, porque agora van a volver ter o seu turno de palabra, a conversación que mantivo o anterior goberno en relación a estas facturas coa empresa suministradora destas facturas foi por unha canle de mensaxe escrita chamada WhatsApp. Polo tanto, hai rexistros. Polo tanto, antes de que veñan a decir que a empresa non as meteu en tempo, todas esas cousas, prégolles que polo menos o miren. Neste caso é unha concellera que xa non está no Grupo Socialista, que foi a señora García Amor, quen falou con esta empresa. E eu vin a conversación. E ya podo resumir. Pasa o alumeado de Nadal de 2020, como facemos coa factura, xa pa o ano axuntamos todas. Chega a 2021, bueno, na seguinte xa pagamos todo. E así sucesivamente ata que chegamos ata 2023, xullo, e a empresa manda unha mensaxe. E agora, e a resposta é, e agora é problema do novo goberno. Insisto que é unha conversación escrita, Co cal, nós teremos os nosos defectos, pero hoxe traemos aquí para pagar as nosas facturas, e estar ao día, e ser responsables. E xa é máis que outros. Xa é máis que outros. Que os recoñecementos extrajudiciales de créditos existen. Existiron co seu goberno, existen neste, e todos sabemos que van a existir no seguinte goberno e no seguinte máis tamén. Pero o que temos nós hoxe é a responsabilidade de traer as nosas facturas aquí, de non agochalas debaixo da alfombra, de dar a cara, decir por que son e explicar o seu motivo. E o Grupo do Partido Popular na anterior legislatura sempre se abstivo nestes expedientes. O Grupo Popular sempre se abstivo nestes expedientes. Podía non estar a favor. E vostede o lembra porque estivo na anterior legislatura. Podía non estar a favor o Grupo do Partido Popular con estes expedientes na anterior legislatura, pero se abstiña por responsabilidade cos veciños, co Concello e porque sabía
precisamente o complicado e a tramitación do día a día de un concello. Sen máis, señora Rodríguez, adiante. Moitas grazas. Mire, señor Couce, a oposición non é mala, non ven aquí a decir que o goberno é malo, é moi malo, porque non paga as facturas. A oposición ven aquí a decir o que din os informes técnicos, nada máis. Neste caso, o informe de Secretaría de Intervención, que está facendo chapuzas ilegais. Mire, cando un goberno sae e outro entra, nunca quedan as cousas liquidadas ao 100%. E nós o sabemos ben tamén, porque cando entramos nós, e ora, pois mire, foi unha pena non coller os datos, pero nós estuvemos pagando bastantes facturas do goberno do PP do señor Germán Castrillón que quedaron sin pagar. Porque é así. As cousas, a veces, non se, hai uns días para pagar, hai unhas problemáticas e sempre quedan facturas para pagar. Non nos veña a contar aquí historias de WhatsApp. Vostede di unha cousa e nós non a entendemos así. Non a entendemos así. E o dito, o problema o ten hoxe vostede, porque son 210.000 ou 15.000, agora non sei a cifra exacta, de euros que hai que pagar, sacalos, a ver de onde se sacan, porque, vamos a ver, non pasa nada. Eu non teño cartos para este mes. Bueno, que fago? Vou os collo dos aforros. E para o mes seguinte tamén. E cando chegue o terceiro mes, de onde os collo? Non se sabe. Bueno, cando veña o próximo goberno, que non se sabe, que probablemente veña o próximo goberno, pois se vai encontrar tamén nunha problemática seria por ter facturas que ao mellor están sin pagar. Nada máis. Señor Varela. Moitas grazas de novo. Ben, señor alcalde, mire vostede o reloxo e mire vostede tamén o calendario, porque estamos en maio de 2026. Vostedes gobernan hoxe, vostedes levan 3 anos gobernando, casi o 75%, do tempo que gobernamos outras, e a responsabilidade de xestionar os cartos das veciñas e veciños de Cabanas é única, exclusivamente súa. Así que creo que despois de 3 anos no sillón xa basta de buscar excusas no pasado para tratar de tapar as súas vergonzas do presente. Dicía vostede que o Concello está moi ben económicamente. Está tan ben que a finais de 2025 este pleno tuvo que votar sacar do remanente cartos para pagar os salarios do persoal municipal. Está moi ben económicamente. Así que deixe de facerse trampas ao solitario, porque as cifras están aí para quen as quere ver. Pero xa que vostede quere falar aquí do anterior mandato, onde vostede non estaba neste pleno, recórdolle, o único que facía vostede eran axitar as redes, non, facendo fake news, non? Imos refrescarlle a memoria con total honestidade e con rigor. Porque está moi ben que vostede trouxera aquí hoxe, e yo agradezco, de verdade, que trouxera todos os recoñecementos de crédito do anterior mandato, porque xuntos, vostede dixo aquí as cifras, xuntos suman menos que o recoñecemento que vostede trae hoxe dun só ano. Xuntos, os de 4 anos. Pero hai máis. Falaba vostede, que hai recoñecementos de enerxía eléctrica. Mire, señor Couce, vostede igual non o recorda. No 2020 houve unha pandemia. No 2020, o prezo da luz no mercado maiorista estaba en 34 euros. No 2021 pasou a superar os 200 euros. Iso sí que é unha medida urxente. Claro que houve que facer recoñecementos de crédito. Nós e todos os concellos á volta. Por non dicir de todo o Estado. Porque houve unha crise enerxética mundial. A partir de aí, o prezo quedou disparado. Poñamos todas as cifras en riba da mesa. Despois, vostede lle gusta moito criticar o BNG, non? Dicindo, estaban en ese goberno. Sí, desde logo, nós estivemos no goberno. Estar nun goberno de coalición tampouco significa ter unha responsabilidade absoluta. É público e notorio que o noso grupo formou parte do goberno, pero nós nos levamos á área económica, nin as competencias en contratación. E quen xestionaba as contas
terá que asumir as súas responsabilidades. Pero é evidente que a situación non é a que trae vostede hoxe aquí. E a segundo está entre diferenciar non entre a excepción e a norma. Como dicía, un recoñecemento extrajudicial pode ser unha ferramenta puntual de rescate ante unha emerxencia. A subida do prezo da luz entre 2020 e 2021 era unha emerxencia, era unha crise mundial que, por sorte, para as vecinas e vecinos de Cabanas, vostede non tivo que xestionar. Eses incrementos que fala vostede en material, moito material, era material que se estaba usando para atender as vecinas e veciños. Moitos gastos que hai aí eran as limpezas das rúas do noso concello por esa pandemia, que por sorte, para as veciñas e veciños de Cabanas, vostede non tivo que xestionar. Desde logo, o que non fixo xamais o anterior goberno do que o BNG formou parte é converter a ilegalidade de contratar sen procedimento nun sistema estrutural de funcionamento que é o que vostedes fan no día a día do seu goberno. E terceiro, como lle dicía, vostede leva aquí 3 anos, un ano menos do que outras estivemos no goberno. E vostede chegou aquí prometendo cambiar as cousas. E vostedes presentáronse ás eleccións falando moito, criticando que facía mal o anterior goberno, prometendo moito rigor. E 3 anos despois vemos que vostede é un bluff. Os seus resultados, multiplicar os vicios, empeorar a xestión e ter os departamentos técnicos coas mans atadas emitindo informes en contra, un pleno sí e outro pleno tamén. Así que pedímoslle por unha vez que non fuxa da súa responsabilidade, non faga de menos o traballo do personal técnico que hoxe saca as súas cores con os seus informes. As facturas que hoxe trae aquí levan a súa asignatura e son froito da súa incapacidade total para licitar un contrato de mantemento eléctrico en condicións, entre outras moitas cousas. Así que asuman dunha vez a súa nefasta xestión e deixen de botarlle a culpa ás demais. Moitas gracias, señor Presardiña. Adiante. Ben, moitas grazas. Eu non sei, señor alcalde, había unha pandemia, ou houve unha pandemia a finais de 2025, principios de 2026, pregúntolle. Houve unha pandemia, que é agora a do ébola, non? Entón está esperando, xa adiantanse, meten 209.000 euros, meten 209.000 euros porque hai a pandemia do ébola alá no medio da África. Esa é a situación. En serio. Porque en que realidade paralela vive vostede? Que hai facturas de 2020? Bueno, nós protestamos e nos votamos en contra disso, evidentemente. Como tamén votamos en contra de moitas outras cousas que, por desgraza, temos que ver neste concello que se repiten non unha. Estamos falando de servizos que teñen que estar licitados desde a anterior corporación, que tanto critica vostede, pero vostede está facendo exactamente o mesmo. O peor. Xa non o mesmo, xa o superou. Acórdase daquel saltador de pértega que se chama Sergei Budka, sí? Que sempre andaba saltando pois, un centímetro máis, bueno, pois vostede non, vostede acaba de saltar pois 10 centímetros de golpe máis. Multiplicou por 10 os gastos da anterior corporación. Multiplicou por 10 os gastos da anterior corporación. 209.000 euros. Grazas a que, non sei, é que eu xa o vexo vir. A mí non me fai falta que me expliquen como pensa vostede, porque xa o sei. Teño que expoñer primeiro cal é a cantidade que hai en riba da mesa a día de hoxe e porque esa cantidade é excepcional. Xa coa súa exposición xa mo dixo. Ou seja, reprocementos extrajudiciais de crédito que nós, pues, evidentemente, non compartíamos, pois votamos en contra, consecuentemente, eran a 10ª parte do que trae hoxe vostede aquí. Eran divididos por 10. E todos xuntos, como dixo o compañeiro, evidentemente, pois non suman a cantidade que temos hoxe en riba da mesa e que temos que tratar hoxe, porque aquí non estamos facendo unha avaliación ou unha comisión especial de contas da anterior corporación, porque, como vostede ben di, segundo o Consello de Contas, de todas esas contas que vostede está manifestando, pois non hai ningún problema, non? Pola súa regra de 3. Pola súa regra de 3, non habería ningún problema porque todas esas contas pasaron polo Consello de Contas e todo estaría ben. Entón, non sabemos a que ven agora esa crítica que ven aquí a facer cando vostede mesmo se contradí e autocontradí no seu propio discurso. Unha e 1000 veces. Pero, a ver, esta xe non é a primeira nin a última. E miren, nós calamos, pero a día de hoxe xa non llevamos calar.
e vámoslo poñer en evidencia en todas cantas intervencións faga dende o punto de vista absurdo, do teatro do absurdo ao que se dedica vostede. Porque o seu é o teatro do absurdo. Como nos pode vir aquí a facer unha revisión así polo aire, un punteado, dicir cifras ao aire? Mire, diga canto se recoñeceu en 2020, 2021, 2022, 2023, eu fixe máis ou menos as anotacións, mesturou así algunhas por un lado por outro, non sei, e as cantidades non cadran. Co que está hoxe aquí en riba da mesa é que xa lle manifestamos con bastante claridade que isto non é a vía ordinaria de pagar. Vostede está á altura do mes de maio e aínda non pagou estas facturas. A que estaba esperando? De 2025, parece ser que ten un decreto de facturas de 2025. Pedimoslle acceso. Non o deu. Diso tampouco non sabe, evidentemente. Como vostede para dar un acceso a un expediente, pois hai que botarlle unha instancia e esperar, non se sabe en canto tempo, que ia esperar a que lle volvese outra vez a insistir. Mire, sinceramente, esas solicitudes de acceso eran para preparar o pleno de hoxe. E vostede está obstaculizando o exercicio das nosas funcións como concelleiros desta corporación. Porque se non temos coñecemento de que hai neses decretos, simplemente do texto, pedimos ver que pasa aí, non podemos velo, pois, que quere que lle diga? Que o que estamos vendo non está completo? Porque este expediente do pleno sí que podemos ver. E vemos perfectamente que o expediente non está completo. E xa lle manifestamos na comisión e manifestamos yo aquí correctamente. E por que non está completo? Porque non hai xustificación individualizada. Non se acredita factura por factura a urxencia. Ni tampouco se fai unha explicación do prezo de mercado. Entre outras cousas, E despois, o que fai neste recoñecemento extrajudicial é mesturar servizos recorrentes sen licitar con gastos que puideron ser urxentes segundo vostede. Isto é o que nos ten aquí en riba da mesa. Eu estou lendo o expediente que teño diante. Deses dous decretos, por desgraza, non podo velos, os expedientes, nin lle podo decir nada, porque sí que lle dicir, Vostede di, no, é que trouxeron non sei cantos, aquí un recoñecemento de 6.000 euros, tal. Home, o que acaba de aprobar vostede aquí co tema da rede cultural, pois tamén son cartos, o que quer que lle diga. E son de 2025 e faino por decreto. Eu non sei se vostede podía aprobar esas facturas ou non. Non o sei, porque non vin o expediente. Mira o que lle digo. Pero se son do ano pasado, o mellor a competencia do pleno, E vostede está respetando as competencias do pleno? O mellor non. Non o sei, non o podo asegurar porque non poden ver ese expediente. Que lle parece? Vostede non contesta, contesta o que lle interesa ou dedícase a atacar a que lle interesa como lle interesa en cada momento. E cos datos que lle interesa, evidentemente, tapando outros. Pero a realidade é esta, Pedimos expedientes, non os temos todos. Pedimos xustificacións, tampouco as temos. E pedímoslas na comisión, non só aquí no pleno. Sabemos distinguir, de momento, que son urxencias reais e que son servizos sen licitar. Sabémolo. E sabemos que moitos dos servizos que vostede está facendo referencia son da anterior legislatura. Perfectamente, ademais. Vostede mesmo acaba de recoñecelo, porque eu non sei cantas licitacións foi capaz de facer nesta legislatura. Poucas. Poucas. E, ademais, de que estamos falando? De mala tramitación. E vostede iso non o pode negar. Dicindo, no, é que os anteriores foron peores. Mire, é que de verdade, dá risa escoitalo. Que outros fagan malas tramitacións xustifica que vostede faga unha mega mala tramitación de 209.000 euros. E ponse a criticar aquí modificación, os recoñecementos extrajudiciais de 20.000 euros. Mire, de verdade, a súa vara de medir que é o parte estreita para os demais, a parte ancha para vostede, non? Esa é a lei do embudo, a famosa lei do embudo. É o que nos ven traer aquí e, ademais, expoñela cunha absoluta,
Non se lle pon a cara nin vermella. Non arroiba a cara. Compartimos cos demais grupos da oposición que este expediente evidencia unha mala planificación e unha mala tramitación. A nosa achega específica é que, ademais de políticamente inaceptable, o expediente non ofrece garantías xurídicas suficientes. Hai un reparo suspensivo, non hai xustificación individualizada, non se acredita factura por factura a urxencia, nin o prezo de mercado, e mesturanse servizos recorrentes sen licitar con gastos que puideron ser urxentes. E xa dixemos, poido dividilo e non tiña ningún problema en que se pagasen os que chegaron tarde en 2026, como houve algunhas facturas que vostede nomeou aí da anterior legislatura. Ningún problema. Pero, home, aquí hai algo máis, e cousas bastante máis gordas. Sobre o expediente da Comisión de Contas que falou vostede da Conta Xeral do ano 2025, xa falaremos na Conta Xeral de 2025. Pero, sinceramente, vimos cousas que non nos gustaron. Pero reservámonos esa parte. Porque non é o tema deste pleno, aínda que vostede o mencione. Nada máis. Moitas grazas. Ben, sí, o menciono porque, evidentemente, aínda que a conta ou a comisión é mañá, a conta xeral do 2025 é a que pertencen moitas destas facturas que foron evidentemente prestadas no ano 2025. Por tanto, viña un pouco a colación. Miren, a min citaba vostede con moita intensidade o porcentaxe de gasto, porque evidentemente é un porcentaxe de gasto máis elevado que os anteriores que eu mencionei. Eso para mí non é unha crítica, voulle dicir, no sentido, coa aclaración que lle fago agora, de que cumprindo a regla de gasto e a estabilidade orzamentaria, se gasta máis, o que se está é a facer máis. Se fan máis arreglos, se fan máis subvencións, se fan máis servizos, se prestan máis melloras ao veciño e, polo tanto, se gasta máis. Polo tanto, o feito de aumentar ese gasto non é necesariamente negativo. É negativo, evidentemente, que haxa estes tipo de licitacións caducadas e servizos que, como lle digo, no día de mañá poderemos comprobar como se van reducindo en todo caso con respecto ao ano 2024. Pero o feito de gastar máis que os que eu mencionei, o que está a amosar é que hai máis movimento no Concello e que hai máis servizos, tramitacións, actividades similares. En canto ao que dicía a señora Rodríguez, o informe de intervención, os mesmos. Se os vostedes os coñeces, son os mesmos, máis ou menos, incluso a mesma plantilla, se me apura, evidentemente cada un adecuado ao seu momento, coas súas facturas e demais, pero os que os informes de intervención din é o mesmo. Home, non estou dicindo aquí os informes de intervención de todas estas que mencionei, pero vamos, máis ou menos digo o mesmo. Además, o saben vostede, evidentemente. E, por suposto, que eu tamén fagome cargo de facturas que quedan nun cambio de goberno. Non o poño en dúbida. Non estou a falar desas. Pero o goberno cambiou a mediados de 2023 e aquí a factura estaba de 2020. 2021 se me apura polo cambio de ano do Nadal de primeiros. É un tempo xa prudencial, non estamos a falar duns meses. Eu non estou criticando unha factura, pois non sei, de febreiro de 2023, de xaneiro de 2023, de decembro de 2022. Non é o caso. Estou falando de anos para atrás, que para min é outro suposto. E insisto, co agravante de que quedou patente a xestión con esas facturas dende aquí. En resposta ao señor Varela, diríalle, pois, efectivamente, sí, levamos 3 anos e podería facerlle unha enumeración. De feito, xa lle mencionei algún servizo que estamos a licitar, como o do alumeado público, que xa lle expliquei además por que levou tanto tempo, o do servizo de axuda no fogar, o da empresa de electricidade, que tamén se está traballando nos pregos ahora mesmo por parte da empresa que o redacta, e, polo tanto, pois se van sacando os contratos caducados adiante para telos licitados. Mais quixera eu que telos todos licitados, que de verdad que eu encantado.
Vamos todo o rápido que podemos, pero evidentemente son contratos de moito importe, de larga duración e que teñen moita complexidade para logo asegurar que as empresas que presten o servizo sexan efectivas, o servizo este ben prestado e o prezo sexa acorde ás mencionadas calidades. Por lo tanto, vostede o sabe, porque estivo aquí, insisto, son expedientes que levan meses. E a nosa intención é telos licitados canto antes. Ogallá poderamos telos un pouco antes, pero non. De acordo, imos proceder por alusións, entendo. Por alusións, porque non quería que me quedara sin decir isto. As alusións a unha exconcelleira que non está presente e non pode falar agora, por ese motivo, pois non me parecen de recibo. Acaba de facer unhas acusacións moi graves, que vostede di que ten probas de WhatsApp, creo que as vai ter que enseñar a mellor en algún sitio pertinente. Nada máis. Moitas grazas. E se ten que ir alguén a declarar de testemunha tamén. Procedemos á votación. Eu, en todo caso, remítome aos feitos. Votos a favor, onde teño aquí a orden. Votos a favor da aprobación do recoñecemento extrajudicial de créditos número 1/2026. Votos en contra. Abstencións ningunha, hai un empate, polo tanto procedemos a repetir a votación, de acordo? Votos en segunda ronda da aprobación do recoñecemento extrajudicial de créditos número 1/2026. 5. Equivocouse, entendo. Vale, 5. Votos en contra. Outros 5, desempátase co voto de calidade do alcalde e queda aprobado o punto terceiro do recoñecemento extrajudicial de créditos número 1/2026. Pasamos ao cuarto punto da orde do día, a dación de conta das resolucións da alcaldía dende o último pleno ordinario. Informa, secretaria. Sí, dase conta das resolucións dende o último pleno ordinario, non teño aquí os números, pero bueno, están na carpeta todas recollidos. Moitas grazas. Pasamos, polo tanto, ao quinto punto, mocións de urxencia. Non sei se deteñen vostedes algunha. Nós, desde o Grupo Municipal, temos hoxe unha. Voulles a dar traslado a vostede. Ao igual que nas outras ocasións, a moción é solicitando pois as medidas de mantemento e conservación nas estradas da Deputación no Concello de Cabanas. Se lles parece, votamos primeiro a urxencia e xa fago a lectura da moción. Senón, pois procedemos a expoñer a urxencia. Lles parece? Vale. Votos a favor da urxencia? Por unanimidade. Como sempre, procedo, polo tanto, a darlles lecturas sobre a moción de urxencia solicitado medidas de mantemento e conservación nas estradas da Deputación da Coruña no Concello de Cabanas ante o grave do seu deterioro. O Concello de Cabanas ten no seu termo municipal dúas estradas que pertencen á Deputación da Coruña, organismo provincial encargado do seu mantemento e conservación ao ser o seu dono. As dúas estradas presentan nestes momentos situacións a solventar coa maior axilidade posible. Por un lado, temos a DP 1502, a estrada que vai dende San Martiño de Porto ata a Estrada Xeral en Laraxe, unha vía pois que na metade superior do seu percorrido ten previsto realizar unha obra para dotar de 2 carrís diferenciados, así como unha beirarrúa na marxe dereita subindo. Se ben aplaudimos e celebramos esta mellora que ven a dar continuidade ao tramo realizado fai anos, vemos con incerteza e preocupación o paso dos meses en que a obra avance, tendo en conta que as obras estaban anunciadas como próximas no inicio desta legislatura, fai 3 anos. A outra estrada, a DP 1501, é tamén coñecida pola Estrada da Praia, que conecta os arredores do Paseo Marítimo do Concello de Cabanas, empezando na rotonda da Estrada Xeral e rematando coa costa do 21. Esta estrada da Deputación centra novamente as nosas preocupacións, pois constitúe unha vía de alta afluencia de vehículos e tamén de persoas que asisten durante a época estival ao ocio e lugares de esparcemento da zona, podendo transitar centos de vehículos nun día de verán, así como multitud de persoas.
A situación no que a Deputación da Coruña ten a esta última estrada require da urxencia, pois acércase o verán e nestes momentos a gran maioría dos pasos peonís atópanse total ou parcialmente borrados. Citando como un dos peores o situado ao carón da Rotonda da Estrela, pois a segunda se estamos en sentido entrada na zona de a praia. A esta situación temos que engadir as diferentes fochancas e buratos no aglomerado que xa tivo o Concello de Cabanas que remendar este pasado inverno ante a inacción do ente provincial. Tamén cabe destacar a ausencia de colaboración no mantemento das bombas de achique de auga que atópanse para vaciar a estrada polo seu tramo debaixo da ponte ferrocarril, actividade que sempre fai o Concello de Cabanas, sen que, polo menos, sendo unha estrada de titularidade provincial, pois ata agora houvese amosado xa un mínimo interés, tendo en conta que é a súa estrada. O Concello de Cabanas executa a limpeza, sustitución de bombas, así como renovación e cadros eléctricos e cantas melloras e mantementos fagan falta, sen que a Deputación nestes momentos realice ningunha acción neste vial. E por todo o anterior exposto, solicitamos 1. Requerir a Deputación da Coruña a maior axilidade posible no proxecto da DP 1502 que conecta San Martiño de Porto con Laraxe, dando conta do estado xeral das obras, así como da previsión que nestes momentos hai para executar esa ampliación de carril e beirarrúa hacia arriba. 2. Requerir a Deputación da Coruña que realice un repintado de pasos peonís e demais sinalización horizontal e vertical na DP 1501, con especial atención á tempada de verán, onde a afluencia de persoas e vehículos é máxima. 3. Requerir a Deputación da Coruña a colaboración no mantemento das infraestructuras de bombeo da súa estrada, que nestes momentos asume o Concello en solitario e, polo tanto, sin ningún tipo de axudas. 4. Solicitar á Deputación da Coruña a renovación ou adecuación do cartel da DP 1501 que atópase á entrada desta estrada, dadas as malas condicións estéticas nas que neste momento se atopa o mencionado cartel. 5. Dar traslado da presente moción á Deputación da Coruña. Houbo aquí unha pequena rata, evidentemente as estradas de titularidade provincial son 3 no Concello, pero a moción fai referencia únicamente ás dúas, a da P 1501 que é a da praia e a DP 1502 que é a de San Martiño de Laraxe, queda a estrada provincial de Reguela que evidentemente non é obxecto por non ter estas condicións. Grazas, quenda de intervención, señora Rodríguez. Sí, moitas grazas. Bueno, nesta moción o Partido Popular expón aquí unha serie de melloras que si é verdad que cada titular das estradas ten que facerse cargo do seu propio mantemento. Sin embargo, a nós desde o Grupo Socialista nos extraña que o Grupo Popular que está en goberno considere necesario traer unha moción ao pleno para ter o apoio de todos os grupos cando esta maniobra, esta solicitud, o goberno ten a potestade de facelo por medios directos. Quero dicir, non o veíamos necesario. Pero bueno, de momento nada máis. Moitas gracias, señor Varela. Sí, moitas grazas. Coincido plenamente co que comentaba a señora Concepción Rodríguez. Desde logo, nos dicímolo sempre. Un alcalde, non sei por que hai unha interferencia, un alcalde que está ocupando un posto, pois o primeiro que ten que facer é moverse polas vías institucionais para conseguir fondos, petar en todas as portas para conseguir fondos e que o resto das administracións se impliquen no mantemento das infraestructuras no goberno do Estado. Nós desde o BNG imos apoiar esta moción porque todo o que sexa reclamar melloras e mantemento de estradas que atravesan o noso Concello é positivo e necesario. Hai moitos puntos da rede viaria provincial que efectivamente precisan actuacións e a seguridade viaria, pois como xa temos defendido noutras ocasións recentemente nunha moción que presentamos relativa a Nacional 651 que depende do Ministerio de Transporte, considerábamos que a seguridade viaria debe ser unha prioridade para todas as administracións, desde a local hasta estatal. Agora ben, creemos que esta reivindicación tamén se debe facer con coherencia por parte do Goberno local e do Partido Popular que presenta esta proposta, sen esquecer
que tamén hai importantes responsabilidades pendentes por parte da Xunta de Galiza nas estradas da súa titularidade ao seu paso por Cabanas. E dicímolo porque ás veces pois, temos a sensación de que algunhas administracións merecen máis exixencia que a outras por parte deste goberno, dependendo de quen goberne nelas. Non? Nos levamos tempo reclamando actuacións moi concretas na AC 122, se non me equivoco, 122, sí, ao seu paso por Cardeita, a Avenida de San Martiño, como lle queran chamar, onde segue pendente, desde hai máis de 6 anos, unha actuación dunha beira rúa, para que, por certo, xa nos comentara a Administración Autonómica que existía un proxecto cando estábamos nos no goberno que non quixeron executar, entendo que porque o goberno local de Cabanas naquel momento pois, non era da súa cor política, unha beira rúa que é imprescindible porque dá acceso precisamente pois, a un ben local como é o centro de saúde, no que pois, non é posible cruzar en condicións de seguridade. Non? Entón, bueno, pois tamén consideramos necesario engadir esa reclamación nesta proposta. Pero tamén denunciamos a situación da C563, onde continúa sen repoñerse o peche perimetral que retiraron tras as actuacións no Noiro, que, por certo, foron executadas grazas a que reclamou o BNG unha e outra vez, e que xeran problemas polo acceso de animais salvaxes á rúa, e que segue á estrada, e que seguen sen resolverse. De feito, estas dúas demandas foron incorporadas polo BNG a través de emendas aos orzamentos da Xunta de Galiza, porque entendemos que a seguridade viaria non pode depender da cor política da administración que goberna. Polo tanto, estamos de acordo en reclamar a Deputación, pero creemos que tamén hai que facer unha engádega a esta proposta que presenta o Partido Popular para reclamar coa mesma firmeza cando non cumple a Xunta coas necesidades con Cabanas. Así que, polo tanto, pues, propoñemos a incorporación pues, dunha engádega non? A esa exposición de motivos, que diría, por exemplo, así mesmo, resulta necesario lembrar que existen tamén importantes déficits de seguridade e accesibilidade en vías de titularidade da Xunta de Galiza ao seu paso polo Concello de Cabanas, que continúan sen solución mal as reiteradas demandas veciñais e institucionais. Entre elas destacan a situación da C122 no treito Cardeita, Avenida San Martiño, onde segue pendente a creación dunha beira rúa que garanta a seguridade peonil, ou a C563, onde continúa sen repoñerse o peche perimetral retirado durante as actuacións realizadas no Noiro. E engadilo tamén pois, como unha solicitude que sería solicitar á Xunta de Galiza a realización de unha beira rúa na C122 que garanta a seguridade peonil e a reposición do peche perimetral na C563. Moitas grazas. Señor Bexardiña. Ben, parecenos ben, todo o que seña pedir para o noso Concello, evidentemente, vímolo apoiar, sin dúbida. Tanto no que respecta ás estradas da Deputación Provincial da Coruña, non só estas, porque tamén hai cuestións da estrada que vai de Lavandeira, bueno, a San Marcos e despois segue ata Fene, que tamén se poderían ter incluído aquí, porque aí tamén había cuestións que hai que mellorar e que entendemos que bueno, tamén se poderían incorporar, pero vamos, agora mesmo non se acordan tampouco desa estrada. Acórdanse da estrada da praia e despois tamén da estrada de Laraxe, de San Martiño, de Porto a Laraxe. En calquera caso, pois, ímolo apoiar igualmente. As incorporacións sobre as estradas da Xunta tamén estamos de acordo. Hai bastantes deficiencias. A máis salientable é o acceso a Santa Cruz, aparte dos problemas que hai cos animais, pero tamén os accesos a Santa Cruz dentro desa estrada son bastante deficientes. Das vías que están pois, nos laterais, non? Que agardamos que se vayan resolvendo. E despois tamén temos que falar da Estrada Nacional 651, que actualmente pois por aí pasan servizos municipais, recentemente está, bueno, nestas datas está aberto ali nas cavadas por un novo, supoño que reventón do saneamento, algún problema que hai coas augas, xa lle preguntaremos en recurso a preguntas, pero tamén vemos que hai moitas necesidades na Nacional 651, o pintado, que tampouco se traga a pleno, a pesar de que son goberno, que tiveron de primeira man todo iso, nos preguntamos polo pintado, bueno, aí fixo unhas queixas, non explicou cales, e seguimos igual.
Nos presentamos aquí mocións para mellorar a Nacional 651, non tivemos ninguna resposta, nin sabemos nada da situación, nada. Pero, bueno, por aprobar isto, pois non vai pasar nada, agardemos que fagan algo de caso. E non vayamos de pobriños, porque, ainda que non o deixei no tinteiro no anterior punto, o que hai que decir é que Cabanas ten cartos. De feito, se pode facer un recoñecemento extrajudicial de créditos, 209.000 euros de modificación, pois dan para moito. Por que pode facer iso? Pois porque Cabanas ten cartos. E non porque esteña vostede aí, é porque Cabanas ten cartos. E Cabanas é, pois, un John Deere, é dicir, un tractor grande que sabe arrastrar un bo remolque. Non é un concello de 3.300 habitantes o uso. E iso sábeno. E iso sábeno. E pase quen pase por aquí, evidentemente, Cabanas pode con todo iso, porque ten capacidade económica. E menos mal, porque, de verdade, o goberno que lle están dando non o merece, nada máis. Moitas grazas. Aceptamos a modificación do que propón o BNG a través do seu portavoz, o señor Varela, de engadir a mellora do mantemento nas estradas da titularidade do ente autonómico, da Xunta de Galicia, que ten no Concello de Cabanas, así como crear a beirarrúa na chamada reta de Cardeita, a C122, que estaba prometida e aínda perdente. Polo tanto, isto o engadimos na exposición de motivos e, posteriormente, no punto 6º, engadiríamos aquí, instar a Xunta de Galicia a mellorar o mantemento das súas estradas no Concello de Cabanas, tanto mantemento xeral, pois, mesmamente como melloras, e a creación da beirarrúa na AC122 que estaba xa en proxecto. De acordo? Votamos, polo tanto, con esta pequena modificación. Bueno, vamos agora ir a votar e únicamente facer dúas puntualizacións. É certo, como decía a señora Rodríguez, que como goberno pódese transmitir directamente. O obxectivo de traelo ao pleno é para buscar un consenso unánime á hora de ir a esta entidade que vexan pois, que non é unha cuestión tanto partidista, senón que é do consenso xeral do pleno, buscando así pois, un maior apoio. Sen máis, non significa que non sexa pedido. Ao señor Varela, indicarlle tamén pois, que o proxecto das beirarrúas, concretamente da igrexa de San Martín, está a memoria valorada feita, para facer ali unha modificación de proxecto. E nestes momentos estáse a falar co arzobispado da igrexa, en tanto ao uso e cesión dos posibles terreos que pudésemos necesitar para esa memoria valorada. Lóxicamente non está o proxecto, vamos decir, con custes totais feito, porque sabemos que cos pasos dos meses os custes cambian, non? Por lo tanto, tiña sentido unha primeira memoria valorada para poñer en riba da mesa, para poder saber do que estamos a falar, e posteriormente poder falar co arzobispado as condicións nas cales necesitaríamos. Estás en eso porque, evidentemente, sería unha mellora moi importante para un núcleo tamén importante, evidentemente, que é unha das parroquias con máis poboación de Cabanas, e un lugar como a igrexa de moito tránsito, pois, casi diariamente. Procedemos á súa votación, de acordo? Votos a favor de aprobar a moción? Por unanimidade, pois queda aprobado. Pasamos á seguinte moción, non sei se o Grupo Socialista tiña algunha, se non o BNG tiña algunha. Temos unha conxunta que é dos tres grupos. Adiante, por favor. Temos unha moción para a implantación de medidas de benestar laboral no Concello. Votamos a urxencia xa urxencia. directamente por tal. Votos a favor da urxencia, por unanimidade, por favor, expoña a moción. Vale. Os grupos municipais asinantes, ao abeiro do disposto na normativa de réxime local, presenta o seu debate e aprobación polo pleno a seguinte moción. O correcto funcionamento dunha administración local depende en boa medida das condicións nas que o seu persoal municipal desenvolve o seu traballo. A claridade organizativa, a adecuada distribución de cargas, a cobertura suficiente dos postos, a existencia dos medios materiais axeitados, prevención de riscos laborais e disponibilidade de procedementos seguros e garantistas para a comunicación de incidencias son elementos fundamentais tanto para a saúde laboral do persoal como para a calidade dos servizos públicos que recibe a veciñanza.
A prevención de riscos laborais non se limita aos riscos físicos, sino que abranguen tamén os riscos de carácter organizativo, relacional e psicosocial. A Lei 31/1995 de Prevención de Riscos Laborais recoñece o dereito das persoas traballadoras a unha protección eficaz en materia de seguridade e saúde no traballo, dereito que implica un deber correlativo das administracións públicas respecto do persoal ao seu servicio. Do mesmo xeito, o Estatuto Básico do Empregado Público establece un marco de dereitos, deberes, principios de conduta, participación, negociación que debe orientar a xestión do persoal ao servicio das administracións públicas. A normativa de igualdade tamén obriga a previr e actuar ante situacións de acoso sexual, acoso por razón de sexo, debendo existir mecanismos adecuados de prevención, detección e resposta. En definitiva, trátase de ordear a resposta municipal mediante instrumentos técnicos e normativamente adecuados, avaliación específica de riscos psicosociais, planificación preventiva, protocolos frente a acosos, canles internas reguladas de comunicación de incidencias e unha mesa de traballo que permita transformar os diagnósticos en medidas reais. Por todo o anterior, o Pleno do Concello de Cabanas considera necesario impulsar unha política preventiva e organizativa que permita mellorar as condicións de traballo persoal, garantir a seguridade xurídica de todas as persoas afectadas e reforzar o correcto funcionamento dos servizos públicos municipais. Acordos. Primeiro, instar a Alcaldía a impulsar no prazo máximo de 3 meses a elaboración, negociación e aprobación de un protocolo de prevención e actuación fronte ao acoso laboral sexual por razón de sexo e outras situacións de conflito ou violencia no traballo aplicable ao conxunto de personal, funcionario e laboral do Concello de Cabanas consoante ao disposto na Lei 31/1995 de Prevención de Riscos Laborais, no Real Decreto Legislativo 5/2015 polo que se aproba o texto refundido do Estatuto Básico do Empregado Público, no Real Decreto Legislativo 2, polo que se aproba o texto do Estatuto dos Traballadores, especialmente no relativo ao dereito á dignidade, integridade e protección fronte ao acoso no ámbito laboral. Na Lei Orgánica 3/2007 para a igualdade efectiva de mulleres e homes e demais normativa concordante en materia de saúde laboral e protección da dignidade das persoas traballadoras. O protocolo deberá garantir como mínimo confidencialidade das comunicacións, protección de datos persoais, ausencia de represalias, imparcialidade na súa tramitación, a audiencia das persoas afectadas, a identificación de feitos, datas, persoas e medios de proba cando proceda, a intervención técnica do Servicio de Prevención ou órgano competente, a adopción de medidas preventivas ou organizativas proporcionadas e a resolución motivada das actuacións que se tramiten. Segundo, instar a Alcaldía a cumprir as obrigas legais e solicitar ao Servicio de Prevención Alleo a realización dunha avaliación específica dos riscos psicosociais e organizativos no Concello de Cabanas, de conformidade coa normativa de prevención de riscos laborais. Esta avaliación deberá atender, entre outras cuestións, cargas de traballo, distribucións de funcións, cobertura de postos, coordinación interna, canles de comunicación, liderado organizativo, conflitos relacionais, medios dispoñibles e factores que poidan afectar ao benestar do persoal laboral. Terceiro, instar a Alcaldía a elaborar, á vista dos resultados da avaliación de riscos psicosociais, unha planificación de acción preventiva con medidas concretas, calendario de execución, responsables de seguimento e criterios de avaliación. Esta planificación deberá incluir, cando proceda, medidas de reorganización interna, clarificacións de función e responsabilidades, reforzo ou cobertura dos postos con maior carga organizativa, mellora dos circuitos de comunicación interna, formación específica en prevención de riscos psicosociais, atención ao público, xestión de conflitos e procedementos administrativos, medidas de mellora de medios materiais e digitais e actuacións destinadas a mellorar a prestación dos servizos públicos municipais. Reducción tamén da temporalidade. Instar a Alcaldía a establecer procedementos internos, claros, regulados e garantistas para a comunicación de incidencias relacionadas con clima laboral, organización de traballo, riscos psicosociais, conflictos internos ou propostas de mellora. Quinto, instar a Alcaldía a convocar unha mesa específica de traballo sobre benestar laboral, prevención de riscos psicosociais e mellora organizativa,
coa participación da representación sindical legalmente constituída e cando proceda o Servicio de Prevención alleo ou personal técnico competente. Esta mesa terá como obxectivos coñecer os resultados xerais da avaliación de riscos psicosociais respectando sempre a confidencialidade de datos, poñer medidas preventivas e organizativas, facer seguimento da planificación preventiva, identificar necesidades de persoal, medios e formación, mellorar os procedementos de comunicación interna e contribuir á mellora do clima laboral e da prestación dos servizos públicos. Sexto, instar a alcaldía a elaborar un informe interno da situación organizativa e necesidades de persoal no plazo máximo de 4 meses, que recolla, cando menos, postos vacantes ou insuficientemente cubertos, situacións de acumulacións de funcións, necesidades de reforzo ou reorganización, déficits de medios materiais ou digitais, necesidades formativas, incidencias recorrentes na prestación de servizos e propostas de mellora organizativa. Sétimo, instar a alcaldía a garantir que calquera comunicación, queixa ou incidencia que foita afectar a dignidade, profesionalidade ou conduta de persoas concretas se transmita por canles formais, seguras e garantistas. Oitavo, instar a alcaldía a dar conta ao pleno no prazo de máximo de 4 meses das actuacións realizadas en cumprimento destes acordos, así como das medidas previstas para continuar avanzando na mellora das condicións de traballo, do benestar laboral e da organización dos servizos municipais. E noveno, dar traslado destes acordos á representación legal do persoal municipal ao Servicio de Prevención alleo e aos órganos municipais competentes en materia de persoal. Moitas grazas. Moitas grazas. Vamos coa quenda de intervencións. Comezamos nós, dende o Grupo Popular. Non teño problemas na moción, en tanto que evidentemente todo o que busque garantir as mellores e correctas condicións laborais dos empregados e empregadas do Concello de Cabanas, por suposto que nós imos estar a favor. Claro, é certo que a moción é larga e extensa en canto ás accións a realizar, non? Convocar unha mesa de traballo, garantir as queixas por canales seguros, planificar o calendario e medidas correctas, adopción das obrigas legais que, polo tanto, son legais, xa non queda outra máis que evidentemente que facelo con cobertura dos postos, as cargas de traballo para cada un, a aprobación do protocolo, e, polo tanto, estamos contentos non temos ningún problema coa moción. En todo caso, igualmente sorprende, nós neste tempo finalizamos a estabilización dos postos de traballo que estaba pendente, foi finalizada. Aprobouse recentemente a renovación dos convenios laborais tanto para os laborais como para os funcionarios. E hai algunha cousa, non todas, evidentemente, pero hai algunha cousa que xa ven reflexada nestes convenios en canto a posibilidade de establecer algunha canle. É dicir, o convenio vamos a decir que actúa como un documento macro que permite logo ir desenvolvendo regulamentos variados. Nós non temos ningún problema, tamén é certo que nestes momentos o que os empregados e empregadas públicas están a demandar por parte do goberno non é isto agora mesmo, ou polo menos ninguén manifestoume desexaría este protocolo, desexaría esta mesa, desexaría este tal. Non digo que este mal, nin que non o podamos facer, digo que ninguén o manifestou así, polo menos ante min. O que están manifestando agora mesmo é poder levar a cabo a carreira profesional e posteriormente desenvolver a chamada RPT, que era o seguinte punto na lista das tarefas no área do personal. Claro, eu encantado de facelo, o único que cantas máis cousas máis ralentiza o tractor, non? Según como decía o señor Pérez Sardiña, se o remolque é máis ancho, o tractor non vai tirar da mesma potencia. Polo tanto, nós estamos encantados de facelo, pero os empregados municipais ao todo agora manifestaron que o que queren é que saia pronto a carreira profesional e o que queren é que fagamos a modificación da RPT tamén o máis axiña posible. Non manifestaron neste tipo de cuestión. Por lo tanto, únicamente engadiría unha só punto á súa moción, que sería que antes de instar a alcaldía a planificar e demais, o primeiro punto sería preguntarlle aos empregados e empregadas do Concello de Cabanas
se queren que prioricemos isto ou que prioricemos a carreira profesional e a folla de ruta que tiñamos marcada. Ambas son compatibles, por suposto, pero non a mesma velocidade porque todos sabemos todas as tarefas que ten o Concello de Cabanas. Nós, igualmente, encantados co resto dos puntos. Señora Rodríguez. Moitas grazas. Desde o Grupo Socialista entendemos que non é incompatible un protocolo con outro, o sea, só é voluntade de querer facelo. Nós sempre vamos estar de acordo con todas as melloras para as traballadoras e traballadores deste Concello, que son beneficiosas. Non entendemos porque o Grupo Popular non está de acordo nestas melloras. Nada máis. Adiante, señora González. Bueno, está ben o que comenta de que lles preguntei e non manifestaron, e que non se trata de preguntar e manifestar, se trata de que hai unha normativa e que é obrigado cumprimento. O artigo 7 da Lei Orgánica 3/2007 define o que, por exemplo, os protocolos de acoso sexual por razón de sexo e demais, como o que son as conductas discriminatorias. No artigo 48.1 desa mesma lei establece expresamente a obriga legal de ter ese tipo de protocolos. Dice concretamente, las empresas deberán promover condiciones de trabajo que eviten, bueno, máis cosas, el acoso sexual, el acoso por razón de sexo, y arbitrará procedimientos específicos para su prevención y para dar cauce de las administraciones o de las denuncias o reclamaciones. No caso, ademais, das administracións públicas, o artigo 62 desta mesma norma obriga a negociar protocolos de acción fronte ao acoso sexual por razón de sexo e coa representación legal do persoal. É dicir, a obriga legal non é discutible. Hai que facelo. A maiores non é incompatible facer, quero dicir, unha cousa é que vostede coa representación legal aprobe un regulamento e aprobe un convenio que efectivamente non recolle nada desto, isto habería que irse ao desenvolvemento de outras normas legais, cousa que lle dixemos en plenos anteriores, que esa redacción dese convenio era unha verdadeira locura, porque para consultar calquera cousa tes que ir a 40 normas diferentes. Simplemente en unha cousiña como esta, fíxese ben, que xa son 4 artigos desta norma, é a Lei de Prevención de Riscos Laborais, é o Regulamento dos Servizos de Prevención e é o Estatuto Básico do Empregado Público. 4 normas regulan isto, 4 normas diferentes. Imagínese o lío que pode ter un traballador ou traballadora deste Concello cando queira ir a consultar ao convenio calquera cousa, porque dice segundo artigo da lei non sei que. Pero, bueno, eso xa é algo que se discutiu no seu día. Quero dicir, non é decir, pregunto a ver si queren. Isto é algo que hai que facer e que a día de hoxe está sin facer e hai que facelo. Eso é tan sinxelo como contactar co Servicio de Prevención Alleo, que vostedes, bueno, salvo que caducara o contrato e non o renovaran, había un Servicio de Prevención Alleo contratado, e pedirlle que presuposte facer unha avaliación de riscos psicosociais. O traballo que faga o Servicio de Prevención Alleo, aínda que vostede vexa moitísimas cousas na moción, o traballo que faga de avaliar, por exemplo, utilizan o método FSICO do Instituto Nacional, eso xa require un pequeno grupo de traballo coa representación sindical e logo, unha vez que se pasan as enquisas, o Servicio de Prevención Alleo emite un informe que sobre ese informe sobre o que se traballa. Quero dicir, todo eso que está recollido aí parece un traballo inxente de moitísimos
meses e simplemente, quero dicir, non se fai dun día para outro, porque é un proceso ao que hai que darte a súa importancia, lóxicamente, pero é algo que realmente se pode traballar e non é incompatible con calquera outra medida ou con calquera outra cousa que estén desenvolvendo. Porque o grosso, digamos, do que é a metodoloxía do método e os informes os vai a sacar o propio aplicativo do FSICO. Señor Sardiña. Ben, pola nosa banda, pois, damos o noso apoio a esta moción encamiñada a mellorar as condicións do persoal do Concello. En ese sentido, pois, tampouco non entendemos esas dicotomías que agora nos presenta aquí o alcalde, non entendemos a que ven esa modificación tampouco, porque ao final a quen se está solicitando que se impulse todas estas medidas é o alcalde, é quen ten que priorizar ao final, non é o pleno. O pleno non pode entrar en inversión de competencias nas súas decisións. O que ten que vostede, evidentemente, determinar que é o que máis relevante ou que deixa de serlo. Nada máis. E pola nosa parte, pois, entendemos que é bo cumprir a lei, é bo que se fagan as cousas como se deben de facer, segundo o que indica o marco legal, e, bueno, é unha mellora tamén para os traballadores que valoramos. Nada máis, e moitas grazas. Moitas grazas. Non, o sea, non discutimos a mellora nin a obriga legal, o que a obriga legal evidentemente hai que facelo e por suposto que non hai ningún problema e así faise. É un pouco, como decía o señor Sardiña, pois establecer as prioridades, ver que se vai facer mellor e polo tanto a modificación únicamente respondía a preguntar un pouco cales eran as prioridades que podería haber neste eixo, máis alá do legal, que evidentemente sabemos que hai que facelo de todas, pero bueno, é un documento amplio e polo tanto é o que nos propoñemos sen máis. Se o aceptan ben, e senón igualmente nós imos votar a favor porque reiteramos que as cuestións de mellora aquí recollidas son boas, son beneficiosas para coñecer pois, a carga de traballo, para coñecer os riscos que teñen cada posto, para darlle un seguimento á mesma. En calquera dos dous casos nós imos apoiala porque estamos de acordo na súa totalidade, máis aló de engadir ese pequeno punto. De acordo? Creo que teñen que dicir se van a aceptar o punto non e senón logo proceder. Pode repetir o punto, se fai o favor. O punto sería engadir un punto, que dame igual que sexa ao principio que ao final, que sería solicitar ou consultar aos representantes sindicais dos empregados e empregadas do Concello de Cabanas a priorización destas tarefas coas outras melloras que nestes momentos se están a desenvolver no eido do personal no Concello de Cabanas. Máis aló de cumprir coas obrigas legais. Ben, non queda entón o punto. Sí, adiante. Bueno, o cumprimento da legalidade non é unha cousa que haya que preguntar aos traballadores se queren ou non queren. Entonces, voltaríamos á época da Revolución Industrial e sería un pouco incomprensible. O cumprimento da legalidade sobre materia laboral é obrigatorio para quen é obrigatorio. E os traballadores teñen que dar por feito que esa normativa se cumple. Non hai que preguntarlles nada. Ben, queda así. Procedemos á votación. De acordo? Votos a favor? Por unanimidade tamén. Seguinte moción. BNG nada. Señor Sardiña, adiante. Ben. Sí, nós tiñamos unha proposta relativa, pois, a algo que vimos que, bueno, que vimos por aí, que nos pareceu sorprendente, que nos chamaron a atención outro día, pois, claro, non sabíamos que responder, pero, bueno, sí que podemos presentar unha moción e tratalo porque ten entidade o suficiente, non? É sobre a execución formal da Xunta de Delegados, bueno, a execución da sentenza que anulou a Xunta de Delegados, algo que está público, que é a corrección da publicación no Boletín Oficial da provincia, que segue ali no Boletín Oficial da provincia, oficialmente, esta Xunta de Delegados, que en principio
foi xa anulado por sentenza, e nós non temos que máis que cumprir a sentenza, e, a ver, a nosa proposta sería en execución formal, evidentemente. Esa é a nosa proposta, sí. Digo se votaríamos a urxencia. Sí. Eu expliquei un pouco cal é o motivo, a ver, cumprir a sentenza e non deixalo para dentro de 2 meses. Esperamos, entón. Digo porque, a ver, íbamos votar todos a favor. Sí, bueno, pues esperamos un minuto. En todo caso, a urxencia iba a sair adiante. Porque conste o seu voto tamén favorável. Pois esperamos un minutillo a que volva. Se quere, mentres pode seguir explicando ou se non esperamos perfectamente. Esperamos. Procedemos a votar a urxencia da moción. Votos a favor. Por unanimidade, por favor, expoña a moción. Sí, ben, bueno, é de todos público, polo menos notorio, que o Pleno do Concello de Cabanas, en sesión extraordinaria de organización, celebrado o día 14 de xullo de 2023, pois aprobou, entre outras cuestións, a creación do órgano denominado Xunta de Delegados, integrada polos concelleiros que ostentasen delegación de alcaldía e con periodicidade semanal. Está publicado no Boletín Oficial da provincia e foi aprobado por este pleno, en principio, pois, é público notorio, non? Dito acordo, pois, foi publicado tamén no Boletín Oficial da provincia, xunto co réxime de dedicacións, asistencias e indemnizacións dos membros da corporación. Posteriormente, pola sentencia ditada polo Xulgado Contencioso Administrativo número 1 de Ferrol, do Procedemento Especial para a Protección dos Dereitos Fundamentais número 161/2023, foi anulado o acordo plenario relativo á creación da denominada Xunta de Delegados. Non? A anulación da Xunta de Delegados deriva directamente da sentencia xudicial. Non obstante, por razóns, evidentemente, de execución formal, publicidade oficial, seguridade xurídica e coherencia dos actos municipais publicados, resulta necesario acordar a corrección da publicación oficial do acordo de organización no Boletín Oficial da provincia, eliminando toda referencia á Xunta de Delegados como órgano municipal e como órgano con dereito pois, a asistencia económica, que é así como figura actualmente e públicamente. Por todo o exposto, pois, propónse o Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, pois, tomar coñecemento da sentencia ditada polo Xulgado Contencioso Administrativo número 1 de Ferrol no procedemento especial para a protección dos dereitos fundamentais número 161/2023, polo que se anulou o acordo do Pleno do Concello de Cabanas de 14 de xullo de 2023, relativo á creación da denominada Xunta de Delegados. Segundo, declarar que o presente acordo impulsa a execución formal, corrección da publicidade oficial e seguridade xurídica. Terceiro, rectificar o acordo publicado no Boletín Oficial da Provincia da Coruña no extremo relativo ás asistencias a órganos colexiados, suprimindo a referencia á Xunta de Delegados, onde di por asistencias a sesións do Pleno, comisións informativas e Xunta de Delegados, 150 euros sesión. Debe dicir por asistencia a sesións do Pleno e comisións informativas, 2 puntos, 150 euros sesión. É dicir, suprimir ese treito. Quinto, dispoñer a publicación do presente acordo no Boletín Oficial da Provincia da Coruña, como corrección e depuración formal da publicación do acordo plenario de organización do 14 de xullo de 2023, no relativo á Xunta de Delegados. Sexto, dispoñer a actualización do portal de transparencias e de electrónica, organigrama municipal en relación de órganos colexiados e calquera outro instrumento municipal no que figure a Xunta de Delegados.
E, oitavo, dar traslado do presente acordo ao xulgado do contencioso administrativo número 1 de Ferrol para os efectos de acreditar a execución formal da sentenza no ámbito da publicidade oficial municipal. Esas serían as propostas. Ben, pola nosa parte non hai ningún problema en tanto que efectivamente pois tanto tomar coñecemento, declarar a publicidade e instar a modificación, pois ata agora a propia sentencia xa veu a modificar este acordo que se fixo no seu momento e polo tanto non é máis que reflexar ou indicar o que xa a propia sentenza está a decir. Non, vamos a decir que non é máis que darlle o seu traslado pertinente, toda vez que, en todo caso, pois a sentencia xa sentou as modificacións necesarias. Non temos nada que decir e incluso non temos nada que engadir e votaremos a favor. Grupo Socialista? Sí, o xulgado manda, pois hai que acatar e, de feito, pois o que non existe non debe de aparecer. E, de paso, no portal de transparencia, unha vez que o fagan, denlle unha volta e revíseno. Moitas grazas. Señor Varela, adiante. Sí, máis do mesmo, nós estamos de acordo coa proposta e, polo tanto, imos apoiala. Vale, procedemos, polo tanto, á votación. Adiante. Sí, efectivamente, hai unha sentenza sobre a xunta de delegados que efectivamente anulou esa xunta de delegados. Estes acordos que se están poñendo aquí de manifesto simplemente é en execución da sentenza, exclusivamente, cousa que, bueno, temos que traer a pleno porque o goberno, pois, dende o ano 2024 que se editou esta sentenza, non o fixo, non o impulsou, nin presentou diante do pleno pois ningunha proposta encamiñada á execución formal desa sentenza, porque ao final é como se pois, un xulgado dita unha sentenza e o Concello non fai nada. Neste caso, a publicidade está moi clara, o texto está claro e non podemos manter esa parte que xa non está en vigor, evidentemente, derivado da propia sentenza que anulou esa parte do correspondente acordo de creación da Xunta de Delegados. En execución de sentenza e en respecto ás resolucións judiciais, que declararon tamén a vulneración dos dereitos fundamentais do concelleiro que presenta esta proposta. Nada máis. Moitas grazas, procedemos, polo tanto, á votación. De acordo? Votos a favor? Por unanimidade. Seguinte moción? Non hai máis. Visto, polo tanto, o punto de mocións de urxencia, pasamos ao derradeiro, que era rogos e preguntas. Comeza, como sempre, o Grupo Socialista. Adiante, por favor. Moitas grazas. Antes de comenzar cos rogos e preguntas, por petición expresa da señora Eva García Amor, quería intervir, e non sei se non será posible intervir no pleno. Entendemos que despois de rematar o pleno quere facer unha intervención en relación ás acusacións que se formularon antes aquí. E incluso, sen habelo solicitado, co tempo previsto e demais non sei canto, non temos problema en que o faga, pero neste momento, evidentemente. Bueno, unha vez que remate o pleno. Vale, pois temos as seguintes preguntas. O programa Reinicia é un programa de formación e emprego da Xunta de Galicia que ten como finalidade mellorar a ocupacionalidade das persoas desempregadas de 18 anos ou máis. Priorizan como beneficiaras, perdón. Bueno, eso mismo. As persoas en situación de desemprego con dificultades para acceder ao mercado laboral. Normalmente son de 9 a 12 meses de formación con contrato de traballo e a posibilidade de inserción posterior nas empresas no entorno onde se celebran. Cabanas, históricamente, participou neste programa, sendo o último no Reinicia 9, concedido en setembro de 2022 e rematado en setembro de 2023. Queríamos saber por que Cabanas, desde que están vostedes no goberno, non participou en ningún programa de emprego Reinicia. Moitas grazas. A ver, non é como está vostede indicando, porque eu o ano pasado estaba pois, no Concello de Fene entregando
diplomas do obradoiro que se fixo con Ares, Mugardos, Fene e o propio Concello de Cabanas, e o ano anterior tamén. De feito, agora mesmo o Concello de Cabanas está realizando, neste caso, cos concellos de Pontedeume e de Miño, outro obradoiro, que é o Artabro Emprende, que xa vai pola quinta edición, e o Reinicia, pois nosotros o continuamos a facer. En todo caso, ten unha baixa repercusión, eso sí, eu teño que reconocer o Reinicia, porque incluso na edición do ano pasado a poboación que foi do Concello de Cabanas para asistir a ese obradoiro foi de 0 persoas que se apuntaron, non que non foran seleccionadas, é que non se apuntou ninguén do Concello de Cabanas para ir nese obradoiro. Bueno, é unha reflexión cando van 2 anos xa, que non vai ninguén do Concello de Cabanas que se apunta a este obradoiro, é unha reflexión para nós e demais, eu a deixo encima da mesa para que cada persoa poida pensar e facer as valoracións oportunas, pero, de feito, penso e falo de memoria que nas redes sociais estamos na entrega de diplomas a estes concellos que ten o seu sitio no Concello de Fene. Bueno, sí, non dubido que na entrega de diplomas estén. Eso está claro, ainda que vostedes non pertenezcan para nada para ese programa. Non é certo que o Concello de Cabanas este presente e sobre todo nesta última convocatoria. Non é certo. Poden ir a facer a foto se queren, vayan. E non vemos normal que porque non se presente nadie, pois xa non o vamos a... É unha pescadilla que se morde a cola. Como non se, o ano pasado non se presentou nadie, xa non o publicamos, xa non participamos. Bueno, nos parece terrible isto, de verdad. Eu insisto que De verdad. non deixamos de participar en... De verdade, eu digo, estamos facendo o obradoiro Artabro Emprende agora, repito, cos concellos de Pontedeume e de Miño, participamos nas últimas convocatorias desta, a nosa intención é continuar. Ou non sei se se trata dun erro ou algunha cuestión, pero que non existiu vontade en ningún momento por deixar de participar, ningunha manifestación, nin comunicación a este respecto por parte nosa. A ninguén dos outros concellos, Xa, o obradoiro Artabro Emprende é un, e o obradoiro Reinicia é outro. O sea, que pode dicirme en outras cosas que están participando, pero no Reinicia, non. Será que en Cabanas non hai xente con problemas de desemprego ni con problemas para acceder a algún emprego. Vale. Segunda pregunta. Queríamos saber si lles funcionan as desbrozadoras que mercaron o ano pasado. Funcionan? Sí, e co seu mantemento pasado. Sí. No, uso, creo que non teñen moito, porque, mire, por onde pasa o tractor, o máis gordo sí, porque vai no tractor, pero nunca pasan a desbrozadora. Bueno, mismamente, por decirlles un sitio, a zona do día 8. No día 8 pasa o tractor e a desbrozadora non. Nos poden decir por onde están traballando o tractor agora mesmo? Ahora mesmo está no taller. Traballando no taller? No, traballando naturalmente no taller non suele traballar, pero bueno. Vale. Que eu sepa, Vale, sí, moitas grazas. Moitas grazas. Queríamos saber se teñen unha cámara de vixiancia na Ribeira, ali no paseo do día 8. Non. No. Non. Vale. Nas recentes obras rematadas de Sanxiá, Teloi e Pereiro de Arriba, destacan nunha publicación do Concello a colocación da tubaxe para abastecemento de auga nun tramiño na zona de Pereiro de Arriba. Ante inminente posta en funcionamento, xa lle dixo onde era Pereiro de Arriba? Xa lle dixo onde era Pereiro de Arriba? Ah, bueno. Pois ali mismo, un pequeno tramiño. Se colocaron unhas tubaxes de abastecemento de auga ante inminente posta en funcionamento do depósito de Pedra do Couto. Isto que di a publicación. Queríamos saber exactamente en que situación se encontra a posta en marcha deste depósito. Únicamente estamos pendentes de que a Augas de Galicia pois se autorice a posta en marcha e xa estaría. Augas de Galicia, o mismo que hai 6 meses a autorización, vou non apuntar. Para o próximo pleno, a mesma resposta. Bueno, quinta pregunta. Quedaron contentos todos os veciños e veciñas con esta obra de Sanxiá, Teloi, Pereiro de Arriba? Quedaron contentos todos os veciños? Todos?
reixas tapadas, ocupación de terreos sin permiso. Quedaron contentos todos os veciños e veciñas. Anta onde eu sei, a obra fixo unha mellora moi importante nestes trazados, supuxo, pois, como vostedes saben, porque percorren eses camiños, unha mellora notable da circulación e demais. Non está ocupado máis que o que se ten que ocupar e a gran meirande parte das persoas coas que hemos falado, pois ven que foi moi necesaria a obra e estivo ben necesaria. 100% no, verdad? 100% non. Hai unha persoa que presentou unha Hai queixa, pero persoas que non están nada xa contentas. nós evidentemente atendemos a queixa, a recibimos, a escoitamos, valoramos o que di, porque así o facemos e así o fixemos, e valoramos o que esa persoa sí di. E nos dende aquí lle indicamos que dende o noso punto de vista pois non tiña razón no que o estaba a decir, e que igualmente pois o poderíamos revisar incluso con maior detalle novamente ou ver cantas actuacións foran necesarias, pero que non estábamos nin de cerca de acordo nas manifestacións desta persoa. Vale, moitas grazas. Vostedes, por que pensan que cando lles pedimos dende a oposición acceso a determinados expedientes, que pensan? Que estamos aburridas? Que non temos nada que facer? Bueno, vamos a andar un poquinho na sede electrónica a ver que pasa por aí. Pois non, miren, no exercicio lexítimo das funcións de goberno local nos corresponden, como membros desta corporación local, coñecer o contido dos expedientes que se solicitan, co fin de poder formar un criterio fundado e, eventualmente, formular preguntas, rogos, mocións ou iniciativas que se estiman pertinentes nos órganos colexiados da corporación. Entonces, cando nos vai a dar acceso ao último expediente que ten solicitado o Partido Socialista ali por primeiros deste mes? Pois imagino, falo de memoria porque hai que poñerse, o señor Varela tamén ten, por exemplo, algunha solicitude, o señor Presariña tamén, hai que poñerse con elas e dar acceso canto antes. O tempo evidentemente xa pasou, como vostedes tamén saben, houbo bastante carga últimamente, pero sí, eu coido que posiblemente esta semana podamos deixalo xa feito. Esta semana, despois do pleno. Cando se puido, porque Moi ben. está moi ben pedir, evidentemente, pero como vostedes saben, aquí non é unha Sí, persoa sí. únicamente centrada solo para isto. Sí, xa me extrañou que non rozaran aquí diante. Bueno, sétima pregunta. Cantos expedientes abertos hai actualmente da protección da legalidade urbanística? En que fase se encontran? Pois pareceme unha pregunta... Aproximado. Non lle podo decir aproximado. Moitos, poucos, así, moitos, poucos, algún, ningún, Pero esa información non precisa moito, que son moitos. a meu entender, e afortunadamente nun concello de 3.400, algo menos de 3.400 habitantes, non son moitos, Non son moitos. afortunadamente. Vale. Non hai moitos, pero hai. Vale. Oitava pregunta. A 19 días do 15 de xuño teñen preparada a licitación de mantemento de praias, socorrismo, estado de pasarelas de accesibilidade, sinalización, plan de evacuación, que, por certo, a costa do 21 está pechada por unhas obras particulares e non sabemos cando se vai a abrir. Os pregos da limpeza de praias van a ser copia-pega de sempre e logo se van a facer como sempre, nada que ver ca licitación. Está todo en marcha, evidentemente, empezando polo final, a costa do 21 estará pechada ata finais de xuño aproximadamente, abrirase, lóxicamente, para a tempada do verán, de xullo a agosto, sen rematar as obras, as deixarán nas mellores condicións posibles, e pasado verán, en setembro, volverán a retomar as obras que neste caso pois unha comunidade de propietarios que é particular pois está realizando pois no seu terreo. En relación aos servizos da tempada, vostede sabe pois que a contratación dos socorristas normalmente é por contrato menor, non é licitado,
Novamente este ano pois volverase a levar a cabo igual que o ano pasado. En canto ao servizo de limpeza de praias, mantemento de piñeiral e demais, xa foi licitado o ano pasado e fíxose unha licitación por un servizo por 2 anos. Ah, é verdad. Sí, xa non me acordaba. Entonces, por aclarar, a costa de 21, as obras de persoas particulares pararán no verano para que, bueno, poda haber circulación e retomarán despois. A día de hoxe entendo que non se pode pasar nin a pé nin de ninguna maneira, non? Non hai un paso especial para algunha persoa que poida pasar? Depende un pouco do día e de como estén os traballos, evidentemente, porque poden estar nunha fase máis complicada que outra. É certo que mentes están traballando non se pode pasar tampouco a pé porque é un camiño estreito, hai unha maquinaria pois cunha pala que dá marcha atrás calquera cousa e pode haber unha persoa por ali caminando que non contarán con ela, co cal, mentras están traballando, non. Por seguridade. Cando rematan a xornada de traballo e ata o comenzo da seguinte xornada no día seguinte, si pódese pasar a pé. Vale. Pero tamén, insisto, novamente, depende un pouco da fase da obra. Pois igual en unha semana pois cambian esta situación e xa permiten pois un paso maior. Vale, grazas. A ver, quería preguntar, sabemos que o contrato do SAF de Virxe do Carmen está caducado desde xaneiro en prórroga. Temos entendido que vostede, en algún tipo de reunión coas traballadoras, que, por certo, non están nada contentas, lles comentou que a licitación da empresa iba a salir en este pleno ordinario. Que en este pleno ordinario iba a licitación do SAF. Vemos que non. Mentira. As traballadoras non están nada contentas. Non sei se vostede, me supoño que o sabe, porque é unha empresa que, a ver, fai traballos para o noso concello e é unha empresa como é a atención a dependentes. A empresa, non sei se o sabe, pero está denunciada por varias traballadoras porque non lles actualiza o IPC. A empresa fai reducións de xornada a traballadoras, a pesar de haber altas domicilios, non sabemos se será por tomar represalias por pedir os seus dereitos. Non, esta empresa non lles paga as horas extras. En esta empresa non se respetan as libranzas marcadas pola lei, día e medio cada 15 días. O fichaxe o teñen que facer en os domicilios e a veces é imposible nos teléfonos dos domicilios. Non saben nin como se pagan os quilómetros de transporte. Non lles dan roupa de traballo, obligatoria por lei, unha casaca. Non teñen reconocimiento médico. Desde hai 14 anos. Non lles facilitan o cuadrante cos turnos. E o tempo de desplazamento non consta como tempo de traballo. O Concello sabe como unha empresa que ten contratada trata as súas traballadoras. Sabe o Concello? O Concello vai a facer algo para remediar isto? Moitas grazas pola súa pregunta. Mire, eu voulle responder a pregunta, pero non sen antes dicirlle esta empresa licitouse na anterior legislatura. É que? Se me di que se levan sen pasar recoñecemento médico 14 anos, vostedes o sabían nos anteriores anos e podo devolverlle a mesma pregunta que fixeron vostedes no seu tempo cando ganou esta empresa a licitación na anterior legislatura e levaban 13, 12 ou 11 anos que me di vostede que levan sen recoñecemento médico. En todo caso, eu o que lles dixen as traballadoras nos detalles desta importancia era a nosa intención de intentar chegar co expediente de licitación a este pleno. É un expediente que ten que vir a pleno polo importe, evidentemente, tan elevado de diñeiro que supón. Temos o expediente aberto, os pregos feitos, entregados, presentados, e está en tramitación administrativa. De verdade que intentamos apurar todo o posible. De feito, como vostede pon de manifiesto, non era que acabara a licitación en xaneiro. Acabou en marzo. Ben, Prorrogada. en marzo. Estamos apenas 60 días despois. Prorrogada.
Sí, 60 días despois xa estamos co expediente aberto, cos pregos feitos e tentando leválo ao pleno o máximo posible. Non foi posible neste pleno, pois eu coido que poda ser no pleno seguinte. O máis rápido que podemos, en todo caso. De acordo? O cal tamén amosa que caducou un contrato e que en apenas 3-4 meses, xa lle digo 3-4 meses, podemos estalo licitando de novo, para que falemos logo de rapidez nas licitacións, como falábamos noutra parte do pleno, no terceiro punto da orde do día. Dito o cal, eu falei coas traballadoras, coñezo a situación, coñezo, evidentemente, que demandaron a empresa e que, lóxicamente, pois, moitos xuicios que tiveron coa empresa os gañaron, e o momento actual no que estamos nesta licitación, pois a recomendación ou casi punto era a maior rapidez, por favor, licitando, e ver logo que pasa coa posibilidade de que veña outra empresa, que subrogue o persoal e poidan cambiar esta situación, que sería a vía máis rápida para enmendar esta solución antes que, bueno, máis alá de meterse en procedementos con xulgados e demais coa empresa, pois que evidentemente son moito máis longos polo estado da xustiza. Así se lles trasladou e mostraron a súa conformidade. Entendo, evidentemente, que elas queran telo canto antes licitado. Eu tamén. Mire, esta empresa xa ten unha antigüedade desde que gobernaba o señor Castrillón neste concello, desde aquela. Que pasaría se esta empresa volve a gañar a licitación? Que medidas vai a tomar o concello? Porque se pode presentar e pode gañar. Para evitar estas situacións, aí está a importancia dos pregos ben feitos, e, de feito, por eso os pregos levan tanto tempo realizalos, porque poden incluir pois, certas memorias ou puntos pola situación da empresa, non só a valoración económica, que é moi importante, tamén podese valorar de outras maneiras. Lóxicamente, a intención facendo os pregos é que veña a empresa que veña, pero que veña a facer un bo servicio, a cumprir coa legalidade vixente, como non podería ser de outra maneira, e non consideramos que sexa moito pedir, senón ao contrario, é o mínimo, tratar os empregados e empregadas da empresa dunha maneira correcta. A importancia é pois, facer unha licitación que dé cabida a todo isto. Entonces o concello non ten nada que decir de como tratan as traballadoras. Está ben, dá igual. O Concello xa lle acaba de responder. Non lle ten que decir Usted... nada á empresa. Está ben. Non, eso tampouco é así. Coa empresa houve reunións e incluso a solicitud dunha reunión conxunta coas empregadas da empresa, coa algunha representación sindical e connosco. E as cousas siguen igual. Non foi nada produtiva. Eso é certo, que non foi nada produtiva, pero eso non significa que estiveramos quietos ou que non intentemos ou que non estemos presionando a empresa para que faga as cousas ben. Moitas grazas. Cantas persoas hai actualmente en lista de espera de axuda no fogar? Cal é o tempo medio dende a solicitude ata o inicio do servicio? E en relación ao decreto 2026-0309 do 21 de abril do 26, en relación a este decreto para a solicitude da Consellería de Política Social e Igualdade do incremento da aportación autonómica para servicios sociais comunitarios, que importe solicitou o Concello e que xustificación aportou? Si é así. Mire, eu agradezolle que me teñan alta estima coa memoria que teño, pero non lle podo decir tantas cousas de memoria. Non lle podo precisar nestes momentos cal é o tempo medio de espera. Era a última vez que estiven falando con servicios sociais a este respecto non era elevado, pero bueno, como todo era, sempre buscamos o mellor, e o mellor sempre é seguir mellorando, evidentemente, lle podo buscar o dato e darllo. Non estaba en todo caso mal. En canto a solicitude que se fixo, como vostedes saben polo decreto, porque así foi aprobado, a Xunta de Galicia pois abriu unha solicitude para aqueles concellos que quixesen mellorar o cofinanciamento que fai a Xunta de Galicia co SAF. Neste caso, pois aumentar a hora que estaba pois, a dar a Xunta de Galicia, se non lembro mal, a mellora era de 4 euros hora, se non lembro mal. Polo tanto, esa foi a mellora que se fixo por hora, que se traslada ao conxunto de horas total do Concello. Insisto que lle estou falando de memoria, pero, se non lembro mal, eran 4 euros hora. 4 euros hora. Ben, moitas grazas.
Que medidas se adoptaron para a recuperación e protección do cableado eléctrico nas zonas afectadas polo temporal Herminia, ali en Pedreiras e Camiño da Costa? Hubo unha reclamación, sabemos que, bueno, hubo que repoñelo, pero houve unha reclamación á aseguradora, ao consorcio de compensación, o sea, non se reclamou nada. Houbo expediente de reclamación, neste caso a aseguradora, porque se lle consultou precisamente por isto, toda vez que evidentemente había que ter a factura, os importes, e quedaba acreditado. En canto ao temporal, o que se fixo foi, evidentemente, o noso cableado do alumeado público reparalo nós, debido tamén á urxencia de ter un cable naquelas condicións, e tamén houbo cableado que foi responsabilidade da empresa que suministra a suministración eléctrica nos fogares. Ali, vamos a decir que había cables de todo tipo, non? Entón, sí que cabería non mesturar moito porque a maior parte do problema do alumeado ou do cableado correspondía, neste caso, á suministradora de electricidade, bueno, que é unha empresa daqui de Cabanas que ten, e que foi o que tivo o problema máis aparatoso, máis gordo. Nós, nese sentido, pois tivemos moitas menos incidencias. Moitas grazas. Queríamos saber tamén se está activado o plan contra incendios, se están desbrozando esas francas secundarias, que se está a facer? O Concello de Cabanas subscribiu o convenio coa Xunta de Galicia para as faixas secundarias e para os desbroces, e neste sentido pois continuamos coas tarefas que todos os anos por estas datas tiñamos que facer. Neste sentido, pois cabe recordar a importancia que o Concello presta aos desbroces e os expedientes de malezas. Creo que a vista está de calquera persoa que se poida dar unha volta polo Concello de Cabanas de cantas fincas e cantos expedientes están afortunadamente saindo adiante. Atopamos o do cementerio de O Peteiro, precisamente pois cuns eucaliptos que levaban tempo aí esperando para ser cortados e que foron cortados cunha execución subsidiaria. Atopamos en Vilar do Colo na entrada a man esquerda, pois pasando pois o que era a antigua Opel e meténdonos por debaixo do túnel da Estrada Nacional, a man esquerda, un monte de grandes dimensións que tiña grandes árbores e, ademais, ese pertencía, ademais, a outra administración pública, co cal aínda era peor. Atopamos o monte ao lado, ao carón do centro de saúde, que tamén foi desbrozado. Atopamos unha estrada xeral un pouco máis arriba, e, polo tanto, o que facemos é pois, darlle o maior apuro e continuidade posible a todos os expedientes de malezas que, afortunadamente, agora sí se están tramitando coa execución subsidiaria se é necesario. Moitas gracias pola propaganda. Pero non me contestou. Xa sabemos que a Xunta de Galicia, que en concellos de menos de 30.000 habitantes, creo, se vai facer cargo da limpeza das franxas secundarias. Están facéndoa? Xa, estamos a 27 de maio. Están facendo algo? Saben vostedes se están os tractores desbrozadores da Xunta de Galicia no concello? Evidentemente sabemos que agora mesmo non hai esta maquinaria, pero o que estou dicindo son os pasos, situacións que se están dando para a posta o punto de correxir as malezas e as faixas no Concello de Cabanas. Me parece que son pasos concretos expedientes, ademais concretos, os que eu lle estou citando para corrixir unha situación pois que é un grave perigo nos meses de verán, e o que lle podo trasladar pois neste momento. Sí, me parece moi ben que me diga o que están facendo, deixan de facer, pero non me contesta. A Xunta de Galicia de momento non empezou a desbrozar as frases secundarias, é o que entendo. É o que entendo, a 27 de maio. Bueno, xa me quedan poucas preguntiñas. Queríamos preguntar en relación, a ver se nos pode contestar, porque, bueno, a ver, igual non pode. Queríamos preguntar en relación a unha factura das que vimos por aquí, que traballos se levaron a cabo en relación a esta factura, por un total de 8.166,73 euros por 7 días, 8 horas en Cabanas. Que traballo é ese? Sei que é unha pala, sabemos, porque pon, é unha pala, que traballou 7 días, 8 horas ao día, 8.000 euros. Que traballo se fixo? Porque non hai memoria, non hai nada, explicación, nada. Me pode, acórdase? Home,
mo pon bastante difícil para sabelo de memoria, que quere que lle diga? Se non estaba no punto terceiro, pois non lle podo dicir agora mesmo porque non teño. Pero yo podo decir de quen é a factura. É unha factura dunha empresa de aquí de Cabanas que ten Sí, tractores, pero desbrozadores. evidentemente as facturas que entran aquí sexan desta empresa que eu, Hombre, por son... sospecha, entendo a que vostede me está intentando decir, Hombre, fai distintos traballos, varios, porque hai varias actuacións ao longo dos distintos meses, co cal non lle podo precisar neste momento cal é o traballo que fixo con unha factura que nin sequera teño diante. Estas preguntas... no, pero non a queren contestar. O sabe perfectamente que factura é. E sabe perfectamente os traballos que o Concello fixo. Eu Mandou agradezco facer. que pense que Sabe perfectamente. vostede pense que eu teño todas as facturas do No. Concello na cabeza, pero pero lamentablemente non Ya pasó é por así. WhatsApp, porque como WhatsApp lle funciona... Non se acabo de decir. Adiante. Traballos en Cabanas. Nada máis. Ah. Nada máis, traballos en Cabanas. Memoria, traballos en Cabanas. Ao mellor foi... Ya busco Claro. e explico, pero Non é que a busque. Vostede non evidentemente quere non a contestar. podo ter na miña No. cabeza nestes momentos. Non lle dá gana de contestar, porque non o propagan, non fai propaganda. Non. 8.166 euros, 7 días de traballo por 8 horas o día en Cabanas. 8.000 euros. E vostede non sabe en que se gastaron. Que me diga que non sabe onde van 100 euros arriba ou baixo, pero 8.000 euros, cuidado. Poido ter sospechas, pero insisto, é que hai varias facturas, incluso sí. dese mesmo provedor, que entran ao longo das semanas e ao longo dos meses. Eu, de cando é? Pois mira, Porque nin de sequera... outubro do ano pasado. Claro, eu entendo que vayan 9 meses, vostede pensa que con todas as facturas que entran aquí ao día, eu vou saber agora concretamente. Yo miro e lle respondo. Home, a mí se me poden escapar, e a calquera se lle poden escapar 50 euros arriba e abaixo. 8.000 euros, como non son seus, factura, paga e andando. Non é así, Vale. ni moito menos, e a vostede Non- fai un rato se lle estaba escapando que a licitación da limpeza de playas foi por 2 anos, que son uns cantos mil euros máis. Bueno, pero está ben. Despistes os temos. No, se me estaba escapando, sí, fácil, pero a pregunta era si... Son bastantes máis miles de euros ese servicio. Claro que son bastante máis... Eso teño claro. É que non se adapta o traballo ao prego. Jamais. Son bastantes miles de euros que non se adaptan aos pregos de condicións e vai en detrimento de outras empresas que se poderían presentar e non se presentan porque saben que esos traballos non os poden facer. Sin embargo, hai empresas que non os fan e se admite. E se admite. E non é culpa das empresas. É culpa de quen o admite. Neste caso, vostedes. Estou acabando. E teño un par de rogos. Lle rogamos que cando lle sobre un cubo de aglomerado, que a veces sobra, mismamente en frío, vayan a tapar os baches que hai na pista de acceso á escola laica, se fan o favor. Ese é un rogo. E logo temos outro. Sabemos que o camiño inglés é competencia da Xunta de Galicia, pero cando pasa polo noso Concello é competencia do Goberno estar atento ás incidencias e trasladar ao órgano competente as que sexan. Lle rogamos que vayan dar unha volta por Pedra do Couto e vexan a colocación das indicacións do camiño hacia Silveiras e lle den traslado ao órgano competente. Teñen que andar os veciños apañando a xente, aos peregrinos das Silveiras. En principio creo que vou a parar. Hai que deixar espacio para os demais. Moitas gracias. Moitas grazas con respecto ao segundo rogo xa está feito. Non, decía, decía a señora Rodríguez que con respecto ao segundo rogo que xa está feito porque evidentemente que non están correctas e salta á vista. Adiante, señor Romero. Moitas gracias, señor alcalde. Vamos a ver. Eu quero empezar por a historia desta factura. Se vostede non sabe, non ten por que saber, non ten por que recordar, pero se a factura pon un concepto, traballos en Cabanas, para presentar unha factura para un crédito, para unha modificación de crédito ou para un crédito extraordinario, ten que xustificar a súa relevancia ou a súa esencialidade. Non sabe que traballos en Cabanas se fixeron por 8.100 euros por unha empresa en particular contratada polo Concello
Non lle estou falando do ano 2020, estamos falando do ano de outubro de ano pasado. Conteme vostede cal é a esencialidade desas obras e por que, cando falamos de xustificar o porqué das facturas que se presentan a unha modificación de crédito ou a un recoñecemento extraordinario de crédito, como este é o caso, se entende que ten que... Vostede fala sempre de xustificar a urxencia e a necesidade, pero resulta que despois non sabe nin quen é o proveidor prácticamente, nin nos quere decir, porque eu teño claro que si o sabe, a que corresponden esas facturas. Calquer proveedor, ao que vostede lle diga, me ter que facer a factura indicándome todas as intervencións que fixeche, non terá ningún inconveniente. Factura actuacións en cabanas, como mínimo requeriría un informe de que actuacións son. Entón, que vostede diga que non ten memoria, que non se acorda todas estas historias, me parece moi ben. E que vostede venda todo o que fai, todo o que fixo mal o grupo tripartito cando gobernou, todo o ben que fai o grupo municipal do Partido Popular e a alcaldía, me parece estupendo, pero cada pregunta que se lle fai, a resposta é non sei. Sempre é non sei. Entón eu quero afondar un pouquiño máis na cuestión económica, que además sacou vostede, mas non era motivo deste pleno, pero vostede falaba das contas que vamos a ver mañá en comisión. Entón, a mí me gustaría preguntarlle, durante o ano 25, en esas contas precisamente, sabe vostede cantas resolucións contrarias a reparos suspensivos da intervención adoptou a alcaldía durante o ano pasado? Sabe? Bueno, pois se non me quere contestar, voulle contar eu. Teño o dato claramente. Mire, pois ni máis ni menos que por unha cantidade que supera o 56% dos gastos reais e modificacións de créditos que se fixeron o ano pasado. Unha cantidade bastante importante. Millóns de euros, vamos falar. E todas con reparos suspensivos, levantados polo señor alcalde. Non nos quere contar cantos foron? Pois que non nos lo conte. Pero a veciñanza ten dereito a saber que todas estas aventuras que conta o señor alcalde pues non son tan aventuras. Porque está traballando sin presupostos, contra a legalidade. Ni siquiera presentou os presupostos no ano 25. Está traballando a base de modificacións de crédito, que, por certo, superan o crédito inicial prorrogado nun 117,3% do crédito inicial prorrogado. Supoñen esas modificacións de crédito. Si eso é traballar baixo unha planificación e gobernar sobre un goberno aberto e cheo de transparencia como se lle enche a boca, pois vostede me contará que é o que pasa. Quería saber tamén, ou queríamos saber todos, cantas contratacións están sin facer, cantas licitacións están sin facer. Sabe o alcalde cantas están sin facer? Que sexan necesarias e esenciais, obrigatorias. A mellor non nos quere contestar. Sabe vostede dende cando está o abastecemento de augas e o saneamento sin licitar? Tampouco ten resposta. Bueno, tamén yo conto eu. Sabe dende cando está a recollida de residuos urbanos sin licitar? Tamén yo podemos contar. Falaba a miña compañera do SAF. Eu non sei se teño o dato mal interpretado aquí, pero a mí me sale que estaba vencido desde marzo do 25, non do 26. Estaba prorrogado xa desde marzo do 25, non o sei. Todas estas circunstancias nos fan pensar que vostede non ten nin idea do que está facendo no goberno. Porque todas estas cousas que di que fai, e todos estes traballos urxentes que di que fai,
que resulta que todos están soportados, basicamente, contrariando a legalidade vixente, que a transparencia non é, o exercicio de transparencia non é a cualidade do seu goberno, pois a mí me parece que vender aquí que ten superávit nas contas, que ainda me parece máis grave, porque vender aquí que ten superávit nas contas, que se trata de un goberno de estabilidade, cando está traballando a base de levantamento de reparos e modificacións de crédito, vostede que sabe de contas, creo que entende que isto non vai por bon camiño. A partir de aí, cada un que saque as conclusións de como traballan uns e como traballan outros. Está moi ben que o señor alcalde recorde, además trouxo unha lista grande, sacou aí moitos recoñecimentos de crédito do goberno anterior, pero non recorda as súas. Non recorda nin a primeira das súas, nin contesta a primeira das súas. Entón, aparte diso, tamén quería saber si algunha destas licitacións, que xa non son de agora, as augas, o tema de as instalacións eléctricas municipais, e todo este tema, tamén é por falta de tempo, porque claro, se falamos da auga estamos falando dun contrato que está vencido desde o 30 de 6 de 2020, se falamos de recollida de residuos está prestándose desde 2022 prorrogado. Conteme vostede se isto é por falta de tempo ou se realmente a licitación do contrato do SAF, que é moi urxente, que vostede hincha o peito para decirnos que en 2 meses xa preparo a licitación, está cando non está encima da mesa, claro. Si 5 anos ou 3 anos son tempo suficiente para preparar unha licitación. E queríamos saber, pois, que ten que decir o alcalde sobre todo isto. Logo seguiríamos preguntando. Conte. Cal era a pregunta exactamente? Despois da exposición que fixo. Pois mire, lle vou traducir en preguntas reais. Mire, cantas resolucións contrarias a reparos suspensivos tivo vostede no ano pasado? Mire, Cantas? volvemos ao caso anterior. No, cantas, dígame cantas. Eu lle pregunto cantas, non me diga... Non sei se podo falar, se nos respetamos mutuamente os turnos ou vai estar vostede falando mentre eu intento responder. Ben, eu agora estou falando eu e lle respondo. E logo volve a intervir vostede. Ben. Novamente lle volvo a decir, eu agradezolle a memoria que me estiman a preguntarme un dato numérico exacto sen ningún tipo de previo aviso. Por poñer un exemplo parecido, é como se eu lle preguntara, non sei, a señora Rodríguez, cal foi o importe do recoñecemento extrajudicial de créditos do ano 2022. Xa, pero quero dicir, sí, porque os falei eu no punto terceiro, pero ese tipo de datos hai que buscalos, hai que miralos, non son cousas que se teñen aí na cabeza que se atopan. Polo tanto, non lle podo dar un número preciso, se quere yo busco, porque para eso temos aquí a labor administrativa. Pero vir a preguntar un número exacto dun ano 2025, a ver, se o sei ou non o sei, pois permíteme que lle diga, pois yo teño que mandar por escrito porque non me sei o número. As valoracións cuantitativas xa as fixemos nas anteriores, na anterior pregunta coa señora Rodríguez, e non sirve para moito. Faga a súa exposición, eu se lle sei contestar yo digo, se non, lle remito a resposta, pero evidentemente andar preguntando polo ano 2025 cantos foron os números de non sei que, pois comprenderá vostede que non teño dato na cabeza. Se é un dato un pouco xenérico, algunha cuestión sí, eu creo que atado agora en rogos e preguntas
fomos respondendo casi todo o que se pode se intenta. Moitas preguntas, por non decir todas as que fan vostedes, son aquí sin ningún tipo de previo aviso, nin metelas por escrito como se fan noutros concellos. Eu non teño tampouco nada que decir, pero evidentemente se pode responder o que se pode responder. Ten vostede o turno. Se me permite, señor alcalde, eu teño presentadas persoalmente no nome do grupo municipal dende o mes de novembro, se non recordo mal, 15 preguntas por escrito que tampouco foron contestadas. Cando van a ser contestadas? Está vostede incumplindo claramente o ROF e non os contesta. Entón non me diga vostede que é unha cuestión de que lle preguntamos aquí e non ten os datos, porque ademais o número de reparos suspensivos, que non lles vou decir porque non me dá gana, pero que os teño eu aquí, igual que yo estou dicindo canto é o que representa o seu presuposto en reparos suspensivos, porque teño o traballo feito, non son tan grandes para saber, nin para decirme son 10, son 8 ou son 20. Non lle pido o número exacto, pero diga algo, non di, porque non quere decir. Ahora, traer unha lista de todos os decretos de levantamentos de suspensivos da legislatura pasada, de eso sí que se acordou, cara. De eso sí, e tiña moi claro, Teña moi claro, enseñaba aí as facturas, que tamén podemos facer nós, Cantas facturas ten vostede nesta rectificación de crédito extraordinario? Da luz, cantas ten? Eu digo 162 facturas, sin pagar, por 40 e pico mil euros. Entonces non me conte nada. A partir de aí, insisto, fixen 15 preguntas no mes de novembro por escrito. Por que non se respostaron esas preguntas? Esa é a seguinte pregunta que fai. Vale. Na seguinte pregunta que vostede fai, están todas, pero faltan dúas, donde vostede busca un dato preciso que, houbo que consultalo ou miralo incluso na máquina que xestiona o control do aparcadoiro e solicitouse axuda incluso a empresa que instalou porque, son datos que non son fáciles de achegar para que non lo pudera facer. Iso foi o que provocou a demora importante para que viñeran a mirar os datos, dado que é un programa moi específico que, hai que saber manexalo, pero serán respondidas. Bueno, esperemos que sexan antes de que cheguen as eleccións, porque por este camiño pois non vamos ben. Vamos a ver. Hai aquí un dato que me resulta curioso, que non, a verdade é que aquí sí que é unha cuestión que eu non teño moi clara. No decreto 2020-2026 sobre autorización de rodaxe cinematográfica no Pazo de Riobó, faise constar que se lle cobra unha taxa de 80 euros pola utilización de espacios públicos durante 5 días. Non se explica un pouco a magnitude da afectación e demais. Entón, eu lle pregunto cal é a base normativa para fixar esa taxa de 80 euros, se foi a normativa fiscal a que se fixo, se ten algún epígrafe en concreto que se dedique a este tipo de cousas. Descoñecemento, pero que me chama a atención que por ocupar o espacio público durante 5 días nun rodaxe que ten como moita logística e moita historia, que se lle cobraron 80 euros, me extraña. Quero saber si efectivamente que criterios se seguiron para ese... Para eso seguiuse o criterio, dado que a empresa solicitou unha ocupación de vía pública nunha ordenanza do Concello de Cabanas de ocupación de espacios públicos, ben recollida a taxa que hai que aplicar en función da solicitude que se faga. É certo
que neste sentido a ordenanza podería mellorarse un pouco porque non lle dá moita importancia a cantos metros ou cantos días este. Por lo tanto, vou poñer un exemplo que non é literal, que por exagerarlo un pouquiño. Case daría igual pedir 1 metro cadrado durante un día que pedir 30 metros durante 30 días. Bueno, non é tan así, non? Pero a ordenanza non recolle esa proporcionalidade dunha maneira que se podía mellorar un pouco e nese sentido pois xa nos foi trasladado a necesidade de facelo. Mais alá deso, a ordenanza está nestes términos e aplicouse en función do que a empresa necesitaba de ocupación de vía pública. Como o rodaxe tiña lugar no interior da propiedade privada, non aplicaba a ordenanza de gravacións en espacios públicos, que sería unha ordenanza completamente distinta. En este caso, solamente depositaban vehículos e demais material cinematográfico. Moitas gracias pola resposta. A ver cando que pode contestar. Isto se acordaba, Desto sí, pois desto me acordaba, desto yo podo decir. O Gallá poidera responderlle así a todo. Bueno, e xa casi rematando, vale? Porque non lle quero... Os demais grupos están aquí esperando tamén para preguntar. Tamén outra curiosidade que non me queda claro, simplemente, no decreto... Hai dous decretos, o 388 e o 398 do 26, que son dúas licencias urbanísticas da empresa Naveiras e Mascaró, non? Son exactamente pola mesma cuantía, entón, bueno, pues, non teño moi claro si son dúas actuacións independentes ou si se trata dunha duplicidade documental ou é o mesmo expediente ou... Tratouse dun erro documental que viña nun papel, é certo que, bueno, non tiña moita importancia, pero dado que a licencia pois, é un documento que logo polos anos evidentemente lle constitúe unha importancia, decidiuse que era mellor pois, corrixirlle ese error e achegale a copia actualizada para estar curados en salud. Bueno, pois moitas gracias. Alégrome que vai recuperando a memoria, señor alcalde. En principio, penso que vou pasar o turno xa. Non vamos a preguntar nada máis. Señor Varela, adiante. Moitas grazas de novo. Ben, recentemente publicouse unha proposta de modificación do trazado do Camiño Inglés polo noso Concello e queríamos saber se o Goberno municipal realizou algunha alegación. Examinamos o seu estudo e sí, a nosa intención é, evidentemente, presentar algunha alegación, pero falando cos servicios técnicos do Concello pois, para ver como se pode encamiñar, dado o novo trazado e bueno, as fincas as que afectaba. E teñen en calendario cando remata o prazo de presentación de alegacións? Solicitamos igualmente en canto saíu unha prórroga. Nos dixeron que non había problema, que en ese sentido pois o importante era que contasen coas maiores achegas posibles de todas as partes. Evidentemente, nós centrámonos no término municipal de Cabanas, en canto o expediente sí que é verdade que abranguía un montón de concellos por aí adiante. Está ben sabelo, porque teño entendido que o prazo ordinario xa tiña rematado. E queríamos saber se consideraron facer algunha alegación ao respecto de que non se considere creo que o maior problema de seguridade viaria que é o cruce con Nacional 651 nunha zona limitada a 90 no que os peregrinos, as peregrinas, pois teñen que cruzar 3 carrís. Non sei se teñen pensado alegar por ese motivo. A ver, eu entendo que esa solicitude, que está moi ben feita, en todo caso, é unha solicitude que teríamos que facer de maneira separada. Por qué? Porque este período de exposición pública, esta alegación, corresponde á modificación do trazado que están realizando, neste caso, pois, nas inmediacións do polígono de Vilar do Colo. Ir a indicarlles un tramo bastante adiante que non está relacionado coas obras propiamente, dirán sí, pero o que estábamos expoñendo era esta modificación. Polo tanto, faga vostede unha solicitude con respecto ao que vostede quere porque non está relacionado directamente coas obras que les están expoñendo ao público, que non quita razón á solicitude feita, pero non é
obxecto desta exposición ao público que están facendo nun lugar completamente distinto. Ben, bueno, nós consideramos que os cambios no trazado do camiño non é algo que se faga pois, moi a miúdo, entón, bueno, creo que non está de máis recordar que, aínda que non este explícitamente no proxecto presentado, pois que ben facer esa cheo. Ben, outra pregunta. Vimos que desde hai algún tempo pois, falta o vehículo de protección civil. Nos gustaría explicar que pasou con el. Houbo que cambiarlle os discos, as pastillas de freno e as rodas, e a propia agrupación civil pois asumiu esas tarefas. Bueno, mas iso é unha cuestión que o fan no momento, é dicir, eu recientemente a un dos meus coches particulares tiven que cambiar os discos e as rodas e foi cuestión de 2 horas. Entón, non sei se iso justifica que non teñamos o coche, porque creo que xa hai bastantes semanas que non está disponible o coche de protección civil. Ninguén dixo que non o tivéramos, nin que non estivera disponible. Igual é que non está nese punto concretamente, pero non significa que non este. E pode indicarnos entón onde está, porque non está nin na base da agrupación, nin na porta do Concello. Nos pode dicir onde está ese vehículo? Pois, mira, agora mesmo a ubicación de hoxe non ya podo decir. Eu sei, evidentemente, que a agrupación de protección civil é o que se fai cargo dese vehículo porque son eles os que o manexan, os que son responsables. A última información que teño, que xa fai uns días, era que o vehículo estaba listo e penso que recollido do sitio onde se fixo a reparación, pero non lle podo precisar neste momento o sitio onde está. En todo caso, o vehículo estaba xa en condicións. Moi ben, pois, se lle parece, apunta a pregunta para respondernos ao seguinte pleno, para indicarnos claramente cantos días ese vehículo estivo no taller ou onde está. Porque, bueno, creo que é bastante relevante o descontrol manifesto que hai neste Concello desde que gobernan vostedes co parque móvil municipal. É dicir, que non saben onde están os vehículos a nome do Concello. Bueno, revíseno e, por favor, respóndanos no seguinte pleno. Falando tamén de protección civil, vimos que comentaba recentemente que había un operativo previsto para o eclipse do 12 de agosto e nos gustaría saber en que consiste ese operativo con protección civil que teñen vostedes xa traballado e tamén o operativo que teñen previsto para San Xoán. O operativo no caso de Eclipse non é só para a protección civil, senón que se conta coa colaboración e axuda solicitada tamén por parte do Concello de Cabanas ante a Garda Civil e tamén o destacamento de tráfico, así como evidentemente a Policía Local do Concello. Neste sentido, o que trasladan dende delegación e subdelegación do Goberno é que para o día do Eclipse espérase unha alta afluencia de xente. Evidentemente, isto todo está por ver porque logo pode vir unha semana de choivas e xa non hai nada, evidentemente, porque xa se sabe 3 días antes que non vai haber eclipse nin se vai poder ver. Pero sí que esperaban moita xente porque nas Rías Baixas, provincia de Pontevedra, norte de Portugal, a xente xa non vai poder ver o eclipse completo, non? Entón, é unha oportunidade que van ter para a 1 hora, 2 horas de coche poder poñerse por aquí, sexa aquí ou sexa nos concellos veciños, e presenciar un acontecemento pois, que normalmente non vai suceder en moitas décadas. Polo tanto, a expectativa é máxima, máis alá xa de xente que viaxa polo mundo adiante perseguindo este tipo de fenómenos. Poñan como exemplo, pois nun caso en Francia que houve recentemente que houve un atasco de consideracións importantes nas autoestradas no momento de saída. Estáse evidentemente coordinando, o primeiro que hai que facer para coordinar, como non pode ser de outra maneira, é ver os medios cos que contamos. Lóxicamente contamos con Protección Civil, lóxicamente contamos con Policía Local, queda por determinar cantas efectivos ou patrullas da Garda Civil e do Destacamento de Tráfico poderemos ter e a partir de aí pois, o operativo de sincronización entre todos para asegurar unha saída e unha entrada importante neste caso no noso Concello. Destaco este como algún outro que hai cercano na Bisbarra, porque son os que ao final teñen pois a entrada e saída da autopista e, polo tanto, poden canalizar un maior volumen de vehículos. En relación a San Xoán, que me indicaba vostede, intentarase seguir o mesmo operativo pois do ano pasado,
e intentando dar resposta ás demandas que hai. No ano pasado contamos tanto con Policía Local como con Protección Civil. A nosa intención este ano é volver a repetir, ver as necesidades que temos, a partir de aí, pois, darlle demanda para que a noite transcurra sin incidentes. Moitas grazas pola explicación do protocolo da subdelegación do Goberno, pero como vostede dixo, iso é algo coñecido da subdelegación e é coñecido que vai haber unha coordinación cos corpos de seguridade, Garda Civil, Policías Locais, Protección Civil. Eu o que se preguntaba non era iso, que ese protocolo da subdelegación do Goberno é coñecido e público, senón polas declaracións que puxo vostede nas contas oficiais do Concello, no que decía que tiña preparado un dispositivo de protección civil a nivel local. Entón, nos preguntamos en que consiste a aportación do Concello de Cabanas en canto a efectivos mesmo de protección civil. Se o teñen cuantificado, teñen traballado ou non. O que decía a publicación é que Cabanas iba a contar cun dispositivo especial para esa data. A cuantificación exacta do número de efectivos, onde, como e donde, aínda estará por precisar e por dar a coñecer. O que non está en dúbida é que o vai haber. Usted é experto en vender ilusión. Desde logo, porque sen vehículo de protección civil, a ver que dispositivo temos. Non? Bueno, outra pregunta. Recentemente o Concello de Cabanas emitiu un comunicado de prensa oficial no que facía graves acusacións aos grupos da oposición, vulnerando o que poderíamos considerar todos os principios e límites da neutralidade que se presupón a institución que vostede goberna neste momento. Queríamos saber quen elaborou dito comunicado, si persoal do goberno directamente ou algunha empresa ou profesional que teñan contratado para a comunicación. Vostede sabe que non hai ningunha empresa contratada para a comunicación no Concello de Cabanas, co cal, que máis quere que lle diga? De acordo, moi ben. Pois deberían de revisar porque hai persoas que nas súas redes profesionais poñen que levan a comunicación do Concello de Cabanas. Entón, bueno, pues igual podemos facilitar esa información porque hai xente que está suplantando, digamos, dicindo que ten contratos ou acordos de comunicación co Concello de Cabanas que vostede me está dicindo que non os hai. Eu coido que pode confundirse coa elaboración de cartéis para festas, eventos e demais, ante o cal sí que acudimos a algún autónomo ou empresa, se facía, se ven feito dos anos, e que esa, voulle dicir empresa, prepara o cartel e poida preparar o texto que poida sair, non as redes sociais. De acordo, pois facilitaremos esa información para que se poñan en contacto con estes profesionais para que digan que non usen o nome do Concello de Cabanas como cliente. Poden decir que son proveedores de contido en tanto comunicación en redes sociais e notas de prensa. Ninguén alleo a este Concello ten acceso ás redes sociais do Concello de Cabanas. De acordo, grazas pola resposta. Ben, sobre a limpeza de rexistros, vostede presume moitas veces ao longo destes últimos meses, non, das supostas limpezas de rexistros, que non negamos, non, que non as hubera, como as hubo durante todos os mandatos, pero non houbo máis que ver nos últimos episodios con unha choiva medianamente intensa. Os problemas repetíronse nos puntos habituais do Paseo da Madalena, pero tamén noutros puntos, na Avenida do Areal, na Avenida de San Martiño, entre outros moitos. Calquera que poda ver, máis aló da praia, que efectivamente se veu ali o persoal facendo limpezas, o certo é que os rexistros municipais na maior parte dos camiños contan con flora propia, que sale para fora, non hai máis que darse un paseo. Que nos poden contar destas limpezas de rexistros? Pois evidentemente que as limpezas de rexistros fanse, vostede mismamente na súa pregunta estaba vendo que efectivamente veu alguén facelas, co cal se veu alguén facelas eso que non andara perseguindo a cuadrilla, co cal quere dicir que coincidiu en algún punto e, polo tanto, estaban a facelo. En relación a ese episodio de medianamente intensas choivas, ou sexa, intensas, porque foi bastante intensa a precipitación, mire, nós non estamos contentos con que se inunde eso, non o aceptamos e non nos gusta,
e aspiramos a que non sexa inundado ningún día no ano. Dito cal, no último ano, se por exemplo colle vostede dende maio do ano pasado, o episodio de inundacións debaixo da ponte do ferrocarril na saída desa estrada é de 2 episodios. 2 no ano. Nos parece ben? Bueno, nos parece evidentemente que reduciuse, eso é verdade, pero aspiramos a que sexa 0. Haberá que seguir mellorando, haberá que seguir traballando en ter mellor o lugar. Non fallou o sistema, é dicir, as bombas tiñan electricidade, as bombas estaban traballando, a auga saía, únicamente pois a intensidade de choiva provocou que tivera que ter máis tempo para evacuar o auga, pero o que a bomba estaba traballando. Non era que non estivera sin electricidade ou que a bomba estivera estropeada ou algo, co cal, pois, novas medidas haberá que tomar. De aí tamén a moción que presentábamos neste punto do pleno solicitando pois que a Deputación da Coruña non xa o faga eles, sino que polo menos colabore no mantemento pois dese punto crítico dunha estrada que neste caso pois súa e que eu solicitamos a colaboración pola súa parte para facelo e o que motiva a presentación desta moción. No resto do Concello, evidentemente, pois houbo algunha incidencia moi menor con respecto a outros anos. Afortunadamente, a pesar de que a choiva foi bastante intensa, pois non houbo que lamentar grandes incidencias nin malestares, e o que vamos seguir é facendo e mellorando para que non teñan lugar. O sea, aspiramos a que non teñan lugar este tipo de episodios. É difícil, pero neso estamos. Eu, en todo caso, coido que a xente dase conta e a xente ve que non teñen lugar o mesmo número deste tipo de inundacións ou asolagamentos que antes, e iso a xente o ve. E esperamos que o siga vendo, e esperamos que sigan vendo melloras neste eido. A xente ve, como vimos nós, que efectivamente fixeron limpezas na zona do Paseo da Madalena, pero non no resto de zonas do Concello, e así tamén nos lo traslada, e así tamén o vemos nós. E as inundacións, por moito que vostede diga aquí, calquera veciño e veciña sabe que se siguen producindo nos mesmos puntos que se viñan producindo. Falei os que nomeei antes, podo falar tamén de Vilar do Colo, onde pasa o río por riba da estrada continuamente. Entón, bueno, o deixo aí para que en vez de tanta publicidade apliquen e traballen. Porque poñer, como puxeron uns palés debaixo do paso peonil, debaixo da ponte, non é dar solución aos problemas de inundación. E falando de limpezas, tamén queríamos, e falando tamén de Vilar do Colo... Permítame, por alusións, responderlle. A pesar dese relato catastrofista, cabe destacar que, por exemplo, este inverno non houbo que a auga do río pois fora por enriba da ponte da estrada autonómica da Xunta de Galicia, como pasou nalgún episodio anterior. Senón que esta vez, todo o inverno, a pesar de que choveu, e choveu ben, por certo, foi a auga sempre por abaixo. Tamén está o camiño da costa, por onde houbo visitas e sei que ata onde eu sei, sen ningún tipo de queixa tras as actuacións que fixo o Concello de Cabanas alí, que amosaron que non houbese ningún problema nestas recentes inundacións. Falado coa xente dali. Polo tanto, pois sí, queda traballo por hacer, non o poñemos en dúbida, pero iso non significa que non estemos mellor que antes, como atestiguan os propios veciños e veciñas. En relación aos palés, e novamente por acabar, os palés non os puxo o Concello de Cabanas. Se lle pode dar as voltas que lle pode vostede querer dar, de verdade lle digo que non foi ningún empregado nin empregada do Concello de Cabanas o que puxo ali eses palés. E, afortunadamente, ali a situación tamén vai mellorando tras a instalación desa bomba de achique. Adiante, por favor. Pois non os puxo o Concello de Cabanas, non sei que fan ali 4, 5, 6 meses despois, os palés tirados. Non pasa o persoal municipal por aí para retiralos, porque siguen debaixo da ponte. Entón, vostedes aceptan que a xente deixe palés tirados nun paso peonil, que xa tampouco é que sexa moi ancho, e ni siquiera o recollen. Non nos conte contos. Ben, máis alá da non limpeza de rexistros, tamén queríamos poñer o foco nas rozas en Vilar do Colo. Antes falaba vostede
presumía de que se limparon fincas en Vilar do Colo, pero o que non pode presumir é da limpeza dos bordos das estradas que pertencen ao Concello de Cabanas en Vilar do Colo. De feito, nesa estrada que se comparte a cachos entre o Concello de Fene e o Concello de Cabanas, vese claramente o mantemento na zona do Concello de Fene e o mantemento na zona que pertence ao Concello de Cabanas. Entón, iso xa sería casi un rogamos que fagan o favor de rozar ben no entorno de Vilar do Colo. Seguinte pregunta. Antes, por podemos. alusións novamente, eu entendo que por desbroces en Vilar do Colo vostede está falando pois das beirarrúas propias do polígono e máis concretamente a vegetación, vamos dicir que non sae do cemento, co cal sería da franxa que hai entre os muros e peches das empresas e a propia beirarrúa onde comeza, que sería de aí onde sae a vegetación e invade a beirarrúa. Quero pensar que iso é o que vostede se está referindo, porque no medio da beirarrúa non vai sair nada, evidentemente. A aclaración é esta, porque vostede saberá, ou espero que así sexa, que en Vilar do Colo existe un ente, que é o ente de conservación e mantemento dos propietarios do polígono de Vilar do Colo, e esa franxa de vegetación é cousa do ente e dos propietarios o seu mantemento. O Concello de Cabanas, evidentemente, debe manter a beirarrúa, así como a calzada e lugares de aparcadoiro, pero non esa franxa de terra que linda entre a beirarrúa e os peches das empresas e debe ser o ente do polígono de Vilar do Colo o encargado de mantela. Non o Concello de Cabanas, según ven nos estatutos e nas normas do polígono de Vilar do Colo. Sen máis, era unha aclaración. Bueno, pois por seguir coa aclaración, tamén é potestade dos propietarios ou propietarias manter as súas sebes e o Concello pasa o tractor facendo rozas limpando as sebes particulares. Entón, bueno, pues aclaren iso, porque igual que o fai en fincas particulares, a beira dos camiños tamén o pode facer en Vilar do Colo. Outra cuestión, anunciouse recentemente o dragado no esteiro do Eume por parte da Xunta de Galiza. Os mariscadores do esteiro puxeron sobre a mesa as consecuencias que pode ter nas mareas, non? Especificamente na zona do Fabal e tamén na propia praia da Madalena. Non sei se interesaron por este tema, se teñen algunha información que nos poidan trasladar. Non temos información nova, pero sí que nos interesamos por este tema e, de feito, houve unha reunión coa Cofradía de Pescadores neste Concello para interesarse tanto por este como por outros asuntos que eran de interese para o sector, algún deles, ademais, que consideramos moi interesante, no cal, damoslle o seu apoio e reiteramos as súas solicitudes que fixeron, porque, ademais, que son de lógica noutros eidos que falaron. Ben, imos coa pregunta meme. A pregunta fixémolo onte. Hai un mes anunciaron a bombo prato que o amaño do barco pirata do Parque do Areal. 2 anos e medio, por certo, despois das nosas recorrentes denuncias sobre o seu estado. Segundo o que publicaron nas contas oficiais do Concello, os traballos estaban cuantificados en 8.000 euros e incluían a desmontaxe de pezas, a limpeza da estrutura, a renovación de diversas partes, novas cordas e a reposición de elementos de seguridade e ancoraxe. Mais aló dese encintado, que estuvo aí un mes desde que vostedes publicaron hasta que se fixo realmente algo, que foi onte, xa lo digo eu, xa lhe respondo, foi onte cando se fixeron esos traballos, a un día do pleno. Puidemos, como usuarias que somos dese parque, puidemos ver que todos estes traballos que se prometían neses 8.000 euros reducíronse a cambiar unha plancha do chan, non se cambiaron as cordas, non sei se as cobraron e as van pagar nesa factura porque non se cambiaron. Por certo, deixaron todo os restos de tablillas que cortaron tirados por debaixo do parque, cheos das tillas, unha desfeita. Un traballo feito, supoño que a última hora porque había pleno. Que nos poden contar desta actuación? Eu creo que xa contou vostede bastante. Non sei cal é a pregunta exactamente, máis alá de indicarlle. Vostede está facendo referencia a unhas actuacións de onte. Dame a sensación de que está presupoñendo que hoxe non deben de estar ali ou que a actuación xa está acabada.
Poderían estar hoxe pois cambiando esas cordas que vostede mencionaba agora mesmo, porque de hoxe para onte, pois 2 días consecutivos facendo unha actuación non parece nada descabellado. O cal, eu lle diría pois un pouco de prudencia, espere uns días a ver que efectivamente acaba a actuación, logo se lle parece mal ou ten algo que criticar, adiante. Pero unha actuación que comenzou onte e xa está hoxe, presupoñendo, nin 24 horas despois, que xa non era todo o que anunciamos ou todo o que dixemos, a mí me parece un pouco precipitado, a verdade. Presupoño porque, bueno, efectivamente, como se anunciaba nesa publicación, o barco encintouse para que as usuarias pues, non puderan, as nenas e nenos deste concello, non subiran ao barco. E iso é lógico que o fixeran porque non se podía subir. Era un perigo para as nenas e nenos. Pero antes xa non estaban postas as cintas. Entón, como calquera usuario do parque, se non hai as cintas, é que é seguro montar o barco, entón se supón que están as actuacións rematadas, porque se non remataron, despois de ter un mes o barco encintado, o normal é que continúe un día máis. Total, un mes e un día non será exactamente igual. Se non remataron as obras, non entendo por que non está encintado, porque estaba todo o baixo do parque e o propio barco cheo das tillas. Que as recollemos, por certo. Se quere, traio tamén. Porque o nivel de chapuzada que se fixo ali nun lugar que usan nenos e nenas é digno de mención. Entón, bueno, esa é a puntualización que queremos facer. En todo caso, xa lle digo que eso está por ver no sentido de que poido sacarse, o preguntarei, pero poido sacarse o precintado porque o que motivaba ese precintado urxente pois fora totalmente subsanado e a maiores quedase todavía algunha tarefa por realizar, pero que non fora obxecto do precintado, como poido vir alguén por ali levantar o precintado, como teñen feito 20 veces, diante de nós, vostede o sabe perfectamente, cando pois no seu momento pois, precintaría algunha cousa, ante as moitas faltas vamos decir, de civismo de moita xente que rompe o precinto prácticamente diante dos nosos fuciños. Co cal, habría que velo. Sería moita coincidencia. En todo caso, as tillas de 20 centímetros, bueno, creo que non eran nin unha, nin dúas, nin 4, nin 5. Creo que non deberían estar ali. E falando dese parque, vimos que tamén retiraron o balancín que estaba roto no canto de Amañalo, co que o parque vai quedando pouco a pouco sen xogos. Teñen previsto facer algo? Van a esperar a subvención que solicitamos á Deputación da Coruña? Non, a nosa idea é ter o parque, por suposto, nas mellores condicións posibles. Vostede mismamente xa fixo referencia a esta subvención do POS da Deputación da Coruña que vai renovar algúns xogos e, mentres tanto, pois intentaremos pois, ter ali o maior número de xogos posibles na mellor calidade, garantindo, por suposto, sempre a seguridade dos mesmos. Neste sentido, pois o Goberno continúa traballando na mellora dos parques, como vostede dixo, este xa foi en proxecto do POS en febreiro deste ano, recentemente acadamos unha subvención de parques naturais pola nosa pertenza ás Pragas do Eume que nos vai permitir poñer en valor novamente e mellorar o parque que está diante da escola de Irís e a nosa intención evidentemente é logo continuar co resto dos parques, por exemplo, pois o situado ali no Camiño das Modias preto de Entraleira, permitindo así pois telos todos. Evidentemente sabemos que todos non se poden ter á vez, pero é son unhas actuacións importantes que pouco a pouco pois llevamos dando continuidade a medida que van aparecendo pois distintas subvencións que nos permiten acadalas. Daquela pode confirmar que ten previsto facer algo no Parque de Entraleira das Modias e no Parque de Pera do Couto, porque ambos os dous pois acusan falta de mantemento, especialmente o das Modias, que xa levamos denunciado o estado pois grave dos xogos. Sí. De feito, son os seguintes que xa están en estudo unha vez que a actuación para os anteriores pois xa está en marcha. Ben, outra pregunta. Nos consta que existen varias solicitudes de limpeza de ríos no que compete ao Concello polo estado da maleza. Teñen previsto executar algún traballo nas concas dos ríos e en que prazos? Os
Prazos, sí que temos previsto executar estes traballos. De feito, pois, no ano pasado 2025 non, pero a finais, non finais exactamente, eu creo que foi en outubro de 2024, fixose xa unha limpeza dos ríos, e a intención agora novamente é repetir a mesma, pois ampliando evidentemente o mantemento. O único é que evidentemente, visto o lugar, vistas as actuacións, sempre se busca pois, que haya, sexa na época estival, porque é onde maior comodidade para o desemprego destes traballos se poden realizar. Evidentemente, cun cauce dun río que teña moita auga, pois é moito máis complicado. Polo tanto, o que o persoal técnico nos indica é que a época idónea para realizar estes traballos é pois, no tempo de verán e incluso setembro ou outubro, porque son cando se pode realizar. Ben, sobre a limpeza da praia, nos sorprenderon unhas declaracións do alcalde na que comentaba que non limpaban a praia antes do verán porque era caro, bueno, decía 8.000 euros, creo que decía, e que se ia volver a manchar antes do verán. O que nos contrasta bastante, non, cas declaracións que facía vostede antes de ser alcalde, cando sí se facían estas limpezas antes de Semana Santa, e vostede pintaba un concello que, bueno, estaba super abandonado. Eu non sei se está vostede orgulloso da imaxe de abandono que ten hoxe en día pois, a praia da Madalena e o Piñeiral, onde hai ervas que tapan moitas das mesas que hai ali instaladas. Eu creo que, claro, a ver, eu non llo dixen a vostede, non dixen eso tampouco, polo tanto, eu coido que igual estábamos xogando o teléfono roto e a mensaxe malinterpretouse. O Concello de Cabanas, por suposto, que quere ter a praia limpa, e de feito non é certo o que di vostede, porque esta semana están, e se vostede dá unha volta onte ou hoxe por ali, pode atopar que se está desbrozando o Piñeiral, pode atopar que se estaba poñendo a punto os aparcadoiros, pode ver que se estaban poñendo a punto os servizos de tempada, e polo tanto o lugar estáse acondicionando unha vez que pasou o inverno. Coa praia pasa un pouco o mesmo. Evidentemente, a limpeza da praia vaise limpando. É certo que este ano temos moitos residuos, moito máis que o resto de anos, un porcentaxe bastante elevado. Tamén é certo que tradicionalmente faise unha limpeza na medida no que se pode, pero a partir de San Xoán, dado que hai que limpar novamente toda a praia con todas as fogueiras e luminarias, é cando logo queda, vamos a decir, permanentemente o servizo de limpeza de praias aí posto. Nestes momentos xa vaise limpar a praia, vanse retirar residuos e, polo tanto, estará acondicionada nos vindeiros días. Polo tanto, eu creo que non dixen eso tal cual vostede o está manifestando así, que poido haber un malentendido pois no mensaxeiro. Pode ser, eran as súas palabras na prensa. Outra pregunta me empezaron onte. Horas eran de que a finais de maio se puxeran a limpar o entorno da praia. Ademais, tiveron a sorte de que a xente, pois, durante todo o inverno se dedicou a ir apilándoles o lixo, porque de feito hai casi luminarias montadas para San Xoán, porque están ao longo de toda a praia, pois a xente que, seguramente moita xente que incluso recolle lixo, pois tamén foi apilándolles o lixo para facilitar ese traballo. E nin así foron capaces en todo o inverno de facer unha única retirada que consistiría en meter o tractor e recoller xa só o que está apilado. Xa non tiñan nin que facelo vostedes. Ben, queríamos preguntar tamén sobre diversas obras ou problemáticas que vemos no Concello. Por exemplo, esta rotura que temos aí na beira rúa da Avenida do Concello, aí abaixo na curva. Non sei se está previsto en algún momento que iso se amañe ou vai quedar así para sempre. Non está previsto que se amañe. Vostede sabe que iso é froito pois dunha obra particular, están dados os partes ao seguro, está en tramitación administrativa para realizalo. Eu sei, evidentemente, que está dado o seguro, que vai ser, neste caso, o seguro pois da empresa responsable o que vai a ter que correr cos gastos, está en vías deso. Ben, queremos preguntar tamén por ese afundimento que ocorreu un pouco máis abaixo da saída do camiño tras da vila. Queríamos saber se está relacionado co afundimento da estrada uns metros máis arriba. A apertura de atrás da vila corresponde pois a un problema
a empresa responsable do abastecemento e saneamento de auga do Concello estivo ali traballando porque debía ser unha fuga, pero bueno, unha fuga afortunadamente illada nese punto. Ben, queremos tamén preguntar pola execución do proxecto de mellora ambiental do Mineral da Madalena, porque, bueno, entre as actuacións hai uns novos puntos de luz, a empresa adxudicataria fixo unhas bases de formigón cuns cilindros, onte a noite pois, estaban acesas as luces e se podía comprobar que hai varios desas bases que xa están rotas antes incluso de que remate a obra. Non sei se están facendo seguimento, se a empresa ten coñecemento, se o van a solucionar. Sí, hai un seguimento e vaise solucionar evidentemente. Non é a base partida pola metade, en todo caso, responde máis ben no momento de facer a instalación ou perforación dos ferros para a anclaxe das balizas. Eu vin 3 ou 4 e, en todo caso, pois estálle reclamado para que empreguen o material necesario e a repoñan na súa totalidade. En canto ao apagado, vamos decir, do alumeado público, pois entendemos, e así nos explicaron, que estiveron a facer algunha proba co alumeado pois non o deixaron correctamente despois unha vez finalizada a xornada laboral. Agora xa estaba reparado. Ben, despois da segunda crise do goberno, non, coa reestructuración, non, de concellerías, bueno, pues nos queda, creo que algo simbólico, non, un grupo municipal, un grupo de goberno de 5 concelleiros homes, non, que, bueno, iso tamén é algo que coidamos que deberá chamar a reflexión, non, dun partido político que se presenta unhas eleccións de como fai unha candidatura, porque a verdade é que no ano 2026 que os 5 concelleiros dunha agrupación sexan todos homes deixa moito que desexar, pero deixando iso que é unha cuestión de partido do Partido Popular neste caso, nos gustaría saber como vai quedar a reestructuración do goberno pois, tras os últimos cambios. Mire, crise o di vostede, porque aquí houve unha concelleira que marchouse pois porque tiña outras obrigas profesionais. Eu considerara iso crise, pois bueno, canto menos tomarse un par de licencias nas definicións que vostede está a facer. Crise ningunha. Marchouse por asuntos profesionais, vos asuntos profesionais, tivo esta oportunidade e nós pola nosa parte estamos encantados de que aproveite esta oportunidade. Logo, en canto á referencia do xénero, vostede saberá, e o sabe porque é así na lei electoral, que todos os grupos municipais teñen que facer unhas listas paritarias, co cal hai o mesmo número de homes que de mulleres. Non só son paritarias, senón que ademais son paritarias tamén por tramos. Non vale eso de presentar unha lista de 20 persoas e que as 10 últimas sexan dun xénero e as 10 primeiras sexan de outro xénero, senón que teñen que ir, vamos a decir, máis mezclados. É certo que non salteados literalmente, pero sí que teñen que ir mezclados. Nós presentamos unha lista que, por suposto, cumple paritariamente o ratio de mulleres e homes, e así foi aprobada, porque senón, evidentemente, estaríamos incumplindo a legislación, cousa que non pasou. Que cadrou que nun grupo de 5, pois nestes anos foron dúas as mulleres que renunciaron e na lista a seguinte persoa que lle tocaba ou que podía vir era un home? Cadrou. Significa iso que non houvese esas mulleres na lista e que non tiveran as mesmas oportunidades para entrar aquí? Non, nin moito menos. Cadrou así, nós evidentemente facémonos cargo desa situación, pero a lista, como vostede sabe, corre en orden e se lle pregunta ao seguinte da lista. Renunciou unha muller, o seguinte que lle tocaba era un home, pois tampouco se lle pode nin se lle pode tampouco legalmente dicir que non en busca pois doutra alternativa. En todo caso, continuaremos facendo unha lista paritaria. E xa en resposta da súa pregunta, o saberá pronto, como dixo o concelleiro o señor Porta que acaba de entrar, estáse poñendo o día e a partir de aí pois analizaremos as áreas que vai levar directamente. A partir de aí pois farase, se é necesario, esa delegación de competencias ou de concellerías e vostede o saberá porque é un decreto co cal vai ter acceso ao mesmo.
Moitas grazas. A paridade podese facer de moitas formas e evidentemente a lei electoral o que di é que ten que ser por bloques de 5 das 5 concelleiras, pero moita vontade non houbo cando o número 1, o número 2, o número 3 eran 3 homes. Non? Tampouco nos ven aquí dar leccións vostedes de paridade e cando se dá a circunstancia de que non só dimitiron 2 concelleiras, sino que dimitiron 2 persoas que tamén iban nesa candidatura. Entón, iso que fai que agora haxa un grupo de 5. É dicir, dentro dos 9 primeiros postos dimitiron 4 mulleres. No que vai nos 3 anos que van de mandato. Pero iso é unha reflexión que, como dicía, teñen que facer vostedes. Queríamos preguntar tamén polo pago das subvencións nominativas a clubs deportivos e asociacións, así tamén como as asignacións que corresponden aos grupos municipais, xa que nos consta que acumulan meses de retraso. Nos poden explicar a que se deben os retrasos e cando teñen pensado pagalas? Non me consta que haxa retrasos nas subvencións nominativas, toda vez que aínda, se non lembro mal, esta semana ou a semana pasada, aínda había algunha asociación que solicitou a realización do convenio nominativo por rexistro de entrada, que, como usted saberá, é requisito para dar comezo ao expediente. Outra cousa sería que algunha asociación houvese feito esta solicitude e vayan 6, 7 meses e non se lles dé resposta. Pero estamos en maio e tampouco en xaneiro e en febreiro houbo ningunha asociación que solicitara xa a realización deste convenio, co cal eu xaneiro e febreiro eu podo aseguralo. Marzo, bueno, pois que houvese algunha asociación que en marzo xa presentara a solicitude de realización do convenio, estamos 90 días despois. Non, tampouco é unha cousa descabellada. En todo caso, realizarse o trámite e vanse facendo pois como todos os anos. Non estamos en datas máis distintas que noutras veces. E os grupos municipais? Non lembro se por exemplo, o BNG fixo a solicitude da asignación. Non teño na cabeza neste momento se a solicitou xa ou en que data o fixo. Tampouco sei do Grupo Socialista o fixo a solicitude da asignación do ano deste ano. Gracias pola parte en xaneiro. Vale, e vostedes? Tamén en xaneiro, febreiro, por aí. Vale. Bueno, pois serán feitos. Vamos a intentar darlle un pouco de premura polo tanto, pero en prazo igualmente estás. Bueno, xa por último, relativo pois a cousas, vostede mesmo xa dicía antes, por reiterar, non, o 14 de maio pedimos acceso a un expediente relativo a unha subvención que tampouco se nos concedeu. Vostede dicía aquí das dificultades técnicas que tiña polo que vimos nas últimas solicitudes que pedimos. Foi vostede directamente, persoalmente, quen deu eses accesos. E, home, alguén que se alleo a este concello pode pensar que ten unha dificultade burocrática e técnica, pero é dar 4 clics directamente desde que hai unha solicitude, un expediente. 4, incluso, se me permite, son 3 clics, dar un acceso a un expediente que pode facer en 2 minutos, segundo chega, algo por rexistro de entrada, non? Entón, bueno, reiteramos esa solicitud de acceso a documentación pendente e queríamos tamén interesarnos por un informe que solicitamos o 20 de abril a Secretaría. Non sei se nos pode concretar o alcalde se se avanzou, se se fixo, se se ten pensado facer. Non lle podo concretar nada. Haberá que velo coa área correspondente. Moi ben, pois eu non teño máis preguntas. Moitas grazas. Señora González, adiante. Eu só teño unha pregunta, señor alcalde. A miña pregunta iba tamén referida á licitación do SAF, porque, bueno, xa no ano 2025, no pleno de xullo, plantexamos todas estas exactamente as mesmas cuestións que acaba de presentar a señora Rodríguez. Vemos que seguimos na mesma situación. No pleno de xullo puxemos enriba da mesa a situación. No pleno de setembro volvimos a preguntar, xusto ademais coincidindo, creo recordar, con unha xornada de folga
destas traballadoras pola morte dunha traballadora no Porriño. En aquel momento eu preguntei concretamente si bueno, vostede comentou que estaba prevista a licitación para febreiro do 2026, porque eu teño aquí anotado febreiro de 2026, estamos en maio, decía que, bueno, ante as solicitudes que eu simplemente manifestei o que as traballadoras me solicitaron que trouxera aquí ao pleno, a esas preguntas, decíamos que si se iban a garantir nos pregos ou nas condicións que levase protocolos de protección de garantías salariais, ou que levase protocolos de protección contra posibles agresións, acosos, violencias, etc. Vostede se comprometeu a miralo e a decir que, pues, para a mellorar a licitación para que fose así. Entón, a miña pregunta é si en maio de 2026, que dice vostede que xa casi ten a licitación preparada, si efectivamente se lembrou desas solicitudes, van recollidas todas esas cuestións as que vostede se comprometeu a revisar. Sí, recordeime, así foi. Van recollidas algunhas medidas, algunhas outras non foi posible poñelas todas, porque algunha tiña difícil encaixe, vamos a decir, legal nunha licitación, non quedou máis remedio, non era porque non o intentásemos, non o tratáramos, pero as que así foi posible polo seu encaixe, aí figuran nuns pregos que, como digo, pois levou máis tempo realizalos. Eu creo que aí pois puido retrasarse un pouco o expediente de cara a que contábamos con ter o expediente, os pregos xa antes de rematar o ano e pouco máis que o estábamos tendo unha vez revisados borradores e versións e demais de cara a febreiro. Señor Pérez Sardiña, adiante. Bo día outra vez. Imos alá. Señor alcalde, cada vez que lle preguntan por respostas que ten que ter dado vostede, xa non porque queira, porque cando vostede di que lle gustaría ou que quere que os concelleiros lles presentemos preguntas por escrito, que é unha vontade súa, non? Entendo. É a súa vontade, verdade? Sí, é a súa vontade. Pois pídenolo aquí como recriminandos, como que nós non podemos facer as cousas de outra maneira. Evidentemente, sempre podemos facer as cousas de varias maneiras e, de feito, a lei permítenos presentar preguntas orais. Non só iso, tamén nos permite presentar preguntas por escrito. E non só iso, senón que, ademais, tamén nos permite formular preguntas por escrito con 24 horas de antelación. Son 3 vías diferentes a hora de presentar preguntas diante deste pleno. Verdade? Que coñecemos todos os membros desta corporación e que, dende o noso punto de vista, rogámoslle que evite recriminar, como está facendo, que non se presenten preguntas por escrito. Porque iso é a súa vontade e o seu querer. E o seu querer non está por riba dos nosos dereitos, como concelleiros e representantes dos veciños e veciñas. E como a súa vontade tampouco está por riba da lei, quero lle recordar que desde o principio de legislatura vostede incumpre pois o artigo 97, apartado 7 do ROF, onde se di literalmente: preguntas cualquier cuestión planteada a los órganos de gobierno en el seno del Pleno. Pueden plantear preguntas todos los miembros de la corporación o los grupos municipales a través de sus portavoces. Las preguntas planteadas oralmente en el transcurso de una sesión serán generalmente contestadas por su destinatario en la sesión siguiente, sin prejuicio de que el preguntado quiera dar respuesta inmediata. Mire, do pleno de marzo temos preguntas en responder, orais. Non lle vexo ningunha vontade nin ningunha ansia de respondelas.
porque de feito non lle veixo ningún papel que anotase as preguntas que fixemos para responderlas neste pleno, como tampouco fixo con anterioridade no pleno de xaneiro, como tampouco fixo no pleno de novembro, como tampouco no fixo no pleno de setembro do ano pasado, e así sucesivamente todas esas preguntas que vostede non lle dá a gana de responder, incumprindo a legislación vixente e vulnerando os nosos dereitos á información. Esa é a súa situación. Non é un querer, señor alcalde. Eu aquí non lle veño con quereres, con que quiero. Non. O que veño é aquí decirlle que o que pon a lei é o que está incumprindo. Preguntas por escrito? Formularémolas cando se estimemos pertinentes, porque fixe, esas preguntas por escrito teñen a mesma categoría que as anteriores. Pódese responder perfectamente na sesión seguinte. Iso é o que di a lei tamén. Inda que se lles queira dar resposta inmediata neste pleno. E xa non só iso, senón que tamén as formuladas con 24 horas de antelación serán contestadas ordinariamente na sesión ou, por causas debidamente motivadas, aquí simplemente ten que motivalo, na seguinte. Ou seja, que ao final, por os efectos, calquera tipo de pregunta que lle fagamos aquí, vostede pode contestala aquí ou na seguinte sesión. Outra cousa é que o problema é que vostede non responde as preguntas en ningún caso, cando non lle interesa. Ese é o problema e é reiterado, ademais. É reiterado. E explícolle as cousas porque vostede debe pensar que nos aquí vimos pasado o tempo. Sinceramente, eu aquí xa non veño pasado o tempo, eu aquí veño poñelo no seu sitio. Este só o comezo de como se teñen que facer as cousas. O comezo. Rógolle, polo tanto, que tome nota do que ten que cumprir legalmente. Non sei se quere contestar, quere dicir algo. Sí, mire, eu non lle exixo, nin estou por riba da lei en canto ás preguntas escritas ou preguntas orais. A min pareceme moi ben as preguntas orais. E, de feito, nesta legislatura inténtanse responder todas as preguntas orais que se fan no momento. Algúnha vez non se ten o dato e afortunadamente, na maioría das veces, ou esa é a sensación que teño eu, si se ten. Cando se ten, se dá. Dito cal, cando a pregunta é dun dato moi concreto, dun número, dunha data ou dunha cosa moi concreta, resulta bastante complicado pois ter aquí nese momento a información. Polo tanto, o que eu decía con anterioridade é que se hai algunha pregunta que sexa moi concreta dun dato moi específico, eu se podo respondo, pero normalmente é moi complicado ter esa información xa na memoria. Polo tanto, quen queira asegurar a súa resposta no pleno só é funcionar moito mellor que meta a pregunta por escrito para poder ter o dato no pleno. Era o único que decía. A min váleme por escrito, vostede as ten presentado polas 3 vías e responder todo canto se pode polas 3 vías. Era o único que decía, sen máis. Rógolle que responda ás preguntas que quedaron sen resposta no pleno de marzo pasado. Agora, quere dicir, Xa ten, claro. non. Non ten, verdade? Vale, xa está. Seguimos. Seguinte cuestión. Temos a Mesa de Sanidade paralizada desde o mes de xaneiro. Xa preguntamos no pleno pasado por ela, preguntando tamén os compañeros de oposición, non sei que nos dixonos así unha cousa. A pregunta é, cando vai convocar a Mesa de Sanidade? Podemos convocar próximamente. Agora ben, reiterouse a solicitude de información, enviouse incluso copia da reiteración da solicitude de documentación e non temos nova información. Claro, aquí o asunto está en tanto a que sen nova información eu o que tiña entendido é que a mesa non podería avanzar. Por lo menos non da mesma maneira para evaluar ou avaliar os datos que temos, non? Polo tanto, eu aberto a convocalas as veces que sexan necesarias, vaya. É certo que para a súa maior utilidade o mellor era ter os datos. Senón o que podemos facer é solicitar unha reunión
directamente co responsable do Sergas, pois da área sanitaria, neste caso da comarca de Ferrolterra, e que nos reciba para que lle expoñamos este tipo de cuestións que tratamos na mesa. Se vostede o ven ben, lle solicitamos esa reunión, poño en copia os correos electrónicos de todos e á espera. Que igual penso que podería ser máis productivo que volver a vernos, eu encantado, pero sen nova información riba da mesa non poderíamos tomar tampouco moita máis iniciativa. Non sei que lle parece, se o ven ben, pois o facemos así. Ben, non é que o vexa ben, é que quen ten que facelo é vostede. Entón, estamos pendentes de vostede para que faga algo. Nese sentido, non nos imos negar, evidentemente, a ese convite, collemos dicir, se os demais grupos están de acordo, pois adiante. Agora ben, tamén o aviso. Estamos outra vez ás portas do verán. Os problemas que motivaron a creación da Mesa de Sanidade foron precisamente no verán. Non sei a que está esperando, porque nós non imos esperar o mes de xullo a preguntarlle outra vez e que nos siga sen responder concretamente que é o que vai facer e cando vai facer esa convocatoria, que é a pregunta concreta que lle acabamos de facer. Reunión temos que facer así ou sí, porque está o verán aí. Non sei se se acorda da moción que aprobamos neste pleno. Se non recordo yo, o motivo foi problemas no mes de xullo e problemas graves de atención médica. Se estamos así a estas alturas discutindo se temos os datos, se non os temos, eu creo que temos as datas apropiadas para convocala. E xa tiña que estar convocada, pero agora mesmo con máis urxencia ainda. Independentemente despois de que se vaya a falar coa xerencia ou con quen sexa, que iso nos estamos totalmente abertos. Gustaríanos que estas cousas que se falasen na mesa, non no pleno. Nos simplemente preguntamos para poder dicir que hai que se vai celebrar e a ver que tamén persoas que queiran participar aí, evidentemente, que as hai, que están interesadas. Entón, é a nosa suxestión e que lle volvemos a insistir. Sigo. Seguinte, bueno, relacionado co tema de sanidade, tamén tiñamos aí pendente, e outro tema tamén para esa mesa, porque este pleno tamén aprobou unha homenaxe a médica que foi titular daqui do centro de saúde. Entón, nos suxerimos que se fai esa convocatoria urxente, sería un dos puntos a tratar na mesa correspondente. Entón, tamén suxerimos que se inclúa aí ese asunto que está pendente de tramitación por parte do Concello, aprobado polo pleno, iso sí, proposto por máis de 150 veciñas, polo menos entendemos que hai que darlle un trato digno a esa solicitude e unha tramitación tamén polo menos digna. Seguimos? Vale. Tema de inundacións. Tema de inundacións porque estas pasadas datas, efectivamente, houve un problema de inundacións generalizado que, recordou efectivamente a incidentes anteriores, porque tamén se reproduciu tanto na estrada de Porto Alaraxe, como no Oito, como no Fabal, como na zona do Areal, como tamén na zona do que é a Madalena, 21 e todo por aí, efectivamente. Chamaron-nos persoas preocupadas porque, evidentemente, volveuse a inundar debaixo da vía. É a segunda vez, efectivamente, que hai que recoñecer que é a segunda vez que se produce esa inundación, pero non é algo que non soubéramos xa, porque vostede dixo que coas súas solucións que xa estaba todo resolto, que non ia haber outra vez inundacións, e sí que se producen, porque sabemos que os sistemas non están preparados para asumir situacións que puntualmente ou non puntualmente, pois superan a capacidade do que é as canalizacións municipais para evacuar tantas cantidades de auga. Entón, dende decembro de 2023 que houve unha comisión específica polo tema das inundacións e se pediron unha serie de traballos, unha serie de estudos, e cando se fixeran aquela petición,
da que aínda a día de hoxe tampouco temos resposta, ou seja, unha comisión informativa, fixo un ditame, pediu información técnica, e a día de hoxe a comisión nunca máis se volveu a reunir. E volvense a repetir os problemas, é dicir, é unha cuestión de tempo, que nestes 2-3 anos que non houve moitos choupes importantes, bueno, houve os suficientes, houve situacións graves tamén, como a inundación do Piñeiral, pero, é dicir, tampouco é que chovese tanto como na anterior período. É dicir, tamén hai que dicilo. Sí, señor alcalde, revise os datos. Recoméndolle que revise os datos. Efectivamente, foron máis espaciadas as situacións, houve algúns menos problemas. Non negamos que houvese limpezas, pero tamén as había antes, O sea, tampouco se bote fonte as flores, que as limpezas sempre as houve, sempre. O problema é outro, o problema é de capacidade. E de solucións ad hoc, e de solucións puntuais. Entón, aí, pois, o que lle rogamos é que convoque outra vez a comisión e que elabore o informe, porque o informe, a comisión, está aí colgado, é dicir, sen saber técnicamente cales son as necesidades, non podemos facer unha planificación mínima das obras. Eu entendo que tiveran que ir a actuar ali na costa, entendo esas actuacións, porque, a ver, a situación ali era tamén moi grave. Pero iso non quita con que un día haxa algún problema. Porque, sinceramente, sen moito ánimo, é dicir, preguntei a unha persoa que sabe destas cousas, mandei as fotos da zona e díxeme, non, iso non vai resolver determinados problemas complexos que están pasando agora mesmo. Entón, claro, eu pedi opinión técnica, teño que pedila por fora. Non podo ter unha opinión técnica municipal que é a que me gustaría a min. Que cando pedimos na comisión e cando aprobamos unha comisión, todos os grupos, foi para resolver esas cuestións, non? Entendo eu. A día de hoxe non hai nada en riba da mesa. E senón, cando ten previsto entregar o informe aquel aprobado pola comisión ou solicitado pola comisión de obras e servizos? Haberá que convocar a comisión e polo tanto, presentar o informe. En todo caso, o informe o que vai recoller é, efectivamente, algún punto onde aínda está pendente da actuación, algún, como vostede di, pois que está moito mellor, como o Camiño da Costa. Eu non digo moito mellor, eu digo moi solucionado, nunca ao 100%, porque, como vostede ben di, home, se ven o diluvio universal, pois posiblemente haxa problemas ali en todos lados, pero de un lugar que eu lembro en 2023 estar visitando constantemente con inundacións a un lugar que de repente non ten problema ningún en todos estes meses. Vostede di pois, que agora chove menos e que por eso, pois, afortunadamente, non hai tantas problemas de inundacións e incidencias. Non teño aquí o dato de inundacións, pero eu permítame que achaque que algo faremos no Concello para que de repente haxan menos inundacións, como vostede mismo está indicando. Quedan moitas cousas por facer? Por suposto que quedan. Nos queda ainda ali no 8 pois algunha mellora que realizar, nos queda pois o problema da Nacional 651, que é un asunto que tamén hai que ver con Fomento, non é que cousa únicamente ni moito menos do Concello de Cabanas. Queda pois debaixo da ponte o que vostede di, pois que as bombas teñen unha capacidade máxima que é a que é, superado ese umbral, evidentemente, pois vai haber acumulación de auga que será enviada nos seguintes minutos ou tempo ao mar e, polo tanto, novamente remito a moción enviada hoxe á Deputación da Coruña solicitando que colabore un pouco con unha estrada que é da súa titularidade. Ata agora, o que si podemos garantizar é que as bombas estaban limpas, que as bombas estaban funcionando, que o cadro eléctrico estaba cos térmicos en perfecto estado e, polo tanto, activados. Non era isto de que a bomba pois estivera sen suministro, de que a bomba estivera desconectada, de que a bomba pois estivera sin funcionar. As bombas, que hai dúas. Non. Houve unha choiva moi repentina e superou a capacidade que tiñan as bombas de extracción de agua. Pasado o tempo, librouse. Aínda así, evidentemente, acudiu ali personal técnico, tanto de electricidade como de saneamento, un pouco por comprobar que estaba ben, pero que nos dixeron efectivamente pois, que estaba todo funcionando e que había que esperar un pouco a que baixara o nivel da auga. Seguimos tendo que mellorar nese sentido, pero eu poño de manifesto as melloras que se realizaron. Volvo a repetir ali pois, onde está a ponte da estrada autonómica, en Casa Campos, que hai crecidas do río, evidentemente, pero nada que ver
Eu lembro a auga pasar por riba da ponte. Lembro en 2023. Estaba eu ali e a auga pasaba por riba da ponte. Iso non sucedeu este último ano. Bueno, indico, non sei exactamente os datos de choivas, pero o que está claro é que chover, choveu. Eso ninguén o dubida, co tren de borrascas que pasou este inverno, que era un tren con moitos vagóns. Saía unha borrasca e entraba a seguinte. Queremos seguir mellorando. Hai que convocar a mesa e o informe técnico que presente o xa feito e o que aínda queda por facer, que evidentemente, por suposto, queda traballo e moito todavía por facer, sí. Perdón, se me permiten a interrupción, teño que sair por motivos persoais. Grazas. Ben. Xo avisamos, Xo avisamos, xa dixemos, vostede tomaba un pouco a broma, xa lle dixemos que non chegaba. Iso xa lle dixemos. E se pedimos moitas cousas foi precisamente porque son necesarias. Non porque nos guste máis fastidiar máis ou fastidiar menos, porque non sei que nos gustaría, e aí sí, evitar estas inundacións, estes cortes que se producen por culpa das inundacións en distintos puntos do Concello. No 8, precisamente, bueno, teño que dicirlle que bueno, ata saíron ratas mortas polas alcantarillas. Actualmente, a día de estes días atrás, é dicir, onte, aínda me comunicaron que seguía sen limpar a zona, porque ali saiu saneamento directamente. Bueno, rogaríalles que polo menos as causas que, bueno, as inundacións que sexan directamente causadas por saneamento municipal, que procedan á limpeza. Se houbo un problema, como houbo nesta última choupe, neste mes de maio, é dicir, pois un problema de reborde na estrada de Laraxe, limpen, porque é problema do saneamento. Se houbo un reborde e había ratas mortas ali no 8, limpen, non as deixen ali de exposición, e non deixen ali os papéis, e non deixen as cousas sen pasarlles polo menos unha auga e un desinfectante, porque, a ver, iso non é higiénico, bueno, non é higiénico, non é sanitario, é dicir, iso non cumpre as mínimas normas de sanidade, además, diante de vivendas habitadas. Entón, suxerimoslles que, aparte das medidas que haxe que tomar e dos estudos que haxe que facer, aí é necesario tomar outras medidas. Os desatasques, xa sabíamos que non ían ser a solución, porque o problema é outro, e segue sendo outro. E para iso, fainos falta unha opinión técnica que a día de hoxe, pois, aínda non temos. E gustaríanos que houvese esa opinión técnica e que se convocase esa comisión e que se falase destas cousas. Se lle expoñemos aquí no pleno a realidade, non a súa, evidentemente, pero si a realidade que nos trasladan os veciños e que vemos, porque fomos por ali, como tamén fomos pola costa, vostede sabe, como xa apuntou antes, e tamén xa lle apuntei, non lle dixen que mellorara moito, dixenlle que iso era insuficiente, que non chegaba. Non manipula as miñas palabras. Dixenlle que era insuficiente. De momento non se deron as circunstancias para que se volvan a repetir os mesmos problemas de inundacións que en datas anteriores. Esa é a nosa posición, moi clara e moi diáfana. Vámoslo defendendo dende comezo de legislatura. Pola súa parte, pois xa vemos as súas respostas. Sigo. Ben. Despois, temos outro asunto que tamén é relativo, bueno, que preguntaron, como preguntou a compañera do Grupo Socialista sobre, bueno, estas últimas obras que fixeron en Teloi, Xanxá e o Pereiro de arriba, que era o Pereiro de abaixo, non? Sí. Cal é a pregunta? Eu ata onde sei, sí, era o Pereiro non era o Pereiro de abaixo, que era o Pereiro, bueno, non era o Pereiro de arriba, que era o que poñía o proxecto, senón que era a obra no Pereiro de abaixo, na N651. Ben, aí temos, pois, coñecemento, tivemos coñecemento, estivemos in situ, comprobando as actuacións, cando xa, bueno, xa en principio xa estaba prácticamente aínda sen pintar. Non vimos, bueno, as últimas fotos que vimos foron as que se publicaron no Facebook recentemente, e que xa parece, pois, incluso delimitado o camiño, bueno, delimitado porque é o asfalto con liñas brancas, non, de fin de calzada.
En calquera caso, aí este pleno da corporación aprobou un proxecto no que non se prevén expropiacións, é dicir, no que declaramos e votamos neste pleno que o Concello dispoñía dos terreos para acometer as obras, non? E temos coñecemento de dúas incidencias, unha no camiño de Teloi e outra no camiño do Pereiro de Abaixo. Temos dúas incidencias con coñecemento que se nos comunican por parte de veciños que non están conformes coas actuacións, evidentemente. Xa vostede dixo concretamente que está ocupado o que se ten que ocupar. Iso foi o que dixo, non? Na contestación á compañeira. Está ocupado o que se ten que ocupar. E despois tamén dixo que non ten razón no que está a dicir supoño que nos escritos que están presentados, porque non hai un só escrito, hai dous. Dunhas das persoas afectadas, hai dous. Son dous escritos en dúas propiedades. A ver, pode haber algún problema puntual nunha propiedade ou que sexa, en principio, non terei, pero que son dous escritos onde se manifestan cuestións como que, as actuacións ocupan materialmente o terreo de titularidade privada. Iso é o que din. Iso é o que din. Que ocupan materialmente terreo de titularidade privada. E que a actuación administrativa descrita, a actuación do goberno, evidentemente, constitúe todos os efectos unha vía de feito, o carecer de cobertura legal e procedimento habilitante, no que legitima a súa inmediata impugnación e cese. Despois fan unha serie de solicitudes aí, non? Que se acorde de forma inmediata para a realización cautelar das obras, que se declare o cese da ocupación, do terreo, solicitan o expediente administrativo, e que se repoña o acceso á propiedade no seu estado original e a reparación de todos os danos ocasionados, non? Que se relacionan unha serie de danos. En realidade son moi parecidas, porque nos dous casos, a ver, polo que podemos comprobar ali un pouco in situ, e a nivel usuario, é dicir, non como experto nin como tal, nos vemos claramente unha invasión de propiedade privada, porque que é moi evidente, moi palpable. Eu non sei, é dicir, non entendo como se poden facer as obras con este nivel sen falar cos veciños e incluso extralimitándose no que autorizou o pleno, porque aquí estamos falando de que o proxecto ten unhas características e o que está ali feito ten outras. É dicir, mentre que o proxecto, o camiño iba normalmente un pouco separado do que eran as sebes e as cousas estas da propiedade, ali, literalmente, o asfaltado fixo unha forma cubista, seguindo incluso os límites dun cemento que botou a propiedade no seu momento. É dicir, conseguiron facer ali uns recortes que aquilo parece, de Pablo Picasso para arriba, non? En este caso, vimos ese problema. E tamén na seguinte propiedade, vese como o fin da propiedade, o que é unha esquina, concretamente, que encontra co camiño de Funfría, desaparece e de repente convertese noutra cousa diferente. É moi evidente. Simplemente con ver as imaxes do propio proxecto, é dicir, o proxecto que aprobamos neste pleno e o que está ali executado, realmente, aí, polo menos, para nós, hai dúbidas suficientes para entender que non se desenvolveu unha actuación segundo aprobado por este pleno. A simple vista. Eu dígolle a simple vista. Comprobamos algunhas cousas máis, non nos coincidían ou non nos casaban, non? Entón, a nosa pregunta é por que di que non teñen razón no que están a decir mellor dito, non están a decir nada, no que están a solicitar, porque solicitaron, hai dúas solicitudes por escrito e non están dicindo, é dicir, están solicitando expresamente unha serie de cuestións. Explíquenolo. En canto ao que piden por escrito, que é o acceso e demais, non me estou referindo a que non teñan razón. Obviamente non poden non ter razón nunha solicitude de acceso a ese proxecto e demais. Eso teñen as garantías legais para acceder ao mesmo
e non se pon en discusión ni moito menos, o plazo legal para darllo é un mes aproximadamente dende que fan a solicitude, así é feito. Eu o que digo é que non teñen a razón en dous cousas concretamente das que estivemos a falar ou das que eu lembro nestes momentos que tivemos, porque se estivo neste caso con esta persoa, porque as dúas fincas pertencen, ou as dúas situacións que vostede mencionou, pertencen á mesma persoa, co cal, bueno, sí, hai dous problemas, pero pertencen ao final ou acaban nunha mesma persoa. En tanto a zona da casa, que vostede falaba do cemento, o que se fixo foi botar o aglomerado, pero o aglomerado cubre a gabia do camiño. Porque estaba o cemento, estaba a gabia, estaba o aglomerado do camiño. A gabia pertence ao camiño. E máis, esta persoa concretamente recoñeceu que, por exemplo, no seu peche, polo outro lado, fixo o devandito mencionado retranqueo e que xa as medidas, evidentemente, pois coincidían. Polo tanto, ese aglomerado que se botou nese sitio estaba sobre a gabia, agora non hai gabia, empata o cemento co aglomerado do camiño, sacando a gabia que había no medio. Pero é que a gabia pertence ao camiño. A gabia pertence ao camiño. E no outro punto, na señal de stop, na curvatura esa que fai no empate co outro camiño, chegouse ata a propia sinal. Polo tanto, o sinal de stop que hai ali estaba xa nunha propiedade privada sen que ninguén dixera nada ata agora, ou o aglomerado chegou ata a sinal de stop e de repente convertiuse aquelo en propiedade privada. Pero ali xa había unha sinal de stop ubicada neste momento onde se lle fixo a zona. No resto do trazado, evidentemente, xa falamos coa persona e serán os informes os que teña que haber nese sentido, pero ali había un coto e o que se intenta é respetar o coto para contabilizar que o camiño chegue ata o propio coto. Todos tamén sabemos que os cotos a veces vanse aplanando un pouco co paso das décadas e dos anos. As leiras son leiras ata a base do coto. Esa é a miña resposta. Entón, vostede di que non ten razón porque resulta que a gabia era do camiño, non? Eso é a resume. En resume, non? Entendo. Foi o único que dixo. Que lle dou a razón, non sei que, bueno, é o que nos está contando, pero eu o único que teño por escrito é trasladado os escritos, mesmos escritos que se presentaron por aquí por rexistro. Están suponiendo la ocupación material de terrenos de titularidad privadas pertenecientes a esta parte, sin la tramitación de procedimiento expropiatorio alguno, ni expediente de cesión, ni notificación administrativa previa, vulnerando de forma directa el derecho de propiedad reconocido en el artículo 33 de la Constitución española. Non sei se lle dou a razón ou se xa fixo algún escrito máis cambiando esta exposición, que eu polo que sei non. E vostede verá, porque se fixo algo fora do que está aprobado no pleno, é a súa cuestión. É a súa cuestión do responsable de obras, que foi, parece ser, co quen intentaron contactar e que non diron aclarado. Non sei que pasou aí. Entón, a execución das obras provocou danos efectivos e avaliables económicamente, entre eles o levantamento e alteración da propiedade, así como a afectación directa a elementos do ben inmoble. Isto tamén o aseguran. Isto non me está dicindo nada. Eu estive ali e vin danos. Porque é como se abrise unha segunda gabia, porque, a ver, non é que me acorde moito de pasar por ali, pero sí que teño idea de que había máis marxe entre o peche e o camiño. E resulta que se executou unha segunda gabia. Executouse unha segunda gabia, escarabellando por debaixo do que son as bases do que é a rede, bueno, do que é o peche. Que quedan ao aire, ademais, quedaron ao aire. As bases do peche. Peche que, por certo, estaba bastante separado do camiño, bastante, e agora mesmo
É dicir, esa distancia reduciuse considerablemente. Non estamos falando de 50 centímetros, 20 centímetros, non. Eu estou dicindo metros. Que hai unha modificación de metros. Porque estiven ali e máis ou menos como bon tal, fun mirando e dixen aquí cambiaron bastantes cousas. E non coincide exactamente, xa eu digo, non o vexo, pero bueno, cada un. Sempre hai unha marxe, non digo que non, pero a ver, primeiro, antes de facer estas cousas, habería que falar ca propiedade. Ou a explicarlle como pode quedar, ou se... Porque a mellor a propiedade non tería ningún problema, pero o problema é que cheguen aí, que fagan o que lles dá gana, sen falar con ninguén, e despois resulta que se dan, veñen de covas e din, no, es que non tienen razón. Bueno, iso de que non teñen razón, non sei eu, Revíseno, rogo que revisen esa cuestión. No Pereiro de Abaixo tamén é o mesmo, Ocuparon unha zona que era claramente propiedade privada, pero claramente, ademais, é que non hai que ir a ningún lado. Vostede que lle fai tanto caso ao catastro en determinadas cuestións, aquí é que non hai que pasar por enriba do catastro, é que non está ni siquiera no proxecto que está aprobado por este pleno. Iso tamén ten cuidado, Colleron e aglomeraron outro cacho de propiedade privada, sen permiso de propiedade. E colocaron un sinal de stop, sen permiso de propiedade, no Pereiro de Abaixo. Moitas grazas. Eu xa lle insisto novamente na miña anterior intervención, na cal expuxen os motivos. Evidentemente non é unha cuestión que vayamos vostede máis eu hoxe aquí a deixar finalizada. Todos sabemos que será obxecto de estudo no futuro. Eu estiven reunido con esta persoa, bueno, doulle traslado destas situacións, polo tanto, a expensas de continuar avanzando neste caso estamos. En todo caso, non insisto, o que se aprobou aquí foi un proxecto, a empresa cobra por ese proxecto, non cobra máis nin cobra menos, cobra o que ten que cobrar por ese proxecto que foi aprobado aquí. Ese vai ser o proxecto a maiores. Non afecta unha cousa a outra directamente. Hai que revisar ese outro punto, pero en todo caso, o resto do camiño, o proxecto aprobado aquí e a execución realizada está ben porque é acorde ao proxecto. Que hai que revisar esa zona? Non hai problema, revísase. En todo caso, como digo, polos argumentos expostos na miña anterior intervención, son cauto, como mínimo, por non decir que estamos convencidos de que non houbo ningunha mala intervención. Eu convido a ir ali e que o vexa, Eu convido a ir ali e que o vexa. Porque é demasiado evidente. A ver, pode haber cousas que poden ser dúbidas, pero neste caso non, É moi evidente. Sigo. Ben, pois tamén ali no Pereiro de Abaixo foi unha pena que se lles acabase o aglomerado que gastaron en terreos privados e que non seguisen aglomerando cara abaixo, porque quedou ali unha zona terrexada que non sabemos por que tivo que quedar. Porque camiño. De feito, hai unha tapa de saneamento. Ao final. Non entendemos por que aí tiveron que recortar un cacho que lle facía falta ademais, Non entendo por que quedou sen aglomerar. Iso revíseno tamén. Non lle digo que non estivese así no proxecto, que podía estar, non? Pero eu creo que as cousas hai que miralas un poquinho mellor. O sea, onde é público non se asfalta e onde é privado asfáltase. Non entendo eu esa dobre vara de medir que teñen vostedes. Hai que atender un poquinho máis ás obras que están facendo. Entonces, rogolles que revisen esas cuestións. Sigo. Sí, únicamente indicarlle que, como vostede ben dixo na súa intervención, efectivamente,
viña así xa no proxecto, co cal aí está cumplido perfectamente. Outra cousa é que pois en vindeiras actuacións pois haxa que velo. Máis ben obedece a unha cuestión de custos, bueno, xa sei que non é moito, evidentemente, pero imagino que chegábamos ao límite e que, polo tanto, pois non se pudo continuar, pero non significa que non se lle poda continuar no futuro. Adiante. Sí, é unha mágoa porque moito dese aglomerado facía falta no camiño do Pereiro de Arriba. No que sí que é de verdade o camiño do Pereiro de Arriba. Nese camiño sí que fai falta, porque vostedes saben como está ese camiño, ou non o saben. Entón, suxírolles que se non o van a facer inmediatamente, porque non o vexo aínda con ese erro que tiveron, pois o mellor ese camiño aínda está por tal, hai que incluílo obrigatoriamente e urxentemente nun plan de reparación, porque ese camiño está intransitable neste momento. O que parte do que é a entrada que está un pouco antes da Opel, despois que vai por arriba, que se mete, que non vai para Xanxá, que aparta antes. Entón, ese camiño está temeroso, con moitos problemas. Sí, moitas grazas. Ese camiño xustamente é o que se está agora mesmo a redactar unha memoria valorada para coñecer o seu importe e o seu valor. Aí cabe destacar, evidentemente, que houve que tamén facerlle unha consulta a patrimonio polas condicións, porque non, estamos efectivamente non. É o seguinte o camiño inglés. Sí, efectivamente. É o seguinte o camiño inglés. Ese é o que está no camiño inglés, que é o que temos agora mesmo unha memoria valorada para ver como está, pero incluía ramificacións ao largo da Estrada Nacional 651, xa para facer unha actuación integral, e estáse tamén consultando porque efectivamente o camiño inglés pois tiña un proxecto en alegacións que era modificar o treito. Este concretamente é por onde pasa agora mesmo e nos viñeron a decir pois que en algún punto podería ser que houvese que usar o famoso cemento visto este que tanto gusta en vez de aglomerado. Hai que delimitalo ben porque evidentemente o cemento pois ten outro precio con respecto ao asfalto. É o que se está agora vendo coa memoria valorada igualmente tomamos nota dese outro vostede que estaba dicindo para que, vayan os dous. Evidentemente se dan os cartos, faise todo. Xa de postos. A ver, se van botar cemento no que é no camiño que vai por a parte de atrás en paralelo ao Nacional 651 no Pereiro de abaixo, pois os cartos non lle vai chegar a nada, porque o camiño do Pereiro de arriba é bastante longo tamén. É bastante longo. Entón, ustedes verán. Eu digolles que é bastante máis urxente que non o outro, pero aí non se trata de poñelo bonito, aí trátase de que os veciños poidan acceder á súa vivenda e que poida acceder unha ambulancia, porque actualmente polo medio das casas non pasa, é o único sitio por onde chega a esa vivenda unha ambulancia é por aí, non hai outro sitio. Polo outro lado é tan estreito que non hai por onde pasar. E polo outro lado, aparte que o camiño está ben. Insístolles, atendan esa prioridade que é unha urxencia. Que opinión lle merecen as sentenzas recentes do Tribunal de Xustiza da Unión Europea e do Tribunal Supremo sobre a temporalidade nas administracións públicas? O persoal contratado en abuso de temporalidade nas administracións públicas. Tería que refrescar a sentenza e emitirlle unha opinión ao respecto. Eu, en relación á temporalidade dos empregados, o que lle podo decir é que nós, evidentemente, o que buscamos é o máximo benestar dos empregados e empregadas municipais, que a mellor maneira de reducir a temporalidade neste concello foi precisamente cos procesos que levamos a cabo como de estabilización dos traballadores e traballadoras, e que a partir de aí estamos sempre a disposición do que a legislación, vamos a decir, por riba de nós establezca, así como os tribunais, para continuar facendo. Pero o noso objetivo sempre é ter a menor temporalidade posible, para iso hai que ter a maior estabilidade posible,
Eso, hoxe en día, pois está moito mellor, afortunadamente, grazas á estabilización levada a cabo, e nese eido continuaremos no futuro. Nese eido, pero non coñece casos concretos, nin ten pensado, nin ten ninguna planificación, á vista destas dúas sentenzas, sobre todo, bueno, as do Teixugue. Non ten nada sobre o tema, en serio. Non, o que non teño é nada máis que engadirlle hoxe aquí agora a súa pregunta. Bueno, eu pensei que coñecía mellor a situación do persoal que do que me está contestando, pero bueno, agradecería un pouco máis de concreción, se fose posible. Se me contesta dentro de 2 meses. Pode ser? Si, anoto para revisar, para darlle a miña valoración, en todo caso. Vale, pois agradezolle que estude o tema e bueno, que traia ao pleno pois unha contestación sobre esta situación, non? Que para nos son relevantes estas sentenzas. E tamén para persoal deste concello, igualmente. Despois, bueno, xa vimos que quitaron as cintas por fin do Barca Pirata. Iso xa fixeron bastantes preguntas os compañeros, bastante acertadas. O que sí que lle queríamos preguntar era polas selvas que seguen colgando aquí a carón do mesmo, xusto debaixo deste salón de plenos, sobre o camiño. Algo menos, porque hai os veciños parece ser que lle botaron unha... Bueno, colleron un pau e tornáronos un pouco, non? Pero siguen lucindo unhas maravillosas silvas xusto debaixo desta sala de plenos, sobre o camiño de Tralavila. Bueno, tamén o camiño que vai para o Penso, exactamente igual. Bueno, como está moi contento e moi lustroso, que lle gusta facer lustre das súas rozas, pois a nós tamén nos gustaría que nos respondese a esta cuestión, senón vamos facer publicidade vamos lle poñer un cartel aquí abaixo, vamos lle poñer un cartel de aquí se rodará Jurassic Park. Vale? Porque xa debe ser o segundo ou terceiro pleno que lle comentamos. Entón, a seguinte opción vai ser, como lle gustan os memes, pois vamos facer un meme. Pero un meme vamos a facer con que non está a facer, evidentemente. Xa temos o cartel feito e todo para vostede. Aquí se rodará Jurassic Park. Suxírolle que actúe. Porque aí, a ver, é o Concello, non é calquer outro lado. É o Concello. É o terreo do Concello. Que ainda que non teñamos inventario, temos que facelo igual, ou non? Sí. Como avanza a inteligencia artificial, se me permite a expresión. No. No, na redacción de carteles, digo. No, nin na redacción de carteles. No, isto... Tampouco. Bueno, en todo caso... Combinamos unha cousa e outra. Ben, está ben. Cosecha propia. Está ben a cousa. En todo caso, sí, foi solicitada orzamento a 2 empresas, dende a última vez que falamos. É certo que o que nos manifestan, vostedes xa saberá, que por longitude, altura e demais non é fácil, porque non está a ras de chan, nin é un acceso fácil, nin moito menos, incluso serían traballos de altura en determinados sitios, e polo tanto, bueno, o collen con cautela porque aí hai tempo e esforzos e materiais a empregar para a súa realización. Estamos considerando incluso algunha empresa máis de cara a realizar a contratación e poder dar cumprimento canto antes. Tampouco é que nestes momentos as empresas estén precisamente libres para este tipo de desbroces, pero sí, é unha cuestión que o Concello ten que facer e que neso estamos neste momento coa fase de consultar, presupuestar e a partir de aí avaliar a mellor alternativa posible. A ver, eu que saiba, suxiro, a ver, sempre foi o persoal municipal o que acabou rozando estas beiras porque quere dicir que rozar isto custa o seu, é dicir, non é algo que... Pero xa lle dixen, o Concello de Cabanas ten cartos suficientes, de sobra. De feito, aínda que derrochen, sempre vai quedar.
Non nos venda que gracias á súa xestión. Non, señor alcalde. O Concello de Cabanas, 3.300 habitantes, supera os 3 millóns de euros de orzamento amplamente e de ingresos tamén. Non somos un concello pobre. Temos recursos económicos. Outra cousa é onde se destinen. Pero aí están. Entón, suxírolle que utilice os recursos que hai e, no seu caso, pois, acelere esa contratación e faga legalmente. Non como nos ten efectuado con reparos suspensivos, que debe de levar un cacho deles, ademais. Eu antes vía outro tipo de reparos que non os suspensivos e todo iso, víaos moito. Agora vexo máis reparos suspensivos. Iso sí que se incrementou. Non é a cantidade, é a calidade o que está fallando. Sí, señor alcalde. Sí. Iso non llo dixen, porque iso é tema da Comisión de Contas, pero eu sei afinar o suficiente como para poñelo nun problema. E aí eu creo que está equivocándose. Agardo que rectifique. No camiño inglés, nas parcelas Q que preguntaron os compañeiros, resulta que, bueno, aquí a Xunta ven facer unha proposta, pero como se fora unha proposta nova, non? Ese cambio do camiño inglés parte pola metade parcelas do polígono industrial. Entón, o que nos extraña é que polo menos non acelerase ou non tratase de polo menos presentar unha alegación formal ou falar cos grupos, chamarnos a falar, que iso é moi bo, é sempre bastante bo, non esperar ao pleno, sobre este tema, porque este tema para nós é relevante, entre outras cousas, porque xa hai un proxecto, ou xa houve un proxecto, xa hai un proxecto de SEPES elaborado para que o camiño inglés pase por aí, amortecendo o impacto sobre esas parcelas Q, que son bastante grandes, ademais. Está se perdendo unha cantidade de solo industrial moi grande. De feito, xa se perdeu coa anterior modificación que afectou a Cabanas na súa única parcela comercial, que está ao lado de Gadisa, en Vilar do Colo, que pasaron polo medio da parcela comercial do Concello de Cabanas que está ali. Daquela non se alegou e agora tampouco se está alegando, ou vais alegar algo, ou que queren facer, porque ou facemos xa ou senón vamos perder bastantes metros cadrados de polígono industrial e iso é por deixadez, ou seña, por desleixo, por non querer defender un pouco os intereses de Cabanas. E aquí deberíamos de estar todos. Eu expóñollo porque deberíamos de estar todos defendendo esos intereses. Eu non o vexo a vostede nesa situación. Porque tivo toda a información desde o primeiro día. Non chamou a ninguén. Nós, evidentemente, se o Concello non se move, o único que temos é que vir ao pleno e expoñer a nosa posición. Que estamos de acordo co proxecto que se presentaron no seu momento con SEPES, que solucionaba o río as inundacións estas do río do río Vá, o camiño inglés que ia carón do río Vá, e dáballe solución ao tema das parcelas Q pola marxe toda, pola marxe ademais pegada ás casas do Pereiro, de abaixo, non de arriba, Pereiro de abaixo. Entón, bueno, eu suxírolle que revise esta información, que chama a SEPES, que creo que ainda non chamou a SEPES en todo o que vai legislatura, vai sen dor de que chame. A SEPES Madrid, non me refiro a SEPES daqui. Digo SEPES Madrid, que é o que está con este tema, é dicir, con este tema sí que estivo. O daqui ao mellor non o saben, non o sei. Non sei se terán a información, creo que non. Esa información hai que ir buscar a SEPES Madrid. Entón, suxiro que faga as xestións correspondentes e que nos diga algo, e que non tarde, porque está a piques de perder bastantes metros cadrados de solo industrial simplemente por non facer o traballo básico. A ver, decir que non falamos cos EPES
por moito que diga Sepes Madrid, cando aquí neste Concello houve unha reunión con Beatriz Sestallo, que é a xerente do suelo público e empresarial, certo que da Cornisa Atlántica, a ver, tivemos unha reunión aquí fai cousa dun par de anos, coa directora, con Beatriz Sestallo, co cal eso de que non falamos cos Sepes, bueno, o rexeito totalmente. Non é certo que o Concello non se mova nin moito menos, nin que teñamos que chamar e falar para presentar as alegacións. O Concello presenta as alegacións como fixo noutros expedientes. Véxase, por exemplo, as alegacións á modificación do reglamento de costas que presentou este Concello por parte as modificacións que quería facer o Ministerio. Véxase tamén as alegacións que presentou este Concello cando se modificou ou se expuxo o plan da infraestructura eléctrica en España, neste caso, a nosa zona quedaba cunhas potencias do cableado eléctrico moi preocupantes de cara a algunha industria electrointensiva, así como a instalación de novos, bueno, de maior consumo, incluso de fogares e pequenas empresas. E, polo tanto, o Concello presentou esas alegacións, presentou tamén alegacións cando foi a modificación que propuso a Xunta das paradas de bus na AC 122, pois presentou alegacións en tanto ao entroque da DP 1502 coa estrada autonómica para que realizara unha modificación das tubaxes. Polo tanto, alegacións levamos presentadas unhas cantas, sen que ata agora houvese ningún problema. E non é certo que o Concello non presenta alegacións. O Concello presenta alegacións todas cantas pode. Incluso algunha vez algunha alegación que fixo neste caso o señor Varela do BNG, da inclusión de algún elemento no catálogo de bens da costa, o fixo o señor Varela, o propuxo, non sei se foi nunha comisión ou nun pleno, pero nun destes dous organismos, nos o tomamos, nos o presentamos e foi incluída no catálogo dos mencionados bens de interese cultural da costa, por chamalo así. Eu celebro que agora vostede nos invite a chamalo, realmente o celebro. A última vez que o chamei que vostede pasou pola alcaldía non quiso entrar pola porta, quedouse no pasillo, non tiñamos COVID, eu creo que ningún de nós ali, foi polo apagón, xa yo lembro. Lembra vostede que co apagón houbo que cambiar unha comisión que creo que tiñamos, estivemos falando porque evidentemente tiña que realizarse outro día. Vostede achegouse por ali evidentemente, pero non quiso entrar. Co cal, que agora vostede manifeste a súa predisposición a entrar pola porta, se me permite a expresión, benvida sexa por parte de todos nós. Ata agora non foi así, e tamén é público cando en algún pleno ou algunha comisión vostede decía que para falar as cousas a unha comisión que nada de outro tipo de xuntanzas veciñais, creo que chegou a mencionar un día. Celebro ese cambio de opinión. En todo caso, se vostede ten algunha achega a maiores que facer nesta alegación a modificación do camiño inglés, tanto presentando aquí como presentando por rexistro, por correo electrónico, será tida en conta. E, novamente, non é certo que o Concello non se estea movendo. O Concello pediu un aumento de prazo, unha prórroga, para poder estudar mellor a situación destas fincas, a situación do polígono, o seu impacto co camiño inglés, e será presentada en tempo e forma as alegacións por parte deste Concello a esa modificación dese trazado, precisamente por apoiarnos no Departamento Urbanístico, optar a todas as vías, pediuse unha prórroga. Non hai problema, serán presentadas. E toda suxerencia que poida vir nese eido, pola nosa parte, será sempre benvida. Pero, insisto, van ser presentadas por parte do Concello de Cabanas. Non se emocione tanto, que eu non dixen tal cousa, pero bueno, era vostede. Entrar neste Concello a día de hoxe non creo que entre pola porta a ninguén, ni iso teño claro. O que teño claro é que virei a unha comisión ou a un pleno e aí expoñerei o que teña que expoñer. Queda claro? Como xa lle dixen, é dicir, se lle digo que hai que convocar unha reunión, será para algo. É dicir, as comisións, cando lle digo unha reunión, falo lle comisións, pleno, vostede xa sabe o que lle falo, non me invente cousas. Pero bueno, se quere outro tipo de reunión, bueno, pois convoco os grupos e temos unha reunión dos grupos.
Está, iso non pasa nada. Eu vou a unha reunión de grupos, nunca lle dixen que non. Outro tipo de cousas, non as invente porque nunca lles pedín. Como acaba de dicir claramente, non. Eu non entro nos seus xogos e xa vendo o que fai, moito menos. Alégrome de non ter entrado na porta porque a saber o que contaría a día de hoxe de un. En calquera caso, eu agradezo esa disposición e esa solicitude de ampliación de prazo. Gustaríanos que nos la trasladara porque é de bon alcalde ter informada a súa corporación. É de bon alcalde ter informada a súa corporación. Se lle temos que preguntar e que vostede nos ten que contestar que xa o fixo, que non sei que, home, se lle preguntamos é porque non nos sabemos. Xa non é que, bueno, menos mal que lle fago preguntas que pode algunhas veces responder e algunhas veces, pois, daquela maneira, non? É de agradecer, é moito de agradecer esa actitude de vostede, que, bueno, que cando sabe información que os demais non sabemos, pois que se ponga aí a decir cousas e a votar, e dis, mira, no, por favor, a ver, agradézolle a súa resposta. Mira o que lle digo. Que ten ampliación? Fago o favor daquela e suxírolle, polo tanto, que convoque inmediatamente unha comisión para tratar este asunto. Inmediatamente. E que hai que chamar a SEPES Madrid, non a SEPES Noroeste ou non sei co Cantábrico, non sei quanto. Eu non lle dixen iso, dixenlle SEPES Madrid. E especifiqueillo, porque eu sei de onde saíron esas cousas e onde están os papéis. E aquí non lle van a explicar. O mellor, bueno, podenlle tramitar esa reunión, o mellor con SEPES Madrid. Non digo que non fale con Beatriz Estallo, que tamén o fai bastante ben. Pero, en calquera caso, é dicir, móvase. Porque a información que lle acabo de dar e vostede non agradece. Literalmente, a zapatea. É un desprezo constante á oposición, incluso contribuindo e axudando. Vostede non está para iso. Xa me parece unha falta de respeto. Unha máis, pero bueno. Mire, por non prolongar moito isto, tiña que comentarlle outra cuestión. Igualmente, para rematar, eu insisto novamente, eu rexeito o menosprezo cando precisamente pois, unha suxerencia que fixo o BNG de unha alegación pois, foi tida en conta e realizada. Se fora así, pois... Fago o favor de respetar... Bueno, perdón. Seguinte, non, continúa, adiante. Dígolle que fago o favor de respetar o concelleiro que está no exercicio da palabra. Se non se dirixe a él ou se dirixe a él en termos pouco decorosos, recoñezo. E falando do BNG, pois falo do BNG, pero non está falando deste concelleiro que lle está facendo o mesmo que lle fixo o BNG e este concelleiro está aí a zapateando. Que outra cousa diferente. Entendeu, non agora? Eu cando lle dixen SEPES Madrid, creo que me entendeu. Non me veña agora dando a volta que se non que se hablamos con non sei que... Que sí que sabemos, eu sei que falou con Beatriz Estallo, xo sei. Pero por que lle digo SEPES Madrid? Porque me apetece, non. Porque sei a quen ten que dirixirse. Estou axudando e vostede está me criticando por axudarlle. Que é o peor. Iso é o peor políticamente que pode pasar nunha corporación. Que quere? Que non lle digan nada? Despois, non, es que non me dicen nada. Claro, hombre, como lle vamos a decir se se comporta como un auténtico neno malcriado? Me perdoa a expresión porque xa me pasa moito, o que fai moitas veces. Continúe, por favor, porque xa non lle vou dar resposta por unha terceira vez. Que? Sí, tiña unha cuestión importante tamén relacionada co camiño da Pedra do Couto, que fixeron unha reparación recentemente. Aquí non podemos dicir que... Bueno, podeme dicir que xa fixeron, sí. Iso está feito de fai un mes e pico, unha cousa así. Que fixeron un rebacheo por ese camiño que está bastante en malas condicións. Pero, bueno, hai que recoñecer que o rebacheo, sobre todo en Pedreiras, no núcleo, xa desapareceu prácticamente. Entón, os coches volven a ter problemas ao pasar por ali por un estreito que hai, que só hai un sitio por onde se pasa polo bache. Ese bache está prácticamente desfeito. Entón, eu pidolles, suxírolles que actúen e que fagan unha reparación un pouco máis consistente, porque aí os coches fastidian as cinemáticas e fastidian bastantes máis cousas. Non é porque pase por ali habitualmente, que unhas veces vou por ali, outras veces vou por Santa Cruz, pero en calquera caso, eu sei que esa situación existe e que ali requiere unha solución, pero urxente, porque non hai alternativa.
pero os coches pasan xusto por riba do bache e non teñen outra alternativa. Entón, desfíxose bastante, non sei a calidade do material, creo que non resistiu a continxencia e entendemos que require unha actuación rápida. Esa é unha penúltima suxestión que tiñamos para facerlle. E a última suxestión tamén é tamén sobre que é a praga que hai ali nos colectores de campos, ali no Chao, falando de tema de sanidade, que, a auga non pasa por riba dali, nin agora xa non reborda o río, pero hai un niño de ratas, e xa avisamos varias veces neste pleno, diante da Casa Campos, é dicir, ali xusto en fronte, neses contenedores que son municipais. Claro, as ratas ali teñen de comer, non saen dali de ninguna maneira. Pedimos moitas veces que se derratizase e non vimos de momento que desaparecesen totalmente. Entón, suxerimoslle que actúen e que garantan o que é a sanidade pública. E, pola nosa banda, pois, por hoxe, nada máis. Moitas grazas. Remato a súa resposta. Vostede mismamente xa dixo que o problema non desaparecerá totalmente, pero sí que é certo que desapareceu un pouco. En tanto, a situación ali foise realizando tratamentos preventivos. É certo que non con toda a eficacia, porque, como vostede ben di, o problema todavía persiste, non está solucionado ao 100%, pero a situación sí que mellorouse. De feito, había un contedor de lixo un pouco máis adiante, alrededor de 50 metros vindo cara ao cruce de Cardeita aproximadamente. Falouse coa xente para a súa retirada porque así non lo indicaban os profesionais que iba a ser máis adoitado poder focalizar e tratar o asunto. Eles así o indicaron, nós os solicitamos, fixemos ese cambio e continuamos realizando os tratamentos necesarios para poder solucionar totalmente o problema. É certo que mellorouse, pero é certo que aínda hai que continuar, sí. E sen máis. Moitas grazas, sen máis rogos e preguntas, levantamos a sesión. Vamos, entrar, le cerró la puerta, me dijo que tenía que esperar, ya arriba ahí.
Luego, posteriormente, yo he hablado con usted y le he expuesto lo que estaba pasando. Me dijo que no tenía conocimiento. ¿No recuerdan? Sí. Porque como hay cosas que no recuerdan, según vamos, estuve escuchando a la hora de la mañana, a lo mejor no lo recuerdo, pero si yo estaba preguntando si lo recuerdo. Yo estuve hablando con usted y usted dijo que no tenía conocimiento de todo eso, que no se quedaba con mi número de teléfono, porque el mismo teléfono que para todo el grupo municipal y que se enteraran todos. Y que posteriormente me iba a llamar por teléfono para hablar conmigo o que quedaría conmigo. ¿Cierto? ¿O no lo recuerdo? A ver, pregunto. sí, lo recuerdo. Si tengo si crear sí, no. Pero esto no es un turno. No, no es un turno. A usted está planteando un plan de pero ¿verdad? No es un modo de preguntar. Si quieres, ponga algo. Pero si no tenemos una secretaria para que le confianza de todo esto, de la intervención, pues lo que posponemos para el próximo. Esta grabación. Esta grabación es ¿verdad? Está grabando. Sí. No lo porque realmente es la primera vez que vengo aquí. Es la primera vez que expongo una situación para mí como persona sumamente violenta, lo que han hecho con mis propiedades, puesto que han tocado a dos fincas. No es la primera vez que lo hacen, sino cuando estaba el señor Castellón también sucedió. El concejal de Obras tiene conocimiento, hay fotografías, hay documentos, está todo documentado. En principio lo han hecho, han tomado las de Villanueva por un lado y posteriormente, ¿qué han hecho? Pues se han metido en mi propiedad, han sacado los topones, han hecho lo que quisieron, lo que han querido. Yo presenté unos escritos para que para que no se continuaran ejecutando las obras. Las obras se ejecutaron exactamente igual. Usted no me ha llamado y se ha puesto en contacto conmigo. El concejal de obras es el responsable de todo este tema, diciendo, no, si lo corrijan, por favor, tenemos que acostumbrar a estos ámbitos. Tampoco se puso en contacto conmigo. Se puso inicialmente diciéndome todo, sí, no te preocupes, dice que las verjas que no se cambiaran para la salida del agua, se lo comuniqué a usted de su despacho. Recuerdo, lo recuerdo, me alegro que lo recuerdo. El aglomerado está por encima, tanto de las barras como de todos los tocones de pues vamos, se han llevado totalmente. Hay pericial, respecto anterior hay una pericial. Yo de hecho se lo manifesté en los documentos, o sea, en el escrito que te presentaba. No han ni paralizado las obras, ni, vamos, caso ni respuesta a nada. Han tocado a la propiedad, a una propiedad privada. El artículo 33 de la Constitución ustedes se lo saltan la rodilla. Pero no solo por uno de los lados, ¿sí? Cuando estaba el señor Germán, entiendo que el concejal de obras lo recuerda, el daño que han hecho posteriormente vamos, por donde cómo está ubicada en mi casa, no sé si usted ha ido por aquí, si sabe dónde está. Usted sabe dónde está, vale. Usted sabe también cómo está toda la bodega, que yo tengo que limpiar todos los años lo que son las tejas, y tengo que reponer tejas porque me las rompen los árboles de las tejas colgantes. Yo tengo que dar marcha atrás, han puesto un stop para yo salir, tengo que dar marcha atrás también, se lo comenté al concejal de obras. Cierto, señor concejal, se lo comenté al señor concejal de obras, tengo que dar marcha atrás para que pasen los autobuses, porque no se puede entrar, no puedo, porque chocan con el coche. O sea, no es tan solo una cosa por la que tú tienes confianza con todo esto, sino que vamos, sobre todo entrar en la propiedad privada comunitaria. Eso ya lo sabemos. Eso no tiene nombre, han pasado unos años, vamos, de elevada consideración. Se puede ver, allí está. Se puede ver cómo han echado lo que es el aglomerado por encima de la red.
cómo han entrado con el aglomerado hacia él, cómo han analizado la buena manera, la buena fe que han tenido y tal como han intervenido. Y por otro lado, también manifestado que cuando ha comentado del agrado, que había agrado, entendido, del camino que estaba en la barrera hacia la casa, no he dicho que había agrado, que había agrado, que se entendía la presión por parte de la propietaria de los clientes. Claro. No entendí, es que no, como no lo puedo escuchar. Gracias. UNED. Vale. Hace años hay una piedra que está ahí fuera que era el mojón, los marcos, limítrofes, y ahora está allí. Ese marco se había sacado porque el ayuntamiento todo espantó de molestado. Saben que no se puede sacar los mojones de las fincas. Los fincas no se puede, lo que marca todos los mojones no se pueden levantar. Ustedes lo saben. Pregunto. No se meten problemas. Bueno, no se puede sacar. Es decir, un mojón no se puede sacar y el ayuntamiento lo saca porque le molestaba a la sanidad. Eso marca los límites de la finca. Y la finca no es curvilínea, ni como dijo el concejal, una obra de Picasso a la hora de los buenos profesores. Entonces, yo me pregunto a mí misma, ¿es una mejora o es una ampliación de camino? Porque las consideraciones y la implementación de cada aspecto es diferente. Punto número 2. Punto número 2. En ese camino prefiera andar sobre la izquierda. Era un camino de tierra. Un camino de bajas. Un camino de carga. Estrecho. Se hizo lo que es el aglomerado del pintor cuando estaba el camino de carga. Claro, y ahora tengo una expansión. Donde caben los coches. Y antes aquellas que había un. Porque era un carro. Dando a los gigantes solamente en su cara. Pues entiendo que lo debéis saber. Que se iban a las filas, las hierbas, ahí me caí yo muchas veces en bicicleta. Porque estaba aprendiendo y me caía. Y eso era tierra. Tierra y piedras. Y resulta que ahora tenemos sorpresa de que caben dos coches por ahí. Pero eso pregunto si es mejor o es ampliación. Porque el concepto no se divide. La finalidad no es la misma. Sin tener en cuenta la ocupación de la propiedad, la invasión de la propiedad privada, la invasión de maquinaria dentro de la propiedad, que hay pruebas. Usted creo que debería tener muchas pruebas, tendría que ser mucho más uno. Bien, hay pruebas. ¿Tiene pruebas? Hay pruebas. No se preocupe por eso. Se manifestó tanto el concejal esencialmente que usted hablaba de la erosión de los terrenos, ¿no? ¿Cómo había dicho? El coto, bien. Funciona hablando de la erosión. La erosión, con el paso del tiempo, la arena, en la playa, ¿por qué se erosiona? Porque las piedras, con el medio ambiente, se van como pudiendo, igual que las montañas, que son difíciles para redondeadas. Pues esto es lo mismo. Bien. Entonces, los terrenos, si usted tiene conocimiento, y no sé si es de Cabañas o no, si vivió toda la vida aquí o no, y si recorrió todo Cabañas o no, eso lo desconozco. Pero los terrenos, erosionando, van cayendo. Es como le comentaba yo al concejal de Aguas. Pero ahora se ponen las farolas en medio de las fincas. O es que erosiona el terreno, entonces va comiendo la carretera y se va invadiendo otra propiedad privada. Eso lo pregunté. ¿Lo recuerdo? Se lo había preguntado. Y dijo, esto hay que mirar, a ver cómo es. Porque las farolas que están por interior no hace muchos años que están tampoco. Yo también lo desconozco. Muy recientes son, no recuerdo cuando se pusieron. Eso, de las farolas nunca hubo farolas por allí, hasta el 2016. Y yo lo recuerdo todo, pues debido a mi análisis histórica y he vivido toda la vida, donde ahora he vivido prácticamente, pero mi domicilio habitual está allí, pueden ver, están Cabañas, pues recuerdo perfectamente todo, cómo estaba todo. Y como yo, pues muchísimas personas, tanto de mi edad como personas mayores, porque todavía es necesario no reducir la mayoría de ellas. Y comentando con esas personas que igual no están aquí, pero se pueden trasladar para manifestar lo que estamos comentando, recuerdan el estado de ese camino. Recuerdan cómo estaban todo eso. Entonces, ahí me sorprende que hagan una ocupación
en una propiedad privada con unos límites que se basan en catastro, sin desconocer el importe de una escritura, me sorprende esas variedades sin verificar ni comunicar a los propietarios, ni preguntar a esos propietarios si hay alguna consideración a tener en cuenta, porque en catastro parece eso, pero igual en las escrituras aparece otra cosa. Yo dejo manifestaciones que se podían haber planteado antes de realizar todo lo que es la obra de ejecución. Al igual que las manifestaciones antes de haber metido el aglomerado que produjo daños, produjo roturas, y es la tercera vez que pasa esa propiedad. Primero, la travesía de la que sube, que ya tuvo la propietaria, que está aquí presente, tuvo que arreglar todo eso y la entrada, al igual que antes del COVID, cuando hicieron, creo que hubo, por ejemplo, habéis puesto la canalización de telefonía, ¿no? Esa canalización que habéis puesto en la... Pues por el otro lado también una canalización. Bien, en esa no, antes del COVID también se pusieron las manos ahí y reventó también lo que es la estructura. Se puso un conocimiento del ayuntamiento. El ayuntamiento también pasó, que estaba el Germán García, de alcalde en aquella época. Y nada, aquí no pasa nada. Y no pasa nada. Se hacen las obras. Obviamente, los presupuestos están para gastar, ¿no? Por el interés común de lo que es el pueblo, pero veo que dudo a veces en el interés común del pueblo. Porque si tuvieran realmente interés común del pueblo, antes de hacer preguntas. Porque si no, puede llevar a consecuencias legales y judiciales que se podrían haber evitado. Manifestaciones que hagan. Yo, por mi parte, todo de una actriz, estoy ponerme en contacto tanto con el señor alcalde como con los hospitales y con el señor concejal, que me atendió de una primera visita. Luego tuve que llamar en reiteradas ocasiones para poder hablar con él, que estaba ocupado, lo entiendo. Le he enviado mensajes, le he enviado audios, últimamente ni siquiera me ha respondido. Fue totalmente inviable poder ponerme en contacto con ellos. Un día pues acudí a su domicilio, con la menos suplicante que estaba, a ver si la encontraba. Entonces, bueno, yo, debido a mi actividad laboral, puedo venir para aquí, por supuesto, todos los días para el ayuntamiento, y mucho menos esperar una hora en una funcionaria, vamos, que tenía que ir al registro y que sobre todo que den unas respuestas como me ha dado a mí, decirme que no me daba cita, por ejemplo, para el técnico, que intenté hablar con el técnico, por supuesto era el que llevaba por lo visto también el tema de ejecución de las obras. Tampoco me ha dado cita, porque quería saber para qué, yo quería hablar con el técnico. Entonces, bueno, sinceramente, no entiendo cómo actúa este ayuntamiento tampoco. O sea, la manera como ejecutan las obras. Yo mañana, pues, por esta regla de 3, si todos hacemos lo mismo que han hecho conmigo, pues ¿dónde está el artículo 33 de la Constitución? ¿A dónde acudimos? Es la ley de dices, si es la ley de dices, ¿a dónde acudimos? Si los que nos están representando caso piso, y no busca una solución, un acuerdo, una mediación, nada. Se puede ver lo que quieren ellos y ya está. Yo creo que eso no es una solución. La buena fe sería el principio. Porque creo que no tiene constancia de eso, que la buena fe sería el principio. Hasta que reconoció que se estaba invadiendo la propiedad. Y dije yo, bueno, la gente sí que queda bueno, sí, pero así queda mejor, claro. Y luego ya no para y sobre todo para las salidas de agua. Vamos a también las salidas del agua. Por donde sea, resulta que todo el tubo queda por debajo y la entrada y la salida, pues podemos ser en una casa. Tenemos que la casa es un mercado que tiene 20 y 40 años. La casa es de 1850, ¿no? Esto me recuerda a una manera de que se llamó, cuando se para hacia el principio de todo, que le dijo que le llamó por teléfono y le explicase nada. Entonces yo no sabía con quién estaba hablando
Entonces me dice, mira, tirar la casa de dónde está, porque tienes la casa de extremo de la carretera. Yo pregunté quién era, se me gustó, el alcalde, y yo le pregunté con quién quería hablar. Porque, bueno, sí, podría retirar la casa, pero es una casa del año 1850. Entonces, como que iba a ser nada, ¿no? Porque retirar la casa, una casa, vamos, más histórica. Entonces, esto me recuerda prácticamente, vamos, todos están tratando de enseñanza. Por eso el franqueo que había comentado usted, la finca está dividida está retranqueada. Una cosa es que esté retranqueada y otra cosa es que hubiese una presión para el ayuntamiento para poder aglomerar esa superficie. Que tengo conocimiento ahora que las agencias nuevas de obra nueva se hacen en ocasión, pero recordar, según dicen algunos vecinos. Solo que esa casa, como ya he manifestado, en 1850. Si no paralizan las otras. Es la manifestación que hay de los vecinos. Bien, muchas gracias por su intervención, de la cual hemos tomado buena nota. Puede apagar el micro si lo considera, si no, bueno, déjalo encendido si quiere. Pero no intervenga porque si no se nos lavan las voces, ¿de acuerdo? He anotado algunas cuestiones porque evidentemente sí, cuando usted vino por la mañana por la alcaldía, yo pasé esa misma tarde por ahí para informarme pues, de los hechos que usted me había hecho partícipe y desde luego que cuando voy la misma tarde es porque me tomo en serio lo que usted dice. Evidentemente la demora en la respuesta es porque más allá de pasar yo por allí y ver, también pregunto. Pregunto porque hay una empresa, hay una dirección de obra, hay un proyecto, bueno, una serie de cuestiones que evidentemente hay que ver primero. Y yo no quiero darle una respuesta a la ligera. Si no, la llamaba esa misma tarde, le indicaba lo que a mí buenamente me pareciera y Santas Pascuas. No, se trataba de hacer una llamada con contenido y de verlo porque es un asunto que a mí me importa, me tomo en serio. Como explicamos aquí en el Pleno, ya hemos hablado de este asunto a lo largo del tiempo, de este Pleno, y nos importa. Y yo en la reunión con usted les puse mis consideraciones. ¿Vale? En todo caso, usted ya presentó por registro la documentación que usted consideraba oportuna. Con la misma y su presentación ya se dio traslado a los servicios de urbanismo para que puedan evaluarla y proceder según sea acorde y en función de lo que nos digan, pues nosotros actuaremos. Si no tenemos mayor interés, vamos a decir que lo que es de cada uno, pues que siga siendo de cada uno y no hay ningún objeto ni interés en meterse en lo de nadie. Este ayuntamiento hace numerosas obras al año de aglomerados de distintos caminos, podríamos empezar a numerarlo, pero bueno, incluso echando un vistazo a las redes sociales se pueden ver todos los aglomerados que realizamos. Y afortunadamente casi nunca tenemos un problema de este tipo. ¿Que ahora ha surgido este problema? Lo vemos. Es el primero en 3 años que aparece. Lo revisaremos y lo miraremos. Por último, hay 2 cuestiones que sí me llaman la atención. Más allá de darle respuesta al tema principal, que ya le he dicho pues, que está en revisión, que usted presentó el escrito, que están los servicios de urbanismo evaluándolo y que le daremos una respuesta. Y que yo, si no le dije nada, fue porque tenía todavía pendiente indicarle algo. ¿Vale? Sí hay 2 cuestiones no importantes, accesorias que no son menores. La cita previa se da con motivo. La cita previa se da con motivo. No es a elección de usted dar o no el motivo. El campo aparece motivo y la funcionaria que le estaba pidiendo el motivo era porque lo tiene que cubrir. No es lo mismo, pues una licencia de cero no se puede intervenir. No es lo mismo una licencia de cero que una consulta que cualquier cosa. Por eso le estaba dando el motivo. Nadie le pide un motivo con una concreción máxima, pero se podría haber dado, no sé, 2 palabras que expresasen el motivo. Si incluso con la funcionaria no se hubiese querido tratar este asunto, también desde la sede electrónica de la página web del Concejo de Cabanas también se puede pedir cita previa con los servicios de urbanismo o incluso con otros servicios si así se requiere y así se desea.
No hubiese tampoco habido ningún problema porque lo puede hacer cualquier ciudadano, identificado con DNI electrónico, certificado digital. Por último, ustedes hacían mención hace un rato a un retranqueo, pero no cesión, en un cierre. Sí, y a su vez lo hablamos en la reunión. Ya lo recuerdo, porque yo le dije y le pregunté, ¿y para ese retranqueo y ese muro? Vean, no puede intervenir, no puede intervenir. Yo no le voy a dar más datos aquí, suficiente, lo podemos hablar en otro momento. Yo reitero y le hago hincapié a que usted, y lo hago porque ahora mismo me lo hizo hace 5 minutos, que si no, yo ni siquiera ahora mismo le estaba poniendo esto encima de la mesa. Que usted hizo un retranqueo en la construcción del cierre, pero no la cesión. Y yo le pregunté, ¿y de cuándo era el cierre? En la reunión en su momento, le pregunté de cuándo era el cierre, qué antigüedad tenía y demás. Le pregunté. Lo voy a dejar por ahora aquí. Está, como digo, en el registro de entrada presentado su documento, está en los servicios de urbanismo y de verdad que nosotros ninguna intención de obrar mal. Lo que digan los servicios de urbanismo, una vez evaluado su escrito, una vez evaluado el proyecto, una vez hagan su informe, lo que tenga que ser será. Nosotros, afortunadamente, hacemos muchas obras a lo largo del año. Afortunadamente, es la primera vez, por lo menos en esta legislatura, que tenemos un problema de este tipo y le intentaremos dar la mejor solución posible. No tenemos ningún ánimo de sacarle nada a nadie, ni mucho menos. Y eso es lo que vamos a actuar. Pero necesito, evidentemente, que me pongan los papeles, ¿vale? Ya está, suficiente. Se levanta la sesión.